Bos días, señoras e señores deputados, funcionarios, público que nos acompaña, medios de comunicación, todos aqueles que nos estén vendo telemáticamente. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno desta Corporación Provincial correspondente ao mes de novembro e comenzamos por a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 20 de outubro de 2025. Non sei se hai alguna cuestión á acta. Non hai, por lo tanto, votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é unha declaración institucional polo Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Esta declaración está asinada polos tres voceiros dos tres grupos representados. Por tanto, non sei se hai alguna intervención ou sometemos o texto a votación tal como foi acordado polos voceiros. Pues votamos entonces. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta declaración institucional por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que é a aprobación se procede do proxecto de orzamento da Excelentísima Diputación Provincial para o ano 2026 e documentación exixida polo artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Economía, Recadación e Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer o conxunto do Pleno o proxecto de orzamento, ten a palabra a dona Carmela. Gracias, señor presidente. Bo día, compañeiras e compañeiros diputados. Primeiro, permítame decir que contra a violencia machista ningún paso atrás. Hoxe debatimos uns orzamentos que, máis alá de cifras, representan un modelo moi claro de provincia, un modelo útil, realista e profundamente municipalista. E iso nun tempo no que os concellos vivimos con máis demandas que nunca é algo que vale ouro. Falamos dun orzamento consolidado de 135 millóns de euros, medra un 3,7%, que parte dun dato que xa quixeran moitas administracións, non temos débeda cero. Débeda cero significa que aquí cada euro vai adicado a servizos, a obra pública, en definitiva a xente. Non gastamos ningún céntimo en pagar intereses. A xestión é rigorosa e responsable, e iso hoxe é un distintivo político e institucional desta casa. Son uns orzamentos que, ademais, se executan, que funcionan, ao redor do 85% de execución, que para unha administración deste tipo é un nivel altísimo. Non é papel, non son titulares. Tradúcense en estradas para a nosa provincia, en servizos reforzados e apoio directo aos concellos. E quero poñer o foco nas liñas que sosteñen estes orzamentos, que son políticas sociais, nada máis e nada menos que 41 millóns de euros. Se hai unha sinal de identidade desta casa e deste goberno, é o compromiso social. Aquí están as residencias, a teleasistencia, o SAF, o apoio ás asociacións, á educación, ao emprego e á formación. Só en residencias de maiores destinamos 11,5 millóns de euros. E os datos son moi contundentes. Cando este goberno chegou había 3 en funcionamento, hoxe hai 9. Isto non é un anuncio, é unha realidade que se pode visitar e, mentras tanto, ademais, quen ten competencias, isto xa o falamos en varias ocasións, é un orzamento de 105 veces maior, leva 0 residencias públicas en 20 anos. 0. Esa é a diferencia entre anunciar e facer. Pero as políticas sociais non son só de maiores.
En emprego, máis de 4 millóns de euros. Este ano o Plan de Deputación xerou uns 300 postos de traballo. En educación, máis de 3 millóns para apoiar a USC, a UNED e o Centro Audiovisual. E son tamén cultura, deporte, mocidade e memoria, áreas imprescindibles para manter viva a nosa provincia. Mobilidade, máis de 27 millóns de euros. Mobilidade, que ademais é igualdade territorial. E nós non só dicimos, destinamos esa idea á segunda gran partida do orzamento. A Deputación mantén o mellor plan de estradas da súa historia, con máis de 100 actuacións en 52 concellos. E cando falamos de mobilidade, falamos dunha rede de 4.217 km, a máis extensa de España. A distancia entre Lugo e ese tamaño, non ese reto que temos, que este goberno non elude. A cooperación cos concellos, o corazón das nosas políticas. O Plan de Deputación chega en 2026 aos 22,25 millóns de euros. Criterios públicos e obxectivos, algo que non todas as administracións poden dicir. Pero tamén están os proxectos estratégicos, o Centro de Innovación Territorial, para que os concellos máis pequenos teñan apoio real e captación de fondos, planificación e digitalización, o xeopadrón, o uso da intelixencia artificial e infraestructuras estratégicas como o polígono da Fonsagrada. Apoio aos sectores productivos, 13,5 millóns de euros. A Deputación está facendo o que outras administracións non fan, apostar polos sectores que sosteñen a provincia. A Granxa Galloso Castro recibe máis de 2 millóns de euros. O turismo, 3,5 millóns. Medio ambiente, outros 3,5 millóns. En resumo, estes orzamentos están pensados para a xente, para os concellos e para unha provincia que quere avanzar. Non son uns orzamentos para sobrevivir, son uns orzamentos para progresar, representan un modelo serio e por iso lles pido que voten a favor dos orzamentos desta Casa. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. Por o Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Non son uns orzamentos para sobrevivir. Eu creo que exactamente o que son estes orzamentos. Son uns orzamentos para sobrevivir internamente dentro do seu partido por parte do seu presidente. Pero estes non son os orzamentos que Lugo necesita. Non son os orzamentos que Lugo necesita porque carecen de calquera tipo de proxecto de provincia, carecen de esperanza polo futuro, carecen de ilusión, carecen de absolutamente calquera indicio de traballo para facer unha provincia mellor. Son os orzamentos que se convertiron nun talonario de cheques para financiar os egos dos cargos do Partido Socialista e do BNG nesta institución. Esos son os orzamentos. Uns orzamentos xenéricos. Presume de que son os orzamentos onde se ve claro un modelo de provincia. Non sei onde está, porque son uns orzamentos xenéricos que ben podían estar feitos con a IA, co GPT ou con calquera outra inteligencia artificial ou directamente haber collido un formulario de orzamentos que valería para calquera provincia de forma absolutamente xenérica, porque non concretan absolutamente nada. Son uns orzamentos que efectivamente suben un 2,8%, 3,5 millóns de euros. Pero olvidouse de decir por que suben 3,5 millóns de euros. Digo eu, e recoñéceno vostedes dentro da documentación. Suben polos impostos. Porque os galegos, porque os lucenses pagamos máis impostos que nunca. E sabe canto suben os orzamentos provinciais? 3,5 millóns de euros. E sabe canto van a recaudar de máis polos impostos do Estado? Díceno vostedes na documentación. 3,7 millóns de euros. É dicir, se quitásemos a subida de impostos de Pedro Sánchez do Partido Socialista a nivel estatal, en realidade estes orzamentos baixarían. Esa é a súa xestión. Por certo, son os seus datos, non son os meus. Non queren facer provincia, non queren solucionar os problemas desta provincia, ni moito menos. Non queren xerar emprego, non queren asentar poboación, non queren xerar ilusión. Non queren ser o motor da provincia. Falan de execución, presumen de execución, e fala creo que dixo preto dun 90%, se non recordo mal. Oigan, pero que os indicadores presupuestarios da súa conta xeral di que a execución do presuposto de gastos é do 60%. É que non contan unha verdade nin querendo. É que dicen vostedes nos seus datos. Por certo, na execución do plan de investimentos é moito peor, un 27%. Pero, bueno, deso falaremos máis adiante. Falan de que unha das súas líneas estratégicas é cooperar cos concellos. Con cales? Con cales? Porque o plan de Diputación vai subir 250.000 euros. Pero, na práctica, esos 250.000 é unha conxelación ou unha baixada. Porque nuns orzamentos que suben un 3%, suben un único 1% o plan de Diputación. É dicir, na práctica baixano.
Baixano porque a inflación sube bastante máis dese 1% que vostedes propoñen. Esta é a realidade. Beneficiados desta subida? Pois, se quere, poño nun papel, pero moito me temo que o Concello que dirixe o presidente da Diputación e algún outro máis que se quere escribo yo despois sin temor a equivocarme. Cando falamos de cooperación cos concellos, cooperen con todos, porque aquí cada venres coopérase si cos amigos, única e exclusivamente cos amigos, no que vai de ano 11 millóns de euros. Trasladeos, como lle pedimos, a este orzamento subindo o plan de Diputación. Eso sería cooperar cos concellos. O que propoñen vostedes, o único que é comprar amigos, comprar vontades ao ritmo que van perdendo amistades dentro do partido. Eso é o que están facendo dentro da Diputación. Estradas. Lamentanse de ter a rede de estradas máis extensa de España e non sentimos orgullo, porque construíuse nun momento no que había moito menos orzamentos, conseguiuse construir e conseguiuse manter en óptimo estado. E vostedes nin sequera foron capaces de manter a herdanza. Di que teñen o mellor plan de estradas da historia. E eu dígolle, investimentos reais conxelados, 12.208.980,03 euros. Exactamente a mesma cantidade co ano pasado, que, por certo, queda sin executar despois, porque o nivel de execución dos orzamentos, o capítulo 6, é un 27,6%. E non o digo eu, que o din as súas tablas. É que non o digo eu, é que non invento, porque o din as súas tablas. 27% é a execución dos investimentos. Xestionaron nos últimos 18 anos máis de 2.000 millóns de euros e teñen as estradas da Diputación Provincial no peor estado da súa historia. Será o mellor plan de Diputación, o mellor plan de estradas da historia, pero están no peor estado da historia despois de máis de 2.000 millóns de euros. E en canto a investimentos, non só non os executan, un 27% de execución, como lle digo, e volvo a repetir que non o digo eu, que o dicen os seus cuadros, 27% de execución, e absolutamente inconcretos, porque non teñen nombres e apelidos, non din a donde van a ir. O único que citan é o polígono de Fonsagrada, que por certo levan anos prometendo e sin cumplir. Cumplan, porque o señor alcalde de Fonsagrada seguro que lle agradece, e os veciños máis. E en canto a residencias provinciais, e xa termino esta intervención, anunciou o presidente no Parlamento a apertura de 2 novas residencias, volveu a decir en rolda de prensa, saben cantos cartos van para a apertura de novas residencias provinciais durante o ano 2026? 0 euros. Esa é a palabra que teño. Non contan a verdade, nin queren. Moitas gracias, señora Mejide. Polo grupo do BNG ten a palabra dona Iria Castro. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas, compañeros e compañeras, asistentes, prensa. Ben, eu non quero ser reiterativa, que xa comentou a miña compañeira Carmela. Sí que me gustaría incidir en que as accións que ademais das accións que se desenvolven dende cada área de goberno, a cooperación cos concellos é o motor do investimento conxunto que facemos dende ambas partes do goberno provincial, a través do plan de Deputación. Decía o señora Mejide, con que concellos cooperan? Pois con todos. Miren, o plan de Deputación, ve aquí este diagrama. O PP, os concellos gobernados polo PP, son os que máis diñeiro levan no plan de Deputación. Se isto non é cooperación, díganme vostedes que dende a Xunta de Galicia teñen o Fondo de Cooperación Local conxelado dende hai máis de 10 anos. Todos os anos nesta institución se fai o esforzo. Vostedes que esforzo fan a Xunta de Galicia cun orzamento máis de 100 veces superior ao que temos nós? Dígollelo eu, nada. Ben, no tocante ás áreas do goberno que xestionamos dende o BNG, queremos poñer acento no seguinte, e é que o diñeiro destinámolo todo ao tecido asociativo vinculado á cultura, deporte, actividade agrogandeira ou conservación do medio rural. E con estes recursos chegamos a máis de 800 colectivos con axudas directas. A área de rural, que se puxo en marcha hai 6 anos, puxo en marcha iniciativas tan novidosas con programas como Que non arde, da Escola Granxa, Marela de apoio á recría de raza rubia galega ou Un gusto de rural que seguiremos mantendo para o 2026. Na área de cultura, unha das grandes apostas para o 2026 é a celebración por primeira vez dos Mestre Mateo aquí en Lugo, unha aposta política, pero unha aposta tamén económica, e co que queremos destacar, que creemos na provincia, creemos no posicionamento de Lugo, no posicionamento dos circuitos culturais galegos e estatais. Seguiremos facendo actividades por toda a provincia e queremos dar unha cifra que a finais de 2025 chegaremos con máis de 1000 actividades culturais programadas dende as grandes vilas, a capital, ás parroquias máis pequenas de todos os concellos.
Tamén colaboramos co tecido asociativo e con eventos de referencia. Decía o señor Amijide, non colaboramos cos concellos. Unha das actividades, eventos cos que máis colaboramos son cousas como a San Lucas de Mondoñedo, Castañazo Enchantada ou Ribadeo Indiano, todo en concellos gobernados polo PP, señor Amijide, non diga que non colaboramos. E decenas de asociacións e colectivos moito máis pequenos que son o motor do tecido cultural na provincia. Tamén seguiremos investindo na rede museística provincial, que lembramos que son dous dos museos da rede museística son Vic, o Museo Provincial de Lugo e tamén o Museo de San Paio de Narla, nos que continuamente se están facendo intervencións para a súa mellora. Especialmente no Museo Provincial, que tuvemos a sorte de que estuvera ali o señor Amijide visitando hai pouco. Continuaremos facendo melloras no claustro, renovación nos lucernarios, actualización da sala de numismática e máis proxectos. Tamén queremos destacar que Mocidade é unha das áreas de recente creación e que se incrementa notablemente o seu orzamento. E para 2026 prevemos máis de 500.000 euros para manter unha colaboración activa e poñer en marcha outras iniciativas destinadas ás xeracións máis novas. E, por último, deporte será un ano máis o principal soporte económico para o deporte da provincia, tanto para o deporte de base afeccionado como para o profesional e o semiprofesional. En primeiro lugar, apoiando os clubes que compiten nas máximas categorías estatais e que, sobre todo no deporte feminino, teñen unha función social como referentes no avance cara á igualdade no deporte. A vicepresidencia da Deputación somos o principal apoio institucional do Breogán, o Ensino, o Lugo, o MB, o Burela, o Castro, o Lugo Sala, o Vilalba, etc. Tamén seguiremos promocionando o deporte como actividade física e alternativa de ocio saudable, xa que as convocatorias de concorrencia competitiva chegaron a máis de 300 clubs e a 250 deportistas en modalidades individuais. E tamén seguiremos mellorando as nosas instalacións deportivas. O Pazo dos Deportes terá un orzamento para o mantemento e suministración de servizos básicos de 1,2 millóns de euros e os investimentos deste ano, uns grandes investimentos que supuxeron tamén unha cantidade económica importante, son a renovación integral da coberta do Pazo por 608.000 euros e tamén a instalación dun equipamento de videomercador que xa está adxudicado por 267.000 euros. Xa para acabar, decía o señor Amijide que non queren solucionar os problemas da provincia. Bueno, que a Deputación e que os problemas da provincia non son competencia da Deputación. Os problemas que temos nesta provincia do que falaremos son a sanidade, son os cuidados, son os SAF, son a dependencia e, sobre todo, é o infrafinanciamento da Xunta cara aos concellos e que intentamos paliar co orzamento que temos dende esta casa. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Segundo turno, doña Carmela. Gracias, presidente. Como xa nos imos coñecendo, eu xa sabía o que iba a pasar. O señor Amijide iba a dicir que eran uns orzamentos que non valen, que non son suficientes, que non hai proxecto. É o guión de sempre, pero hai un pequeno detalle, os feitos. Varias anotacións. A Diputación non ten impostos directos, co cal nós non podemos subir impostos. O Plan de Diputación sube 250.000 porque foi o acordo de goberno. Estáse cumplindo cun acordo. Ese 85%, eses datos cos que xogan esa tabla, hoxe non trai quesitos, eses quesitos que lle pedín outro día, é o gasto comprometido porque sabe que se executa en varias anualidades. Pero, bueno, xogue cos datos que queiras. Nós temos feitos. Deputación, débeda cero. 9 residencias. 4 en construcción. 5 en proceso de proxecto. A Xunta de Galicia, 105 veces máis orzamento que esta casa. 0 residencias. Non conta cun plan, como temos nós, un plan de cooperación cos concellos real, nos que poidamos saber de antemán con canto crédito contamos para facer proxectos. Estradas, fálame de estradas. Hai alcaldes e alcaldesas do Partido Popular que reclaman melloras en estradas que non son provinciais, fora de Cámara, eso sí, e non se lles está atendendo. O Plan de Diputación leva máis de 100 actuacións en 52 concellos de todas as cores. Estos son feitos, e que non vale con titulares o que diga vostede aquí en este pleno. 22,25 millóns no Plan de Diputación, subindo, como dicía, eses 250.000 euros. Que, por certo, os orzamentos da Xunta, vostede di que os nosos orzamentos sube. Os da Xunta é que non subiron nin o IPC, porque impostos, señora Amijide, suben para todos e son necesarios para poder despois
repartir en beneficio de todas e de todos. E o quinto feito, fala vostede de que non hai proxecto, de que non hai innovación, de que non... Como que prácticamente non estamos a facer nada. Centro de Innovación Territorial, Xeopadrón, Inteligencia Artificial, a Granxa Galloso Castro, Turismo Sostible. O sea, hai cifras, hai partidas, hai proxectos. Proxecto a executar. Abrir residencias, manter a débeda cero. O que non é proxecto é anunciar en rolda de prensa o que nunca chega. Non sei, espero que continúen nesa bancada dicindo cada ano que vimos a aprobar os orzamentos o mesmo discurso, que nos poidamos seguir avanzando para repartir desta maneira para toda a provincia. Moitísimas gracias. Muchas gracias, doña Carmela. Segundo turno, señora Mejide. Señora Carmela, falaba de impostos dos que recibimos do Estado, evidentemente, da participación nos tributos do Estado. Suben de forma radical os impostos estatais, por eso sube a participación da Diputación neses impostos, 3,7 millóns de euros, e os orzamentos suben 3,5 millóns de euros. Na práctica baixarían, se non fora pola subida de impostos de Sánchez do seu partido en Madrid. Fala a deputado do Bloque Nacionalista Galego de que cooperan cos concellos e que no plan de Diputación vai máis fondos para os concellos ou son máis os concellos do Partido Popular. Evidentemente que gobernamos máis concellos que vostedes, normal, pero os convenios que vostedes firman cada venres, esta é a foto dos convenios. Este é o quesiño, a tortilla, como lle chamaba no Parlamento o señor Tome. Este é a tortilla, rojo e azul, azul bloque. Eso sí, estes son os datos reais. Dicimos non a estes orzamentos. Lugo merece máis e merecemos respeto. Non podemos permitirnos outro ano perdido máis con este goberno que nin xestiona, nin planifica, nin cree no potencial de Lugo e que únicamente se preocupan por seguir comprando vontades de afíns cada semana. Non podemos ser cómplices dunha provincia estancada durante 18 anos polo PSOE e polo BNG. Unha provincia que precisa investimentos claros, actuais e transformadores, e que teñen que fuxir do que vostedes nos ofrecen, sectarismo, amiguismo e parálise. Non queremos nin podemos ser cómplices da opacidade e da falta de oportunidades. Únicamente gobernando, como yo estou dicindo aquí, para os seus, para menos da mitade da provincia. O resto olvídanse de que existe. Olvídanse absolutamente de que hai vida fora lá dos concellos que son amigos. Non podemos ser cómplices do goberno do desequilibrio territorial. De quen di que apoia os concellos máis pequenos, os cales ten asfixiados e marxinados. E volvo a sacar as mesmas probas. Absolutamente marxinados. Non podemos ser cómplices, nin queremos ser cómplices das mentiras como forma de goberno, de decir que van a abrir residencias cando nos orzamentos non hai nin un euro para abrilas. Non podemos ser cómplices do ego como estrategia de goberno. Non nos pidan ser cómplices do ego. E non imos a ser cómplices tampouco do seu afundimento e de que queiran arrastrar con vostedes a provincia. Levan máis de 2.000 millóns de euros xestionados durante 18 anos. 2.000 millóns de euros. E teñen a provincia peor que nunca. E esta é a realidade do PSOE e a BNG nesta Diputación. 18 anos, máis de 2.000 millóns de euros, e estamos peor que nunca. E como non queremos, nin podemos, nin imos a ser cómplices desta situación, nin desta treta, nin deste engaño aos lucenses, imos a abandonar, en canto termine este debate, este salón de plenos. Porque non imos a participar nunha votación que é un engaño aos lucenses. Nunha votación que o único que supón é paralización e bloqueo a esta institución. Porque Lugo merece moito máis do que vostedes lles queren ou lles poden ofrecer. Lugo merecemos un goberno serio e vostedes non o son. Non imos a ser cómplices dos seus estertores políticos. Gracias, señora Mejide. Dona Iria, segundo turno. Grazas, presidente. Señora Mejide, Lugo merece moito máis, pero vostede merece un Óscar a mellor interpretación. Ese discurso que nos acaba de dar agora de que estes orzamentos non son suficientes, de que fala de desequilibrio territorial, fala de que non colaboramos cos concellos. Mire, ese podería ser unha intervención do Bloque Nacionalista Galego cando fala dos orzamentos da Xunta de Galicia para a provincia de Lugo. Exactamente o mesmo, pero nos aí
temos razóns e feitos para contestalo e vostede parece que está contestando os orzamentos da Xunta. Mira, a Diputación non ten as competencias que ten a Xunta de Galicia. Intentamos facer o mellor para esta provincia cos orzamentos que temos e cas competencias que temos. Donde non temos competencias é no que de verdade lle importa a xente. A xente importalle a medicina, a xente importalle ter profesores nos colexios. E esas son as necesidades que ten a provincia de Lugo. Ten moitas máis, desde logo, nós tamén temos responsabilidades, pero nós asumímolas. Nós asumímolas. Cando dice que non cooperamos nos concellos, mire, obviamente vostedes levan máis orzamento no plan de Deputación porque gobernan máis concellos, pero que nos intentamos subir o plan de Deputación todos os anos. Que fan vostedes dende a Xunta de Galicia? Que fan vostedes con ese fondo de cooperación local que está conxelado dende máis de 10 anos? Que lle imputan competencias impropias aos concellos, a todos os concellos gobernados por PP, PSOE e BNG. Que fan vostedes? Mire, nós vimos aquí a gobernar e vimos aquí a facer propostas serias. Acabamos de falarlle de propostas que temos para o vindeiro ano e acabamos de falarlle de proxectos con ilusión. E vostedes agora, como sempre fan, como son especialistas en botar balóns fora, por non votar en contra duns orzamentos, van facer esta obra de teatro de salir. Home, por favor. Iso é rirse dos lucenses, de todos e todas as lucenses. Iso é o que van facer vostedes agora. Unha obra de teatro. Nós, desde logo, aquí estamos para falar de cousas serias. E vamos falar desas cousas serias no resto das mocións. Se vostedes escollen outra cousa, alá vostedes. Pero iso non é defender os lucenses e as lucenses. Iso é outra cousa, iso non é política. Grazas. Moitas gracias. Doña Carmela, turno de peche. A verdade é que me sorprende que o Partido Popular abandona a sala no momento de votar uns orzamentos desta casa. É unha falta de respeto institucional, pero, bueno, nós quedarémonos aquí para traballar e continuar. Falaba vostede de vontades, de comprar vontades. Viveiro, Valadouro, Sarria, por quedarnos aquí, preto de onde estamos. Vou ser clara. Estes orzamentos son bons para Lugo, como dicía a compañeira Iria, temos as competencias que temos e as que recollemos porque nos veñen herdadas. Son uns orzamentos responsables e calquera concello do 67 desta provincia podería defender este argumento, a non ser pois os señores da bancada de enfrente. Moitísimas gracias. Moitas gracias, dona Carmela. Votamos o presuposto. Votamos. Iria. Estamos votando. Votos emitidos 13, a favor 13, non hai votos en contra nin abstencións. Queda, por tanto, aprobado inicialmente o presupuesto da Deputación Provincial de Lugo. E un dato para os señores que marcharon, pero queda grabado. Por comparar, só por dar o dato. Fala de que en 18 anos a Deputación de Lugo tivo 2.000 millóns de presuposto. Nos mesmos anos, a Xunta tuvo 216.000 millóns. 216.000 millóns frente a 2.000 millóns. Por tanto, eu creo que hai que deixarse de espectáculos e é lamentable o que se acaba de facer ahora aquí. Moitas gracias, señores diputados. Continuamos co orden do día. Pasamos ao punto número 4, que é unha adenda ao convenio interadministrativo da Corporación da Diputación de Lugo e o Concello de Ourol para a execución dos fins comúns consistentes na construción do Centro de Atención ás Persoas Maiores. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a proposta ao Pleno, ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, espero que non marchen desta volta, porque a verdade que son penosos, son bastante ridículos
fallan o respeto institucional constantemente. Isto creo que nin a señora Cande o faría. Miren, xa que non sei quen vai defender isto, supoño que a señora Meijide fixo mención ás residencias, a min gustaríame recalcar dúas cuestións. Primeiro, que vostede sempre parte de premisas erróneas. E segundo, que minte compulsivamente. Premisa errónea é partir da base de que a Deputación de Lugo ten obriga de construir e xestionar residencias. Temos a vontade política, si queda máis que demostrado nos orzamentos ano tras ano. E os feitos me remito que temos 9 residencias abertas nos anos que levamos aquí e vostedes teñen 4 residencias públicas para toda a provincia de Lugo, en 20 anos non fixeron ninguna residencia pública. E mentir é normalizar pois precisamente ese feito, porque por máis que o repita, obriga da Xunta de Galicia de abrir as residencias. Así que esa é a diferencia entre a política que fan vostedes e a que facemos nós. A que facemos nós fala de feitos. E hoxe vamos a falar de Ourol, xa que tanto lle preocupan as residencias. A min encántame falar de residencias porque é un placer facer o que a deixadez da Xunta de Galicia onde goberna o Partido Popular con maioría absoluta non é posible. Falar de Ourol é falar dun concello moi pequeniño, na Mariña Lucense, na Mariña Interior, un concello rural na que non queren que os seus veciños pois, se desplacen a máis de 50 km unha desas macroresidencias que fomenta, impulsa e apoia con plazas concertadas a Xunta de Galicia que lle nega, por exemplo, a Deputación de Lugo. E saben quen está a poñer a dignidade no caso de Ourol, como en outros moitos, hasta 18 residencias? Pois a Deputación de Lugo. Porque a Xunta, ese ben chamado goberno das familias do que vostedes presumen, nin está nin se lle espera. E ten que ser esa malvada deputación que non fai nada polas residencias, en cambio, siga avanzando, siga apoiando, a que vai a poñer máis de 2 millóns de euros neste proxecto. E o Concello de Ourol, pois o resto xunto cos terreos. E isto é o que verdadeiramente moitas veces me indigna, que vostede normalice que quen ten que construir as residencias é a Deputación, mentres vostedes non fan absolutamente nada. En este caso en concreto, é onde lle podo demostrar con feitos fehacientes de que lle podo sacar os colores con moita facilidade. Porque aló por ano 2022, no Plan de Investimentos para a Construción de Equipamentos Sociais Públicos con cargos fondos europeos, que puxo en marcha ese consorcio de servicios sociais da Xunta de Galicia, esta Deputación, xunto co Concello de Ourol, con toda a lealtade institucional do mundo, cun proxecto moi avanzado, petou a porta da Xunta de Galicia precisamente por este centro. Fixo toc, toc. Hai alguén? Silencio. Silencio. Silencio administrativo. Non era prioritario Ourol para a Xunta de Galicia. Díganlle son a veciña de 85 anos de Ourol que necesita esa asistencia, díganlle os fillos que teñen que facer malabares para coidar dos seus pais. Perdoa, señores, vostede para o Partido Popular nesta provincia non é prioritario. Non é prioritario. E isto é indefendible. E iso demostra a ridiculez dos argumentos que utiliza vostede cando fala das residencias da Deputación de Lugo, que non temos ningunha obriga legal en facelos. Simplemente, nós o que facemos é abordar unha problemática que vostedes insistentemente, ano tras ano, obvian. Ou, dígame vostede, en que partida dos orzamentos para o ano 2026 da Xunta de Galicia fala da construción ou da xestión de algunha residencia nesta provincia? En ningunha. En ningunha. En ningunha. E vostedes tamén critican moitas veces estes modelos da Deputación de Lugo, porque a min é o que me alucina personalmente. A conselleira dice que o noso modelo está caducado, veñen vostedes aquí, que se abran as residencias, que se construan as residencias. Despois, vostedes tamén non poñen un peso, pero que se abran as residencias. Non temos a competencia, pero que se abran as residencias. Vai o presidente falar con Rueda, este non é o noso modelo, pero que se abran as residencias. Vai a alcaldesa Folgoso do Courel a falar ca conselleira de Política Social e que se abran as residencias. Pero a vostedes non hai Dios que os entenda. Non hai Dios que os entenda. Non teñen razón en nada do que dicen. Vostedes sigan de brazos cruzados, sigan dicindo que non é prioritario, que nós vamos a seguir apostando por as residencias. E hoxe queda de manifesto, palpables, pero que voten a favor, xa que a Xunta non pon un peso, por lo menos vostedes, pois voten a favor desta proposta para facer realidade unha residencia no Concello de Ourol, o que demostra que seguimos apostando polas residencias nesta Deputación. Moitas gracias.
Gracias, señor Rivera. Polo Grupo Popular, señora Meijide. Penosos e ridículos, parecemos o señor Rivera. Non vamos a entrar a explicarlle o que nos preocupa, o que vostede pense de calquera de nós. Tampouco lle vamos a decir o que pensamos nós de vostede, porque non é necesario. Fala de mentiras, se dice que non hai Dios que os entendan. No, o que non hai Dios que os entendan é a vostedes, porque todo o que nos acaba de decir de que os concellos non teñen competencias, que a Diputación non ten competencias en materia de servicios sociais e en materia de residencias, é exactamente o contrario ao que vostede, Pablo Rivera Capón, se non me equivoco, o señor que firma este documento, no primeiro párrafo desta proposta, di que a posta en marcha dos centros de atención a maiores no eido rural, en colaboración cos concellos da provincia, por ser estos os que ostentan a competencia en materia de servicios sociais comunitarios, así como por ser as entidades máis próximas á cidadanía. É que non conta unha verdad nin querendo. É que non é consciente ni do que firma. Vostede neste documento recoñece que é unha competencia propia dos concellos e despois di que non teñen ningún tipo de competencia. Non, e máis, despois xustifica, argumenta, e pareceme ben, ademais, xustifica e argumenta que a Diputación participe neste tipo de convenios para a construcción de CAM, evidentemente, en aras a colaborar cos concellos. E parécenos ben, e aplaudímolo. E iso está ben. Pero, oiga, ao César, o que do César e a cada un as súas competencias. Decir que a Xunta de Galicia non fai ninguna residencia, home, nesta cidade acabamos de inaugurar unha fai de bastante pouco tempo. E, se non me equivoco, sentado á súa dereita, se non me equivoco, hai unha alcaldesa que pode desfrutar tamén dunha residencia da Xunta de Galicia. Que eu sepa. O mellor estou equivocado. Por tanto, que non contan unha verdad nin querendo. Pouco de seriedade, señor Rivera, un pouquiño máis de seriedade. Falemos de Ourol. É que non cumplen nin cos seus compañeros, nin contan unha verdade, nin cumplen cos compañeiros. É que esta é a realidade. Terceira adenda ao convenio de Ourol. Convenio que se iniciou no ano 2019, cando lle mandou unha cartiña o 19 de maio o alcalde de Ourol precisamente para a construción desta residencia. Froito da absoluta imparcialidade e neutralidade que hai nesta institución, en 21 días formalizouse ese convenio. Oiga, está ben, a nos parecenos ben, porque nos apoiamos que lles vaya ben os veciños de Ourol e calquera cousa que poda ser bo para eles. E aí é onde quedou o tema. Formalizaron cun convenio 21 días despois do rexistro e aí siguen esperando, porque pouco máis poden decir. Eso que parecía que iba sobre rodas e que iba a un ritmo brutal de aceleración, comezou a decelerarse, hasta que 6 anos despois, e vamos pola terceira adenda, estamos neste punto. A residencia non existe, ou igual é imaginaria, no Concello de Ourol, e volven a decirlle aos veciños que teñan esperanzas, que ya van facer, que van a poñerse a traballar, pero, bueno, dende xa nesta residencia. Pero que non lle contan a verdade nin aos seus. Nin aos seus lle contan a verdade. O mesmo lle dixeron cando lle firmaron unha adenda máis do convenio a 2º ao 5 de maio de 2023. Claro, tiña que ir a unhas eleccións municipais e levaba anos esperando, concretamente 4 anos esperando a que lle fixeran a residencia e dixolles, oiga, é que non cumpliron comigo. Dixe, non te preocupes que che firmamos outro papeliño e tiras outros meses máis. E iso é o que lle propoñen hoxe aquí, os veciños de Ourol. Outra patada adiante máis. Pero, eso sí, nestes 6 anos que perderon para cumplir o compromiso que asinaron, porque entendo que asinaron un compromiso que detrás había unha consignación económica, ou firman convenios sin saber se hai cartos. Pois neses 6 anos, a realidade é que o coste desta residencia vai a subir un 41% na execución, concretamente 670.262 euros. Imagínense todo o que podíamos facer con eses 670.000 euros se houvesen cumprido a palabra cando a firmaron. Pero claro, é que son uns mentirosos por naturaleza, a tal nivel que lle minten ata os seus. E isto, ao final, o que encarece o día a día tamén da xestión desta Diputación. E hoxe, como lles digo, outra patada adiante máis, outro intento de engano máis, os veciños de Ourol, pois isto é como o conto de Pedro e o Lobo. Tantas veces dicen que veñen o lobo que cando ven a verdad é que nai os vai creer. Pero, bueno, oigan, polo camiño vanlles quedando outros compromisos, porque hartouse de citar a residencia do Caurel, pero a min daríame vergoña ter un compromiso asinado onde hai tanto tempo e seguir incumplindo por sistema. Daríame bastante vergoña.
E o mismo en Pantón, e o mismo en Samiñao, e o mismo en Portomarín, e o mismo en moitos outros sitios nos que están incumplindo por sistema o que firman e o que comprometen o territorio. Pero, bueno, non se preocupen que a cidadanía pouco a pouco xa se está dando conta. 2.000 millóns de euros, 18 anos, e a provincia no peor momento da súa historia. Moitas gracias. Segundo turno, señor Rivera. Pois eu non vexo a provincia tan mal. Non sei. O mellor é que vostede vai a sitios que non son do seu agrado. Mire, eu, se por algo me caracterizo, teño moitos defectos, porque evidentemente ninguén é perfecto, pero eu caracterízomo por saber perfectamente o que firmo. Vostede en 20 anos non firmou ningunha soa ficha que non sea unha moción de corte político, de xestión, non ten ni puñetera idea, señora Meijide. Así de claro yo digo. Ven vostedes dar leccións de saber o que firma ou non firma unha persoa que non firma en 20 anos, que leva vostede o mismo camín, absolutamente nada de xestión. É dicir, non estuvo ningún goberno. É moi fácil falar así. Eu sei o que firmo. Eu firmo un compromiso cos veciños do Ourol. 2.295.000 euros, nin máis, nin menos. Un compromiso que os seus colegas do Partido Popular na Xunta de Galicia lle negaron. Lle negaron no ano 2022, porque se ao millor houberan contribuído como contribuíron en Abadín, en Río Torto, do cal me alegro, concellos, non sei se goberna o PSOE, ao millor non. Das 24 residencias que foron nese plan para todo Galicia, só hai dúas, hai dúas da provincia de Lugo, e ningunha é do outro goberno que non sea do Partido Popular. Esa é a realidade. Entón, a min pareceme ben que diga que teña que facer espectáculo, que haxa que cumprir compromisos, que haxa que facer tal, pero se houbera revisado o expediente, vostede saberá das dificultades que entrama a construción dunha residencia. Que quere que lle diga? Tamén o Concello deliberou que os terreos inicialmente previstos non eran os axeitados. Entón, tuvo que facer unhas xestións para adquirir outros terreos ou mellorar a situación. Eso, evidentemente, prolonga no tempo certas circunstancias que non son achacables a esta institución. E de competencias? Pois falemos de competencias. Volvo a repetirlle, sei do que falo. Se vostede lee a Lei de Servicios Sociais, no artigo 64 bis, que é unha lei que aprobaron vostedes a Xunta de Galicia por maioría absoluta, debería saber que as deputacións non temos ningunha competencia na construción ni na xestión de residencias públicas, en ningún tipo de residencia. O facemos porque os concellos, afogados e asfixiados, e despois volveremos a falar de residencias, afortunadamente, xa que tanto lle gusta, eu falo de residencias largo atendido que vostede queira e necesite. Os concellos nos delegan parte desa competencia que tamén eles teñen ca Xunta de Galicia. Pero a Xunta de Galicia que lle corresponde? Fala vostede de facer residencias aquí? Non. A residencia pagouna e fixoa Amancio Ortega. Gracias a Dios tamén. Porque se non a fai Amancio Ortega, Lugo seguiría, a capital, seguiría sin residencia. Así, todo o resto, e a xestión unha fundación privada, e etcétera, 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 e así seguimos. A Xunta, públicas, cero residencias. Moitas gracias. Señor Rivera, señora Meijide. Pois hai 20 anos, eu non sei o que facía vostede, pero eu estaba en segundo de carreira, en segundo de enxeñería. Vostede non sei se estaba no Partido Socialista, nas Xuventudes, de asesor ou xogando un partido de fútbol. Non sei o que facía. Eu digolle que, por sorte ou por desgracia, non lle estaba aquí. Pero, bueno, non pasa nada que non ten maior importancia. Miren, é que non conta unha verdade nin por asomo, nin por equivocación. É que acaba de decir na intervención anterior que non había nin unha sola residencia, que non se facía nin unha sola residencia da Xunta de Galicia na provincia, e na seguinte intervención empezan a aparecer residencias por dúcias. É que non contan unha verdade tal. Ten sentado á súa dereita a unha persona que se está facendo no seu concello unha residencia. Acaba de citar varios exemplos de residencias que se están construindo, cando acaba de dicir, fai 3 minutos antes, que non se facía ninguna residencia. Oiga, pero aclárese, que non é capaz de decir o mismo nin en dúas intervencións seguidas. Acaba de decir que se non é por Amancio Ortega, Lugo non tería ninguna residencia pública da Xunta de Galicia. É que non ten unha, é que ten 3. É que ten 3, unha recién terminada e 2 que se están en proceso de reforma integral.
porque descoñece absolutamente a realidade desta provincia. E quedalle igual decir unha cousa que a contraria, parece o seu xefe de filas, o señor Sánchez. E quedalle igual decir que esta alfombra é roja, despois decir que é gris e despois decir que é negra, con tal de non decir que é azul. E que é a súa realidade. O día que conta a primeira verdade, de verdade, eu voume levantar e aplaudirle, porque é que non conta unha nin por error. Pero cumplan, eu só lles pido que cumplan con Ourol, por suposto, pero cumplan con Pantón, cumplan con Samiñao, cumplan con Portomarín, cumplan con Caurel, que ten todos os trámites terminados, que vostede mesmo lle dixo a alcaldesa que estaba todo perfecto para terminar. Pídolles unha cousa máis, teñan educación, educación. Esa é a palabra, educación, de responderlle a unha alcaldesa cando lle reclama, cando lle require de forma sistemática a esta Diputación que lle digan que van a facer coa residencia, co convenio que teñen asinado. Teñan educación. Iso é o único que lles pedimos. Xa ni lle vou a pedir que non conte mentiras, porque a verdade eso é predicar no desierto, pero, polo menos, teñan respeto coa alcaldesa de Caurel e teñan respeto cos seus. Cumplan con Ourol tamén. E nos vamos a votar a favor, non se preocupe, por suposto, porque nos queremos que lle vaya o mellor posible. Os veciños de Ourol e todos os que dixemos. Absolutamente de acordo, por suposto que sí. Pero cumplan. Se os que non están cumplindo cos seus son vostedes, os que non lle están cumplindo o convenio que firmaron son vostedes, con Ourol, con Portomarín, con Caurel, con moitos máis. Se quere, vamos, ou falamos tamén de outro tipo de convenios, cos dos polígonos, por exemplo. Se queren, falamos tamén desos. Cumplan. Teñan educación, e xa non lle digo que non minta, porque probablemente, como lle digo, é predicar no desierto e non vou a perder o tempo. A favor, por suposto, de que lle firmen a terceira adenda a Ourol. O único que esperamos é que a terceira vaya vencida. Moitas gracias, señor Rivera. Turno de Peche. Bueno, para rematar, o mellor vai meter que aplaudir ahora, porque, vamos a ver, eu dice que son mintero, non, que son riguroso, que pasa que a vostede o rigor lle genera sarpullido. A ver, vostedes votan en contra dos orzamentos, bueno, non, marcharon, non sei que fixaron, o ridículo, vamos, como unha vez máis, vanse. E agora propoñemos incrementar o orzamento para a residencia do Ourol en 700.000 euros, vostede di que non levamos nada nos orzamentos para a residencia, a ver, eso é congruencia, señora Meijide, é que non ten ni repajolera idea do que está dicindo. Fala da residencia das Gándaras, que é do tardofranquismo, e veñen ora invertindo un lavado de cara na fachada. Fala de 3 residencias, que 3 residencias hai en Lugo? Públicas, cales? Ah, a da Amancio Ortega é pública. Sí, señor, a Amancio Ortega é pública. Oh, Jesús, María e José. Eu xa non digo nada máis. Suficiente. Gracias, señora Meijide. Moitas gracias. Bueno, pues sometemos a votación esta proposta sobre a residencia de Ourol. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é unha proposta de aprobación de convenio interadministrativo marco de cooperación entre a Diputación de Lugo e os concellos para consolidar as prestacións de servicios sociais nos centros de atención a persoas maiores. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñernos a proposta, ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, pois vamos a seguir falando de residencias, xa que a residencia Amancio Ortega é pública, xa que non levamos nada de residencias nos presupostos, pero acabamos de aprobar a residencia do Ourol, vamos a falar de residencias, a ver se isto, que tamén ten que ver que residencias, vai no orzamento ou non vai no orzamento. Porque este convenio marco que hoxe traemos aquí, pois seguramente para vostedes será un papeliño, algo de burocracia, supoño, e para nós, pois, é unha clara situación na que vamos a evolucionar o noso modelo de xestión, non? É a diferencia entre a asfixia, que é o que fan vostedes cos concellos
nesta provincia, en todo Galicia, é o oxíxeno, que é o que facemos nós. E para min é un paso importante, é o primeiro paso, porque isto me gustaría explicarlle esa temperatura do problema, non? Que se está creando aquí. Non? Actualmente, manter a maquinaria funcionando das residencias da Deputación, porque iso hai que decilo, as 9 que están abertas, hai que falar de números, vostede non sabe ou non quere falar desto, costan alrededor de 8 millóns de euros. Desos 8 millóns, a metada cubren os usuarios, cas súas pensións, co seu esforzo de toda a vida, pouco máis de 3 millóns a Deputación e o resto os concellos desta provincia. E quen paga todo isto? Pois, ao final, alguén ten que pagalo. E, como suele ser habitual, vostedes diránlle, lle falas a calquer persoa que non este neste ámbito provincial e que vostedes tratan de normalizar que sexamos nós que teñamos que pagar eso, e dirálle, pero como vai pagar isto a Diputación? Eso non é unha competencia de Diputación. Pois sí, non é unha competencia de Diputación, pero como temos a vontade política de facelo, facémolo. E, pois, o que pretendemos con este convenio marco, entre outras moitas cousas, a parte de iniciar os trámites para aprobar tamén unha ordenanza provincial, é aforrarlle do seu peto 700.000 euros aos veciños destes concellos, que non estamos falando de concellos nin grandes urbes, estamos falando de Ribas de Sil, de Trabada, de Navia, de concellos pequeniños, non? De todas as cores políticas, porque tamén está o Partido Popular aquí incluído, porque eu creo que, sinceramente, a realidade contable non entende de ideoloxías, non? E o que facemos hoxe aquí é o que di que vostede que non facemos, é dicirlle aos alcaldes, precisamente, as alcaldesas, tranquilos, tranquilas, vamos, a Deputación está aquí, a Deputación vai asumir esa carga, e con este convenio, pois a Deputación dá o primeiro paso para liberar, como lle decía, os concellos dese peso económico para que podan destinalo a outras cuestións, non? E pódome poñer un pouquiño máis irónico tamén, porque claro, un ve isto e di, caramba, vostede acaba de decir que a Deputación non fai nada polas residencias e agora estamos propoñendo aforrarlles máis de 700.000 euros aos concellos de todas as cores políticas o ano na xestión das residencias, que a Deputación asuma todo ese coste. Pois, home, eu creo que é unha maneira de apoiar o municipalismo. Non sei se vostedes por fará ese redondeliño que fai, que pinto aí, se meterá estos cartos, se van nos presupuestos, e non, é que non teño claro por onde vai vostede. É unha mágoa que o que vamos a aprobar hoxe aquí, de verdade, porque é inevitable mirar para San Caetano, cando un ve este tipo de actuacións e de xenerosidade por parte da Deputación de Lugo, porque que a Xunta non tome nota. Eu pensaba onte, digo, home, isto é un claro xiro a prol dos concellos da nosa provincia, xa que están prestando un servicio que non lles corresponde e a Diputación ten esa vontade política de aforrarlles ese custo. Pero vostedes, pois, en vez de decirlle aos seus colegas, aos seus xefes de Santiago, señor, oiga, pois a Xunta, por que non facemos o mismo? Por que non lle quitamos desa carga aos concellos? Non, vostede, convidan vostedes, lexislan vostedes, pero pagan os concellos, os veciños de cada concello. E voulles poñer un exemplo que vamos falar logo. Logo vamos a falar do SAF. Por que non fai isto a Xunta de Galicia co SAF? E libera desas cargas innecesarias aos concellos que se están vendo realmente asfixiados e apretados, que están infrafinanciando servizos públicos de calidade. Esa é a maneira que teñen vostedes de entender o galeguismo. Non lles parece que podían apostar por un modelo que fora diferente o de afogar constantemente os concellos? Baixo o meu punto de vista, hoxe aprobamos algo máis que un convenio, aprobamos unha evolución do noso modelo de xestión que, por riba de todo, trata de poñer ombreiro a prol dos concellos desta provincia. Moitas gracias, señor Rivera. E por o Grupo Popular, señora Mejide, ten o seu turno. Moitas gracias, presidente. Señor Rivera, hoxe falamos, como ben di, da renovación dos convenios interadministrativos que regulan a prestación dos servicios das CAM. É unha boa noticia, porque é un bon planteamento, certo? Ou mellora varios puntos deses convenios de xestión, hai que recoñecelo, cando algo é
digno de recoñecer, pois esa parte hai que recoñecer, ya que mellora para varios concellos, ou mellora para os concellos que teñen o privilexio de disfrutar dunha residencia deste tipo, pois mellora esas condicións económicas. Cando se fai algo acertado, pois evidentemente podeselle recoñecer. Hai un par de aristas que comentarei na intervención que lle podemos atopar, se lle parece ben. E despois comentarei tamén unha clara eiva que ten esta proposta de convenio, ou polo menos a súa propia exposición. Pero claro, que ler a exposición na que se fundamenta esta modificación de convenios é moi reveladora e casi asusta, porque claro, hartanse en falar da solidariedade e do equilibrio intermunicipal. E que o digan vostedes, sin ruborizarse, a verdade é que a min é que me deixa absolutamente anonadado. O sea, que poidan falar vostedes de equilibrio interterritorial e de solidariedade, a verdade é que me deixa un pouco, permítanme ser vulgar, flipado. Que o presidente da Diputación, que de forma máis sectaria, máis egoísta, está xestionando esta institución primeiro para valerse única e exclusivamente para o seu concello, despois única e exclusivamente para os seus amigos, home, a verdade. Para que fale este presidente de solidariedade, vou coller unha frase que usou un día neste salón de plenos, me fixo moita gracia, ou me gustou moito o meu compañeiro Balado, que decía, teríase que poñer patas para arriba. Para que o presidente poidese falar, sin ruborizarse, de solidariedade, teníase que poner patas para arriba, porque sería o mundo ao revés. Sería o mundo ao revés. Un presidente para o cal non existe, nin pisou máis da metade da provincia e presume de solidariedade. Home, a verdade é que, bueno, vou a deixar xa este mensaje porque a verdade é que xa non sei que máis vou a escoitar aquí. Que o único que sirve esta institución é para ir comprando vontades, para ir calmando vontades políticas dentro do Partido Socialista conforme se van sublevando ou enfadando. Isto é a Diputación. Isto se convertiu a Diputación hoxe en día. Pero, bueno, vostedes non se ruborizan, eu creo que por absolutamente nada. Que falen de envellecemento na súa exposición poboacional, de que fallen de a necesidade de atraer poboación, de atraer industria ou de xerar emprego e oportunidades, cando é exactamente o que non fan dende a Diputación. Pero, bueno, oiga, vostedes sigan o seu. Que diga que isto é para axudar aos concellos e os concellos gobernados por outra cor política. Oigan, dentro dos seus convenios colouselle Ribadeo porque cambiou de goberno este mandato, porque nin así se lles colaba un concello que non gobernasen vostedes. Pero a quen queren enganar? E máis, un desos flecos que podemos comentar nesta proposta de modificación ou dos convenios, Ribadeo precisamente é o único cal non se lle incluyen certos custes de mantemento que se lle incluyen as outras 8. Home. E vostede fala de solidariedade, de igualdade, de máis. Home, por favor. Pero, bueno, benvido esa parte do convenio na que lle asumen os custes que lles correspondían ata o de hoxe aos concellos. Recoñecen, como lles decía antes, que esta competencia é municipal e que a Diputación o asume como ese deber legal que ten de colaboración cos concellos. Deber legal que ten de colaboración cos concellos e que non o fai, que só o fai con quen lles interesa. Ese sí un deber legal, señor Rivera, e non o fan, e non o cumplen. Pero olvídanse ao longo da tramitación desta exposición, desta documentación, da súa propia intervención, olvídanse de que existen outra serie de compromisos que non cumplen. Olvídanse, dentro deste convenio, de falar de unha residencia que leva 4 anos pechada e que vostedes non teñen ningún tipo de intención de abrila. Perdón, o único que queren é dilatalo, porque levan 4 anos para abrir unha residencia que está terminada, falo evidentemente de BCRA, e en 4 anos non sacaron tempo para sacar os pliegos. Ollo, acaban de tramitar os pliegos de contratación de 9 residencias, en tempo récord, e ben feitos, dende a Diputación, directamente. Pero para a residencia de BCRA non podían facelo vostedes. Teñen que contratar a unha empresa e darlle 12 meses de plazo para que prepare uns simples pliegos. Por qué? Porque queren dar unha patada adiante de outros 12 meses máis e seguir enganando os veciños da montaña lucense e da comarca. Esta é a realidade súa. Tampouco se lles colou nesta exposición ou na súa intervención citar cando pensan abrir as residencias que teñen en construción e que nada se sabe de cando van a estar terminadas e que intención teñen de abrila ou van a correr a mesma sorte que BCRA. Moitas gracias, señor Rivera, o segundo turno. Moi brevemente, alégrome de que xa vai vindo rego o señor Ameijide. Eu creo que inconscientemente, bueno, cando as cousas se fan ben, cando non sei que, bueno, destas
Eu alégrome de que vaya vindo Rego, que ao final me acabe dando a razón que se levanten dicindo que nos orzamentos non se fala de residencias para nada, pero agora acabamos de ter dúas propostas que conlevan a aprobación de residencias. De verdade que hoxe me vou satisfeito, xa conseguín o que quería. E ademais, pois como di que non sabe o que firmo, vostede o que non sabe é o que di, que é diferente. E a diferencia entre ter a sorte e a fortuna de haber xestionado, do cal estou moi orgulloso, e de non habelo feito como vostede. Dous datos concretos para demostrarlle dúas mentiras desas falacias que vostede verte constantemente na prensa recentemente. Porque alguén me preguntou, ademais, o Concello de Ribadeo, se vostede soupera de xestión, sabe que o único de toda a rede de residencias, o único, se vostede profundizase un pouco, alguén o asesorase ben, xa non digo o seu alcalde, non teño nada que dicir dele, sabería que é o único cuyo edificio é titularidade do propio Concello e que, ademais de eso, é o Concello dos 9 que máis diñeiro vai a forrar, máis de 110.000 euros. Eso tiña que decilo, tiña que decilo. E despois fala de BCRA, que vamos a retrasar 12 meses. Non, vamos a ver, se vostede houbera xestionado, sabe que na contratación de calquer contrato menor que se precie, se establece unha data máxima de duración de 12 meses, pero é por lei. Ora, podo acabalo dentro de 7 días, se me dá a gana. Entón non lle minta a xente, porque claro, vostede asusta, e claro, va 12 meses máis. Non, home, non, xa terá noticias, non se preocupe, non se preocupe. Entón, eu non sei se é porque non sabe ou porque quer asustar a xente. Pero, bueno, eso non pasa nada, é unha práctica habitual no seno das administracións para facilitar todo isto. E decía que ven o Rego porque, ao final, se se fixa, levamos falando xa pois máis de 25 minutos sobre residencias, levamos falando da importancia que teñen para esta institución, da vontade política. Indirectamente me está recoñecendo que se deron dous pasos importantes, o do Ourol, o compromiso con estas 9 residencias que lles vamos a liberar dunha carga, e sobre todo estou orgulloso por o traballo que se leva facendo durante moitos anos. E ao mesmo tempo, vostede indirectamente me está demostrando durante estes 25 minutos a incapacidade manifesta que ten a Xunta de Galicia, a Consellería de Política Social na que vostedes gobernan durante décadas para abrir residencias públicas. Se se fixa, só falamos de residencias públicas gracias á Deputación de Lugo, que non ten a competencia. Ahora, contésteme, se fa de favor. Vamos a ter algunha noticia de algunha residencia pública da Xunta de Galicia daqui a final de ano? Non, xa lle contesto eu. Gracias. Gracias, señor Rivera. Segundo turno, señor Mejide. Señor Rivera, non só vai ter algunha noticia, sino que o propio presidente anunciou a construción de máis de 20 residencias públicas en Galicia. Evidentemente, mal que lle pese, vai a vir para esta provincia. Non se preocupe. Igual que viñeron moitas outras que acaba de citar, pero que despois non termina de recoñecer. Debe ser moi complicado. Pero vostede ve como cando algunha cousa nos parece positiva, nos decímoslo sin rubor, sin ningún tipo de problema. E vostede non é capaz nin de recoñecer a realidade. Isto, a verdade é que é preocupante. Esta capacidade que ten súa de inventar unha realidade paralela, un mundo paralelo, é preocupante. Eu creo que debería facelo ver. Ribadeo, evidentemente, sí, xa o sabía. Claro que sabía que é titularidade do Concello, pero que iso que ten que ver con que a Diputación lle poida asumir ou non lle poida asumir os custes de mantemento? Que ten que ver iso? E, sobre todo, por que limitaron a 59 plazas estes convenios? Digo eu, por sectarismo. Por sectarismo para deixar fora a BCRA. Esa é a realidade. Porque queren deixar fora non a nós, senón os veciños de Becerrea da súa comarca. E todo froito do odio que lle teñen a un excompañeiro seu. Non hai peor cuña que a mesma madera. E isto é o que lle pasa a vostedes. Isto é o que lles pasa a vostedes. Que as rencillas e os egos, as loitas persoais dentro do partido, estámolas pagando o resto da provincia. Isto é o problema que ten esta Diputación. Pero digolle máis, hoxe vostede vai ser satisfeito con que nós digamos que evidentemente queremos que cumplan a palabra cos veciños de Ourol e con que digamos que evidentemente mellor que non teñan que pagar os concellos que teñen residencia e que asuma os custes a Diputación. Vale, irase satisfeito con eso. Pero voume satisfeito porque acaba de traicionarlle o subconsciente e dixe unha frase que vai a quedar gravada.
Si me dá a gana, podo acabalo en 7 días. Claro, si lle dá a gana, pode facer moitas cousas nesta provincia. Si lle dá a gana a vostede, a quen os rodea, e se lle dá a gana ao presidente. O problema é que non lles dá a gana. O problema é que non lles dá a gana de cumplir a palabra dada aos veciños da provincia. O problema, señor Rivera, é que non lles dá a gana de traballar por esta provincia. O problema é que, concretamente, en Becerreá non lles dá a gana de abrir esa residencia porque non queren. Pero acabo de retirar, é que a frase é perfecta. Se me dá a gana, termino o informe en 7 días. Pois moi ben. Pois esta é a maneira de gobernar resumida polo señor Rivera do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista nesta institución. Si me dá a gana, fago, pero como non me dá a gana, non o fago. Isto é como goberno PSOE-BNG a provincia de Lugo. Hoxe traicionou o subconsciente. E eu, a verdade é que tamén me encontro satisfeito de que se sacara a careta dunha santa vez. Moitas gracias. Señor Rivera, ten o seu turno de peche. Como mola o señora Meijide. En fin, claro que podo facelo se me dá a gana, porque non teño a obriga de facelo. A obriga é súa, dende o primeiro momento. Vai concertar plazas públicas na residencia de Becerreá ca Deputación de Lugo? Sí ou non? Sí ou non, señora Meijide? Mire, fala de que minto. Pois mire, repase, colla a orde do día, punto 4, punto 5, punto 4, punto 5. Eso suma máis de 3 millóns de euros para residencias nesta provincia. 20 residencias, di que vai facer o señor Rueda. 20. En Lugo, como as de Amancio, como vai ser eso? Vostede de coña. 20 residencias. 20. Pero sabe como as vai facer? Voulle explicar eu. Cun contrato de concesión de servicios que inclúe a construción das propias residencias. É dicir, privatizando, que lle encanta, A realidade é que nós traballamos a prol da provincia, que levamos investidos en 2 puntiños do orde do día máis de 3 millóns de euros para residencias. E iso é falar claro, señora Meijide. Gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Rematado o debate, sometemos a votación esta proposta de aprobación de convenio marco. Votamos. Señor Fernández, señora Méndez. Votos emitidos 25, votos a favor 13, non hai votos en contra, abstencións 12, queda, por tanto, aprobada esta aprobación do convenio marco. Pasamos ao punto número 6, que é unha proposta de goberno da Deputación en apoio ás demandas da FEGAN en relación co servicio de axuda no fogar. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda de ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Por moitas gracias. Para expoñernos a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra a dona Iria Castro. Ahora, grazas, presidente. Ben, bo día de novo. Grazas. Antes de comezar a falar desta moción, sí que quería lembrar que mañá pasado, o día seguinte, 26, 27 e 28, hai unha folga médica de atención primaria que apoiamos por esa intención do PP de seguir desmantelando todos os servizos públicos e de seguir agredindo a medicina familiar. E agora vamos a centrarnos no tema que nos ocupa. Levamos moito tempo debatindo sobre o SAF e sobre a súa importancia nun país como o noso, profundamente embellecido cun sistema de dependencia e de cuidados que non se axusta á realidade da poboación que os precisa, nin á realidade dos concellos. O que queremos con estes acordos é que o modelo que sexa financiado 100% por parte da Xunta de Galiza e do Estado, pero tamén precisa un cambio de rumbo, porque a xestión non funciona e pagámolo todas. As persoas que traballan no sector dos cuidados, maioritariamente mulleres, as persoas que precisan cuidados e as familias que precisan axuda.
Para mudar o rumbo hai moitas canles abertas e moitas máis tendidas. As únicas portas que seguen pechadas son as do PP á fronte da Xunta de Galiza. En abril, dende a FEGAMP, presentouse o informe sobre os custos do SAF nos concellos elaborado a partir dos datos achegados por 213 concellos que participaron no mesmo. Neste informe, a situación que se describe é duns custos do SAF consolidados por riba dos 20 euros. E tendo en conta que a chega conxunta que reciben da Xunta do PP e do Estado continúa sendo de 12 euros hora. En 2024, os concellos estaban sendo obrigados a achegar case o 30% do custo do SAF, pero que os contratos que se están adxudicando poden chegar aos 24 ou aos 26 euros. E os que se licitarán no período 25-26 subirán estes prezos debido á incidencia da modificación das intensidades establecidas no Real Decreto 675/2023, que aumenta as horas dependendo dos graos de valoración. E dende ese mes de abril que se presentou o informe e se pediu ter unha reunión coa conselleira, moito ruído, poucas noces e unha resposta por parte do PP decepcionante e que deixa o SAF aos pés dos cabalos. E a unhas traballadoras en folga cun convenio caducado onde hai anos en que falaba o señor Mejide de educación e de recibirlas, pero supoño que non fala da conselleira porque é ela quen sistemáticamente se nega a recibir a estas traballadoras do SAF en folga. A proposta da conselleira de subir 14 euros en 2026, 15,97, 16,98 non responde á realidade. Non resolve o problema, alóngao e non chega a ese mínimo que se pedía dende o FEGAMP. E temosles que lembrar que a Lei de Servizos Sociais de Galicia di textualmente que a atribución ás entidades locais de competencias de titularidade autonómica deberá ir acompañada de transferencia dos medios económicos. Polo tanto, o PP, á fronte da Xunta de Galiza, está incumprindo a súa propia Lei de Servizos Sociais e, mentres fan este tipo de propostas bochornosas, os concellos estánse afogando. E non é unha exageración porque todos os que son alcaldes nesta sala sábeno. Saben o que lles costa manter o SAF. Pero non se atreven a levantar a voz. Eu animos hoxe aquí a que sexan valentes, a que se atrevan a queixarse, a que se atrevan a demandarlle a Xunta o que precisan, que é nin máis nin menos o que marca a Lei de Servizos Sociais. Animos a que sexan valentes como o alcalde de Arteixo, que non é sospeitoso de ser un nacionalista radical, pero en agosto declarou que o Concello era incompetente para xestionar o servizo de atención de axuda no fogar e que ia propoñer á Xunta que asumira esta xestión. Lamentablemente, pois parece ser que non saliu nada aí, pero é que acaba de licitar un novo contrato que rondará os 26 euros hora, inasumible para calquera concello. Pero non só iso, en Barbadás solicitaron o mesmo polo precio e dificultades para xestionalo. E en Xermade, moi ao seu pesar, van ter que reducir as horas do SAF un 50% porque non hai capacidade para financialas. Ou pretende o Partido Popular que as traballadoras do SAF traballen de gratis? Detrás de todos estes debates, que xa vexo por onde vai ir a súa resposta, non está o BNG, non inventamos nada. Vostedes sábeno. E detrás de todos estes debates está a xente que está nunha situación insostible. Familias e traballadoras do SAF que son quen sosteñen co seu lombo os cuidados deste país, a maioría das veces en condicións precarias e con salarios moi baixos. E a conselleira que se nega a recibilas. Os acordos están claros. Reivindicamos unha subida de 17 euros hora que fai a FEGAMP, pero tamén lle pedimos á Xunta do Estado o financiamento íntegro deste servicio que se abra o diálogo cos concellos a través dunha comisión mixta Xunta-FEGAMP. Continuarei na segunda intervención cas propostas do BNG. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Señora Mejide. Moitas gracias, presidente. Estamos de acordo, por suposto, en que existe un problema co Servicio de Axuda no Fogar e coa financiación nos concellos. Por suposto. Absolutamente de acordo coas necesidades que teñen os concellos galegos. Os de todo o país, pero especialmente tamén, evidentemente, os galegos e os de Lugo, que son os que nos ocupan neste salón de plenos. Aquí acompáñanme uns cantos alcaldes que a diario sofren e padecen igual que algúns de vostedes, que son alcaldes, este problema. Non me fai falta ir a Arteixo, señora Iria, para encontrar alcaldes valientes que están defendendo cada día os seus veciños e pedindo máis medios porque o necesitan. Non me fai falta ir moi lonxe de aquí. Podo ir a Xove, a Friol, a Castro, a Cospeito, a Outeiro de Rei, podo ir a Novais, podo ir a Sober, ou podo ir, sin ninguna dúbida, tamén, evidentemente, a Incio, porque ese señor tamén o defendeu na FEGAM. Por tanto, aquí leccións, ninguna. Ninguna. Somos perfectamente conscientes do problema e todos os que están aquí o defenden, pero defenden onde hai que defender.
sin politizar e indo a onde de verdad está o problema. A onde de verdad está o problema. Existe un problema? Sí. Existe un problema. Claro que existe. Os concellos teñen unha forte necesidade económica para financiar o SAF. E o problema xurde cando se buscan solucións, pero por unha parte política só se buscan solucións nun lado, sin entrar a buscar solucións no conxunto dos que están neste escenario político. Búscanse solucións e exíxese solo á Administración que sí se está sentando a falar, a negociar e a escoitar para chegar a acordos cos concellos. Xusto a esa Administración é a que se lle exixe todo e a outra Administración non se lle pide nada. É certo que o SAF foi subindo, é certo que as últimas licitacións xa rozan os 23 euros, tamén é certo que hai outros concellos que o consiguen facer por menos, en outras condicións, a veces de forma directa ou porque veñen con contratos anteriores, pero é certo que subiu de forma moi significativa e é certo que hoxe non chega ao que reciben os concellos para financiar este servizo. Pero iso sabémolo todos, e todos os que lle digo están traballando para mellorar esta situación. Non veña a descubrir o alcalde de Arteixo, nin a ningún outro alcalde, nin o descubra a vostede. Todos eles o saben e o defenden, non se equivoque. 313 alcaldes de Galicia saben perfectamente esta realidade e eu creo que os 313 saben tamén de onde ven tamén o problema. Pero é unha realidade ante que o Goberno central nin se está molestando en escoitar a problemática, está facendo oídos xordos. Ojo, oídos xordos que non fai en outros sitios, porque en outros sitios sí está escoitando, sí está cumplindo, e aquí non está cumplindo. Por tanto, encantaríanos votar a favor desta moción se de forma enérxica se lle dice a Xunta de Galicia, por suposto, pero o Goberno do Estado que cumpla, que nos deben 2.900 millóns de euros que nos teñen que pagar, e que de forma sistemática se lle diga que dende mañá hai que pagar o 50% deste servizo, porque pasou de pagar o 40% ao 34%. E esta é a realidade, señora Castro. Pero vostedes simplemente poñen de pasada que hai que dicirlle ao Goberno Central. Non, non, non. Se o Goberno Central pagase eses 2.900 millóns de euros que nos debe, caramba, si cambiarían as cousas. Caramba, si cambiarían as cousas. Pero, claro, pídenlle a única administración que está cumplindo o acordo asinado de xeito riguroso, que está cumprindo escrupulosamente cos 25.000 persoas beneficiadas deste servicio, que é a única administración que está incrementando os fondos para facer fronte a estes servicios, concretamente un 17% máis para o vindeiro ano, 840 millóns. Unha consellería que é tan consciente do problema que está negociando tamén coa propia Federación e cos concellos. Pero, claro, a administración que se senta, que está disposta a subir a súa financiación e que está disposta a buscar solucións, a esa hai que pedirlle todo. E a que non collen nin o teléfono, vostedes non lle dicen nada. Aplauden mentras nos insultan. E digo mentras nos insultan, porque noutras comunidades autónomas sí que están aportando o 50%. Ou que pasa? O País Vasco, os veciños do País Vasco, os dependentes do País Vasco valen máis cos galegos? Por que ali si se pode pagar o 50% e aquí non? Señora Castro, dígamo, son socios seus. Dígamo, por que ali lles vale? Por que ali o apoian? E por que aquí non o exixen? Porque é moi clara a necesidade aquí. 2.900 millóns en todos estes anos. Imagínense todo o que se podía ter feito con todo eso. E imagínase todas as horas que se poderían subir e a subida que se lle podería dar ao sistema. E máis, poder incluso financiar o 100% do sistema se cumplise a súa parte o Ministerio. O galla que fora así. Moitas gracias. Señora Mejide, señor Rivera. Sí. Estaba pensando noutra cousa, porque de verdade que hai un pleno no que non recordo tanta incongruencia do... Xa levo anos aquí, Vanse dun pleno, previamente a decir que non levamos nada de residencias, no seguinte punto levamos algo de residencias, votan a favor, despois que dicen que están de acordo, eu hasta me viña arriba porque pensei que iba a ter o seu apoio, non aprendo, xa o dice o presidente, son un triste, tiña esperanza de contar co seu apoio, abstéñense, e agora dicen que teremos aquí unha moción para politizar. Eu, de verdad, señora Mejide,
ten que empezar a centrarse un pouco porque vamos a ver esta moción está moi guai porque podría contribuir a implementar unha nova asignatura no sistema educativo galego. Podía bautizarse Matemáticas da Xunta de Galicia, é dicir, 2 más 2 non son 4. E institucionalizar así o sistema do SIMPA, que é o que fai a Xunta de Galicia. Vímolo que a residencias, é que o podo demostrar. Non pon un peso para a residencia. E di vostede que vai facer o señor Rueda 20 residencias. Non collen na provincia. Como vai facer 20? Que animaladas di vostede? Que animaladas di vostede? Por favor. E ora venme aquí co dos... A ver, si xa sei que o dice, que non yo tomo mal, sin politizar, que é unha moción para politizar. Pois, home, a realidade é que isto do SAF, que tamén ten vostede a Xunta de Galicia moito que decir nos servicios sociais, eu bauticimo como unha estafa piramidal institucionalizada. É unha estafa piramidal por parte da Xunta de Galicia. Porque eu creo que os datos non teñen ideoloxía, están aí. Aquí hai moitos alcaldes, falen en clave de alcalde. Vostede non é alcalde, entón, pois, ao mellor resulta máis fácil defender esta moción. Pero aí hai un alcalde que precisamente ten un posto de certa relevancia na FEGAM, pois supoño que de portas para fora ao mellor terá que calar, bueno, xa non sei como funciona isto, porque lles pasa a vostedes, pasa a nós, pero de portas para dentro isto clama al cielo, non hai por onde pillalo. Porque se lle fixo unha proposta moi clara, e porque o coste do servicio por hora do SAF, segundo a propia FEGAM, establecese en 22,72 euros, en algúns casos chega aos 25 euros. Pois se costa 22,72 euros e vostedes dan 12, o resto pois, os poñemos os concellos. Estamos falando de datos da época de la polca, señora Meijide. Se vostede me defende ahora isto, me dice que é politizar, non, home, non é politizar esta moción. A FEGAM, na que están representados todos os partidos políticos, todos os alcaldes, de todas as cores políticas, porque isto non é sacar los quesitos, non, aí están todos, están moitos dos que están aí enfrente, moitos dos que estamos aquí, do BNG, hai moitísima xente na FEGAM, ten representación. E a FEGAM fai unha proposta que entendo que é a esencia do municipalismo, dunha situación moi grave que están a sufrir moitos destes concellos, que incluso algúns están planteándose ata pedir préstamos para sufragar o SAF. Fíxese o que lle estou dicindo. Teño constancia delo, de primeira man. E o que se propón é pasar de 12 euros que pon a Xunta de Galicia a poñer 17. Pero claro, no 2026. Porque o que vostedes propoñen é subir 2 euricos, vamos aí con el regateo, 2 euricos para el 2026, despois para o 2027 subimos aos 17, e depois subimos, o sea, aos 17, depois subimos aos 17 para o 2028. Pero vamos a ver. Xa empezan co regateo. O sea, pero a onde vamos con isto? É dicir, eu podería preguntarlle, non a vostede, gustaríame que esta defendese un alcalde, preguntaría, e vostede como alcalde está a favor ou en contra da proposta que a FEGAM lle fixo a Xunta de Galicia para sufragar os gastos do SAF? E se non estuéramos aquí retransmitindo en directo, estuéramos aquí pechadiños, como se fora eso de elexir o Papa, estou seguro que todos diría que todos están a favor da proposta da FEGAM. Todos a favor da proposta da FEGAM. Así que deixen, por unha vez, como dice, deixen de politizar. A ver, pois o Sánchez tamén, xa sabía, xa dixen aquí a Pilar, dixen, xa verás, a culpa é de Sánchez. Home, claro, se ríe vostede, home, xa sei que lle ten que botar a culpa a alguén, pero, home, asuman algunha vez a súa responsabilidade, a FEGAM, que estamos todos de acordo. Por unha vez que estamos todos de acordo, pois, home, fagan caso a un acordo unánime de todos e paguen a 17 euros a hora a partir do ano 2025, xa está, e todos felices. Gracias. Doña Iria, o seu turno. Grazas, presidente. Algo se move no PP para que o señor Meijide faga este tipo de intervención. Algo se move no PP. Teño esperanza de que os alcaldes fagan algo de batalla dentro do propio PP, porque de portas para fora as propostas son realmente bochornosas.
Decía o señor Mejide, sen politizar, porque, claro, aquí non estamos ningún no exercicio dun cargo público político, verdade? Aquí ningún vimos a facer política. A ver, señora Mejide, lea os acordos, tamén exiximos o Estado. Exiximos aquí, tamén exiximos no Parlamento a través do noso deputado Néstor Rego, que levou varias veces este tipo de propostas. Mira, o que queremos é, gustaríanos sacar daqui un acordo plenario pois para demostrar que esta institución en pleno estamos de acordo en chegar aos 17 euros por hora, si nos beneficia a todos e a todas, e sobre todo beneficia aos usuarios. Mire, nós o que non vemos é a vellez como un problema. Nós vémoslo como unha conquista social, unha conquista do estado de benestar que temos que protexer como o resto de servizos públicos, e por iso se presentou unha emenda aos orzamentos para incrementar en 15 millóns de euros máis a partida destinada ao SAF, que permitiría acadar eses 17 euros hora de forma retroactiva dende xaneiro deste ano e poder continuar de forma progresiva ata chegar ao horizonte dos 20 euros en 2027. O obxectivo é, sinxelamente, cumprir a lei, señora Mejide. Non lle pedimos nada máis ao PP, sino que se poña do lado dos e das usuarias. Nos creemos, neste dereito tamén creemos na capacidade da Xunta como institución, porque no PP de momento non confiamos. E falaba vostede antes de Ribadeo, falaba de sectarismo, pero é que nós tamén creemos nunha xestión responsable e unha institución que vele por todas as persoas. Pero o que vemos é que son uns pésimos xestores cando os concellos non son seus. Os pésimos xestores que teñen secuestradas as institucións para castigar a concellos como, por exemplo, o de Samos. Voulle dar este último exemplo. Acaban de retirar ao Concello de Samos a axuda de 36.500 euros que lles daban para as vivendas tuteladas. Contando con ese importe, a institución aumentou a ordenanza. E que vai pasar? Que agora que non lle dan esta axuda, así o PP vai poder facer política ali dicindo que o Concello sube a ordenanza, verdade? É iso así? Agora, a señora Mejide non di nada. Mire, nós o que queremos é nun servicio para todos e todas. O que lles pedimos é, de novo, este acordo plenario, pedimosles que recapaciten e que entre todos cheguemos a este acordo. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Señora Mejide. Moitas gracias, presidente. O señor Rego, eu pediríalle, ou encantaríame, que conseguise para Galicia tan só a metade de cousas que conseguiu e apoiou para País Vasco e Cataluña. Entón sería un éxito para Galicia, pero bueno, por desgracia, ali fan política no Bloque Nacionalista Galego, pero para vascos e cataláns, que é onde lles dan o 50% da axuda de dependencia. Esta é a realidade. Está o señor Rivera traumatizado porque non dixen 20 residencias, dixen 24, concretamente, dixen máis de 20, 24, concretamente, pero non digo eu, é o que dixo o presidente precisamente cando o anunciou, creo, se non recordo mal, no debate do Estado da Autonomía. Estuvo nos medios de comunicacións, debería ler un pouco máis. O Goberno Central acumula unha débeda de 2.900 millóns de euros. Si quere, tradúzollo a horas. 241.666 horas que se poderían pagar íntegramente tan só co que debe o Goberno Central. O Goberno Central pasou de pagar o 40% do coste do servicio ao 34%. Pero aquí, en ningunha intervención, escuitei falar de decirlle ao Goberno Central devolvan os cartos e suban ao 50%. Non o escuitei. E o señor Rivera, moito menos. Falou do SIMPA, da Xunta, dunha estafa piramidal. Oiga, aquí o único que fai un SIMPA é o Goberno do Estado, que non está cumplindo co 50% que ten que pagar. E que, por certo, vaille pagar os vascos e os catalanes. Según poden pagar en outras autonomías, entendo que o poderán facer. Ou somos distintos os galegos? Somos cidadáns de segunda para o señor Sánchez e para vostedes. Deberían pagar o 50%, como fan os demais. Mire, eu gustaríanos votar a favor desta proposición porque xa lle digo que é un tema que afecta aos 313 concellos e, concretamente, evidentemente, tamén os que dirixen os compañeiros que me acompañan nesta bancada, por suposto. Por iso lles propoñemos unha emenda in voce que lles vamos a facer chegar tamén en papel ahora, para que o Estado sí asuma o 50% que nos debe e que sí nos devolva os cartos que nos deben. E, por certo, é unha emenda in voce, señora Castro, vou a ler agora, non se preocupe que lle vou dicir agora en que consiste e o papel vou facer chegar tamén agora mesmo, non se preocupe.
e que o que di é demandar ao Goberno de España a que dirixa a Galicia o financiamento do 50% do sistema para a autonomía persoal e atención á dependencia que lle corresponde ao Estado segundo establece a lei e como acordou dirixir ao País Vasco. Para deste xeito poder dar cumprimento completo ás demandas da Federación Galega de Municipios e Provincias en relación ca prestación do servicio de axuda do fogar. Pidamos a Xunta de Galicia? Sí, por suposto. Pero pidamos, primeiro, que nos devolven o que nos deben o Goberno do Estado e que pague o 50% en igualdade de condicións como marca a lei xunto coa Xunta de Galicia. En ese escenario, a favor. Gracias. Señor Rivera, seu turno. A ver, non sei se está en boche ou en papel, non sei, ou é as dúas cousas, se pode estar nervioso que se aturulla, xa non sabe se en boche ou en papel, ou, bueno, é igual, xa non sabe que facer. Pero ben, é gracioso o tema. Falaba do señor Rego, tamén quero agradecerlle públicamente o compromiso do Partido Popular da provincia de Lugo por traer a alta velocidade a Lugo. Sen vostedes, isto non sería posible, señora Meijide. Moitas gracias por o seu compromiso ca alta velocidade, ca intermodal, e que sin o seu impulso e sen a señora Candia, isto non sería posible. De verdade, estoulle inmensamente agradecido por a labor e a contribución do seu partido para esta provincia. Certo é que fotiños diante das estacións moitas sacan. Non deben ter que facer outra cousa os senadores que ir por as estacións, a de Raba, a de Lugo, é igual, cada un que faga o que queira. O caso Ecoave está aquí gracias a Sánchez, punto pelota. E aí se ve. A ver, señora Meijide, vamos a ver, vamos falar de porcentaxes, porque vostede fala e parece que a Xunta pon o 50%. Non, a ver, desos 12 euros a Xunta pon 5 e pico e o resto pon o Estado. A ver, pero sempre veñen con ese trampantojo de decir que os a Xunta pon o 50%. Non, frene porque vuelve a ser outra mentira e iso non pode ser, aquí non podemos ser mentirosos, estamos en sede. Isto era unha capilla, señor, vostedes son supercatólicos, entonces aquí las mentiras, eu xa deron outro día indulgencia plenaria, o sea que desde hoxe, agora teño que decir a verdade, teño que ser unha boa persona. Entonces, non me minta, non me digo que non é, non me trate de engañar porque non está dicindo a verdade. O 50% a Xunta. Non, eso é mentira. Non, vais a ter que ir confesar porque está mentindo. Que hai que apoiar? Pois sí, home, sí, nós claro que lle pedimos, xa o fixemos en moitas ocasións, que hai que aportar máis para usar, pero vamos a ver, o fondo da cuestión, non nos desviemos. A FEGAN, e díganme, por favor, si ou non, a FEGAN, quen está na FEGAN? Representados todos os concellos, e o municipalismo de todo Galicia, os 313 concellos, todas as cores políticas. Entón, non sei se están os independentes, ou mellor sí, non sei, habrá algún ali. Bueno, é igual, o caso é que de todos esos, todos están de acordo en que se faga esa proposta Xunta de Galicia de subir a 17 euros o coste hora do SAF a partir do 1 de xaneiro de 2026. Todos, vostedes, nós, os outros, todos. E se iso é así, se parece que todos os concellos e todos os alcaldes e alcaldesas, por que non o fan? Teñen a oportunidade agora, actúen como alcaldes, como membros das corporacións locais e defendan os intereses dos veciños e veciñas dos seus concellos, nada máis, é o que lles pido. Moitas gracias, señor Rivera, e xa turno de peche da Iria. Grazas, presidente. Ahora que falaba a señora Meijide de vascos e cataláns, o que entendo que está a favor do concerto económico para Galiza. Falámoslo despois, entón, xa máis en petit comité. Miren, o servizo de axuda no fogar é unha peza absolutamente esencial, estamos todos e todas de acordo, para garantir unha vida digna ás persoas maiores, ás persoas con dependencia e ás familias. Un servizo precario, mal pagado e denostado polo PP á fronte da Xunta. Un PP que infrafinancia os concellos e despois afogos con unha carga financiera insostible, mentres que a Xunta e o Estado manteñen unha chega que xa non cobre nin de lonxe o custo real do servizo. E a Xunta, así, está levando a cabo un sistema de abandono institucional a maiores que roza casi o criminal. O que queremos é reforzar o SAF porque senón encamiñase cara a unha quebra técnica. E quen paga as consecuencias somos todos e todas. Investir no SAF non é un gasto, é garantir cohesión social, garantir o dereito a unha vellez digna e unha conquista do noso sistema de benestar.
unha cuestión de país. E con respecto a esta emenda presentada in extremis, non vamos a aceptar porque non está a Xunta de Galicia aquí. É unha emenda que fixeron especialmente para non votar a favor disto, a pesar de que estamos todos de acordo. Gracias. Gracias, presidente. Moitas gracias, señora Castro. Bueno, por rematado o debate, sometemos a votación esta proposta de Goberno en demanda a favor das demandas da FEGAM sobre a axuda no fogar. Votamos. Votos a favor 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada, por tanto, esta proposta. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando a Xunta de Galicia que atenda as necesidades relativas á provincia de Lugo, incluídas nas emendas presentadas aos orzamentos para 2026. Ditamen de comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. E para expoñernos a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra dona Pilar García Porto. Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, señor presidente. E, en primeiro lugar, trasladarlle aos compañeiros do Bloque Nacionalista Galego a nosa aceptación desa emenda de sustitución ao punto primeiro da proposta do Grupo Socialista. Dito isto, a verdade é que non podo comenzar a exposición de motivos sin facer un breve repaso sobre o que está acontecendo neste pleno, sobre o espectáculo bochornoso e incoherente ao que nos está sometendo o Partido Popular. Non votan o orzamento da institución. Bueno, en busca dunha foto, auséntanse do pleno, en busca dun titular. Bueno, ata aí, sin compartilo, podería entendelo, pero a realidade é que isto evidencia a nula capacidade do seu director de orquesta, do señor Ameijide, que, claro, como non vai a ter capacidade ou non vai a querer presentar ningún tipo de alegación ao orzamento, prefiere o espectáculo que é onde el se atopa ben para destacar dentro do seu propio partido. Pero eu estou convencida de que ningún dos músicos da súa orquesta, dos que ten aí sentados a carón, señora Meijide, si lera a partitura, votaría e faría o espectáculo bochornoso ao que vostede o somete. Dito isto, levántanse da votación do orzamento, votan a favor da residencia de Ourol, votan a favor da evolución dos convenios cos concellos de todas as residencias previstas na institución provincial, algo que ten que recollerse no orzamento, vótano, pero non votan o orzamento, señora Meijide. E, ademais deso, chegan á moción do SAF e veñen cunha emenda sin preparar, veñen vostedes en blanco da casa e despois votan que non, porque únicamente non se pode culpar ao Estado, e votan en contra da FEGAM, onde están representados tamén os alcaldes do seu partido. Señora Meijide, non os estou entendendo. E dixo vostede que a provincia peor ca nunca. Dixo vostede a provincia peor ca nunca. Eu dígolles, se todo ten que solucionalo a Deputación de Lugo e Pedro Sánchez, para que os queremos a vostedes na Xunta de Galicia, se non valen para nada? Señora Meijide, se a Xunta non vale para impulsar esta provincia, para que nos vale aos lucenses a Xunta de Galicia, señora Meijide? Eu voulle dar algunhas ideas, só algunhas, do que pode facer a Xunta de Galicia para mellorar esta provincia. Por certo, deudas históricas e promesas incumplidas. Xa verán vostedes o que pode facer a Xunta de Galicia. Dende logo, non van a ser propostas como as que vostedes traen aquí, van a ser realistas, fundamentadas e pegadas á realidade dos veciños e veciñas desta provincia. Propositivas, non meramente críticas, nin buscando o espectáculo, como fan vostedes. Mire, en primeiro lugar, a Xunta de Galicia tería que asumir as plenas competencias en dependencia, xa se falou moito deso neste pleno.
Pero hai concellos que reclaman que se faga centros de día, que se creen plazas en residencias, que se cubra o custe do SAF, que está afogando os concellos, especialmente os máis pequenos. Dende logo non queremos escoitar máis anuncios imposibles. Nunca máis nos digan que 1000 prazas máis en residencias para o 2026, porque saben, igual que a nós, que é mentira, falso. E non nos digan que van a recortar un 10% os plazos de tramitación da dependencia, porque tamén saben que é falso. Os concellos da provincia seguro que coinciden conmigo, como alcaldes que son a inmensa maioría de vostedes, temos necesidades en abastecemento e saneamento de augas, e os nosos veciñas e veciñas pagan relixiosamente o canon da auga. E vostedes reparten entre 4 amigos e veñen ca excusa de que algún color político non é do PP porque lles facía falta perseguindo fins electoralistas. Señora Meijide, e a miúdo, vostedes veñen aquí a reclamarlle á Diputación que invierta máis en carreteras, máis en polígonos industriais. Pero, se falamos de polígonos e de estradas, pregúntenlle a Negueira de Muñiz, a Monforte, a Viveiro, a Baleiro, a Vicedo, a Xermade, a Pontenova, a Xove, a Taboada, a Rivas de Silo, a Caurel, todos con retrasos nas obras da Xunta de Galicia, todas con deficiencias no seu mantemento, partidas que anuncian e non executan, como o caso do Porto Seco de Monforte. Estarán de acordo conmigo en que algo terá que facer nesta provincia a Xunta de Galicia en materia de estradas e polígonos. Continuarei no segundo turno. Gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señora Meijide. Pois moitas gracias, presidente. A verdade é que agradezo o resumen executivo que nos fixo a señora Porto agora sobre este pleno. Está ben, porque así facemos un inciso, recapitulamos, recórdanos un pouco a todos o que aquí pasou nestes últimos minutos. E de paso, e iso sí que me choca máis, de paso enmenda o que fixeron os seus compañeiros. Non se debeu sentir da gusto co que debatiron ou dixeron os seus compañeiros, que agora ten que reinterpretalo a señora Porto. Pouco debe confiar vostede nos seus compañeiros de bancada e pouco deben confiar vostedes nos seus compañeiros en Santiago, porque a verdade chama moita atención que debatamos as enmendas do Parlamento Galego na Diputación de Lugo, despois de que xa foron debatidas ali e rechazadas. Oigan, eu non o sei. Señor presidente, vostede foi diputado, se non recordo mal, no Parlamento Galego. Como lle sentaría a vostede que un presidente de outra diputación naquel momento trouxese unhas enmendas a toro pasado, xa cando xa se debateran, para cuestionar e para poñer en dúbida o traballo que fixo na defensa desas enmendas? Home, eu creo que a verdade son pouco xenerosos ou pouco compañeiros intentando utilizar ese escaso traballo, tamén por outro lado, do Partido Socialista ali no Parlamento Galego, pero cobra especial relevancia cando que critican o traballo da señora Méndez, que é un dos referentes, o fichaje estrela, que acabou estrelado, iso é verdade tamén, pero o fichaje estrela do PSOE para o Parlamento Galego, ou do señor Besteiro, o máximo expoñente do socialismo galego durante anos, que a verdade é que non gana unhas eleccións, nin gana nada, nin por asomo, nin por error, como lle pasa coas verdades ao señor Rivera, pero pois dende anos encadena fracaso tras fracaso, presentou aí unhas enmendas e agora vostedes veñen a meter o dedo no ollo con que non saliron adiante. Home, normal, claro, é que tamén, se fora un poquinho máis polo Parlamento, o señor Besteiro, mellor tamén tiña máis sorte, joder, pero que nin o pisa. Por eso, mellor tamén, pois hai este problema. Bueno, pois cuestionan os líderes do socialismo galego e denotan pois un nulo coñecemento da provincia e menos coñecemento dos orzamentos da Xunta, porque, oiga, é que a maioría das cousas que plantean estas enmendas xa van nos orzamentos. Hai que leelos, claro. O señor Besteiro probablemente non tuvo tempo, está moi apurado, non sabemos moi ben o que fai, porque o Parlamento non vai, pero estará ocupado noutras cousas, non sei, no que lle guste, pero, claro, en preparar estas enmendas non, porque moitas cousas das que pedían xa iban en orzamentos. E outras están as parando vostedes, como, por exemplo, a Ronda Leste. A Ronda Leste, que, por exemplo, parouse por parte desta Diputación e do Concello de Lugo. Curiosamente, cando o proxecto iba por onde marca o Plan General do Concello de Lugo que vostedes mesmo aprobaron. A verdade é que esta é a realidade. Pero, bueno, son uns orzamentos carentes de ambición e sobrados de sectarismo, porque piden 82 millóns de euros cando o que ven para a provincia é moito máis que eso. E que na práctica nos piden que renunciemos a investimentos. E ata para pedir son sectarios. Ata para presentar unhas enmendas. Os orzamentos da Xunta de Galicia son sectarios, porque das 42 emendas que presentan, que afectan a provincia de Lugo, o 70% van para os concellos dos amigos.
É que se olvidan de que existe o resto da provincia ata cando piden os demais. A verdade que é unha cousa curiosa. O sectarismo, ao final, lévano tan metido na sangre, grabado a fuego na piel, que non poden evitalo nin cando presentan enmendas. Queren que lles quitemos as axudas ou que lles quiten axudas de outras administracións o resto da provincia. A verdade que non o entendo. A verdade que non o entendo. En sanidade piden cousas que se están facendo, piden que se fagan centros de salud que van en orzamentos, pero que hai que ter un pouco máis de seriedade. E levan atrasando moitos destes investimentos. En Lugo está o alcalde aquí. O Concello de Lugo leva anos retrasando a construción do Centro do Sagrado Corazón porque non pon a disposición os terrenos. E vai en orzamentos, pero que non se pode executar porque o único que ten que facer o Concello é poñer os terrenos e non os pon. E mentres avanzan o Outeiro de Rei, o Centro de Saúde da Milagrosa, o de Becerreá, o de Antas de Ulla, por certo, que teño aquí anotado o nombre e xa me despistaba, o de Antas de Ulla, señora Porto, o de Meira ou o de Ribadeo, sin sectarismo ningún, como ve, aquí invírtese onde se necesita, non pola cor político de quen goberna, non. A Xunta carece de sectarismo, copian un pouquiño máis. Infraestructuras piden tamén. Piden cousas que boicotean, como a apertura do aparcamento da Avenida de Obregón aquí en Lugo. Volvo a apelar ao alcalde. Piden o desdobramento de Nadela Sarria, cando xa está en proxecto e en breve en licitación. E despois continuar, que supoño que irá por aí tamén o presidente da Diputación, continuar a Monforte, por suposto. Piden a conexión da A6 co polígono das Gándaras. Xa está anunciada pola conselleira nas seguintes fases do polígono, pero é que é ilegal facer unha conexión directa. Hai que facer, como ben sabe, a través dunha vía de servicio. E que o que piden é ilegal. Hai que saber ata redactar para presentar enmiendas. Pero claro, para iso hai que traballar, que é o que non fai o señor Besteiro. E en Augas dice que son pactos con amiguetes. Oiga, pois serán amiguetes a alcaldesa de Burela, o alcalde de Foz e moitos outros que levan tamén fondos de Augas. Gracias, señor Mejide. Bien, agora por o grupo do BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Bo día, deputadas e deputados e persoas que nos acompañan. Ben, señora Meijide, debatir con vostedes sobre orzamentos despois de algunhas afirmacións que fixo aquí, pois non é doado, porque fixo unha afirmación que nadie sabía, que os orzamentos se financian con impostos. Para sorpresa de toda esta sala e de todo o público que nos pode ver, o que pode decir o portavoz do Partido Popular é que os orzamentos da Diputación se financian con impostos. Grazas por iluminarnos, igual que volver a mezclar o gasto comprometido co executado, que o mellor, eu creo que en vez de mentir, o mellor o que é, como lle apuntaba tamén o señor Rivera, é falta de xestión para aprender que un orzamento compromete os gastos e despois hai que licitar e executar as obras e iso ten uns trámites e uns prazos legais e aí é cando se finaliza o prazo, pero esta Diputación ten un nivel de execución moi alto para calquera que teña un mínimo de experiencia e analice os datos con un mínimo de coherencia. E despois tamén nos dixo que se viña aquí a politizar. Claro, como non é un foro político e non estamos facendo política, vostede ao mellor compra discursos da ultradereita onde queren facernos ver que facer política é malo, pero nos facemos política, llevou. E despois di que esta moción cuestiona o traballo de xente do PSOE, pero, home, eu creo que esta moción, calquera caleo que cuestiona é o compromiso do Partido Popular con esta provincia. E despois sí que enlazou cousas que ten razón. A Xunta de Galicia leva moitos anos metendo en orzamento cousas para esta provincia que despois non cumple. Eso é o que resumiría en breve a política da Xunta de Galicia con a provincia de Lugo. Porque, por exemplo, a autovía Nadela Sarria. Presumen, pero mira, non teñen ni siquiera licitada a obra. Aínda que vostedes prometeron en varias ocasións que estaría rematada no ano 2023. Agora volven a anunciar a bombo e platillo que a aprobación do proxecto. Pero ni siquiera licitaron. Con moita sorte, os lucenses veremos esa obra rematada no 2028 se non volven a incumplir. Pero pasa tamén con a vía de alta capacidade da costa norte da Mariña. Levan 25 anos e volven un ano máis a orzamentar 4 millóns de euros que nunca executan. O goberno do PP non moveu un papel nesta estrada.
esencial para a vertebración da comarca da Mariña dende hai 8 anos. Claro, presumendo que os orzamentan, pero despois a realidade é esta. Ou tamén co Porto Seco de Monforte, que volven a orzamentar 500.000 euros no papel que nunca materializan, mentras esa infraestructura que anunciaron como grande centro logístico da Galiza convértese nunha enorme silveira. Claro, señora Meijide, que non vale de nada poñelo no papel. E nesta provincia van moitas cousas, porque poderíamos seguir con varias. Falou tamén, por exemplo, da Ronda Leste. Oiga, eu creo que están as hemerotecas. Primeiro, paralizaron a vostedes, porque houve resposta social e tiveron medo e tiñan caducado o estudo de impacto ambiental. E agora anunciaron moitas veces que o iban volver a facer, pero fixéronno. Non. Entón, minten cando dicen que van invertir en Lugo para eso, porque non o van facer. Pero tamén, xa que citou varias cousas da cidade de Lugo, pois está o cuartel de San Fernando, o posible museo da romanización, que en 2025 metían 500.000 euros e volveronnos meter, pero e que fixeron en 2025? Nada. Non moveron ni un solo papel. Eu mismo volverán facer no 2026. E despois queren tratarnos de parvas e parvos as veciñas e veciños da provincia de Lugo dicíndonos que van a invertir non sei cal. Pero se non gastan nin siquiera o que poñen nos seus orzamentos. E esa é a realidade do respecto e o que lle importa ao Partido Popular a provincia de Lugo, porque paralizan todos os proxectos. Podemos falar tamén do edificio das Nais, que orzamentaron 3 millóns de euros e nada fixeron. Nada fixeron. Polo tanto, vostedes o único compromiso que teñen con esta provincia é vender propaganda. E é máis, vese que non teñen ningún outro proxecto, porque o único titular que queren sobre os orzamentos desta Diputación é que poñan a prensa que se levantaron na votación. Pues moitas gracias, señor Castro. Segundo turno, señora Porto. Ben, na primeira intervención fixenlles alusión ás débedas históricas con esta provincia en materia de servicios sociais, saneamentos, abastecemento, estradas, polígonos, pero que, ademais, eu creo que vostedes comparten con nós que Rueda debería, alo menos, non mentir. E que non o faga cando fala de cuestións tan sensibles como pode ser educación infantil, cando di que vai ser universal e gratuita. Minte, porque non é universal, porque nin sumando as plazas públicas e privadas chegan para atender a todos os menores en edade de educación infantil en Galicia, e tampouco é gratuita cando temos que asumir as escolas infantís desde moitos concellos privando aos nosos veciños de inversións que poderían ir con cargo a eses fondos. Estarán de acordo, verdad, en que non deberá de mentir. E voulles falar tamén en materia de vivenda, porque eu non sei se vostedes entenden a conselleira, a min cóstame moito seguila. Ofrece unha ensalada de cifras que son contradictorias entre elas e que nada teñen que ver coas necesidades dos concellos como Lugo, Barreiros ou Monforte, entre outros. Primeiro anunciou 5.000 vivendas só na Coruña. Despois pagaron unha páxina de publicidade na prensa e baixaron a 3.000 en toda Galicia. E agora dinos que pola vía do medio, que sobre 4.000 vivendas, e a verdade é que tanto teñen 3,3.000, porque o único que fan son anuncios falando de vivenda para non facer nada en vivenda, tal e como acontece no Valadouro, no que non licitan, ofrecen apoio técnico ao Concello para que poida licitar. Así que tampouco teñen credibilidade nesta materia. E temos o señor Meijide rellenando minutos neste pleno, sin decir absolutamente nada, pero eu vou aclarar unha cuestión. Os socialistas non confiamos só entre nós, é dicir, nos nosos compañeiros e compañeiras, senón que tamén confiamos no noso traballo, porque sabemos que lles está molestando, señora Meijide, porque lles está molestando. E por iso traemos esta moción aquí, porque queremos saber se vostedes, representantes políticos do Partido Popular nesta provincia, se están ou non dispostos a exixirlle á Xunta de Galicia, aos seus compañeiros na Xunta de Galicia, a que cumplan con esas débedas históricas da provincia. Pedímoslles que apoien que a Xunta de Galicia cumpla con esta provincia.
E as esmendas ás que vostede se refería do Partido Socialista no Parlamento de Galicia non son para concellos amigos do Partido Socialista. Non reinterprete, señora Meijide. Son promesas incumplidas nesta provincia por parte da Xunta de Galicia. Moitas delas, por certo, en concellos gobernados por alcaldes do Partido Popular que non teñen o valor de dicirlles aos seus propios compañeiros na Xunta que non cumplen cos seus concellos. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Segundo turno, don Antonio. Señora Porto, ve como hai que ler estudar un pouquiño máis. Joder, xa o deben facer tamén os seus compañeiros no Parlamento. O Esteiro e a señora Méndez deberían xa estudiar e ler un pouquiño máis. Pero vostede, eu teña por encima, eu penso, ou espero de vostede máis que deles. É dicir que non se están facendo vivendas. 2.985 vivendas están agora mesmo xa en construción ou licitación en neste momento. De centos delas nesta cidade. Non fai falta que vayamos moi lonxe, se quere despois ensínolle onde están os bloques e incluso xa as obras. Se non o alcalde estou seguro que a pode acompañar. E en 2026 van a estar 4.000 en marcha. O obxectivo son 8.000 na legislatura e xa vai en máis do 50%, como digo, a principios de ano estará máis do 50% licitado. Por tanto, estudie un poquinho máis. E o señor Castro fíxonos tamén outro resumen executivo. Que tampouco lle gustou a intervención da súa compañeira, tuvo que enmendala, e fíxonos así un resumen do que para ele lle pareceu o pleno. Eu agradezco tamén, porque é importante saber a opinión de todos. Pero, claro, que tomar leccións dun partido como o seu, señor Castro, sobre todo en materia autonómica, a verdade é que ten delito, porque claro, que os seus representantes do Bloque Nacionalista Galego en Santiago, porque o traballo é inxente, igual que o seu, parecido ao seu. De feito, o coñecemento do Bloque Nacionalista Galego Autonómico sobre a provincia de Lugo é brutal, porque a señora Rodil saliu dicindo que o Centro de Autismo de Galicia que se estaba construindo en Friol era unha invención e que non existía nin había nin unha pedra. Home, este señor foi esa mesma tarde a enseñarlle que as obras xa están prácticamente rematadas. É que non saben nin por onde andan, é que non se molestan nin ir a Friol a ver como está os anuncios, é que son tan vagos, que resultan bochornosos. E ese é o que temos en Galicia, ese é o que queren para Galicia. Miren, pero polo camiño olvídaselles piden investimentos en educación, pero olvídaselles de poñer en valor os 3.500 nenos que se están beneficiando da escola gratuita, da escola infantil gratuita, e de que non paga ningún estudante galego dende que nace ata que acaba a universidade ou a formación profesional. Somos pioneiros, pero eso non o poñen en valor. Tampouco poñen en valor que non se pague o transporte co bono xente nova e que isto beneficia a 10.400 estudiantes da provincia ou 243.000 desplazamentos gratuitos. E os maiores de 65 anos, o mismo. Tamén 80.000 viaxes e 10.000 lucenses que viaxan gratis cando superan os 65 anos. Tampouco poñen en valor todo o investimento que se está facendo en incrementar a dependencia en centros de saúde mental, reformar as residencias autonómicas que temos nesta provincia. Ou en materia de industria, en seguir ampliando os polígonos industriais. Tamén, de paso que vamos a ver os edificios en construcción, se queren vamos a ver os polígonos en ampliación. E se quere, seguimos falando de outras partidas que non se poden executar pola axuda de Silvia. Moi ben, pois rematou o seu tempo, agora ten a palabra o señor Castro. Ben, señora Meijide, a verdade é que non esperaba moito de vostede, pero a veces tamén son inxenuos, pero un pouco máis. Mire, tomar un lasus por o traballo dunha persoa, para eso poderíamos decir que Feijóo confunde quen escribe os libros ou o título dos libros con a data, ou varias veces que se confundía e ni siquiera sabían que cidade estaba ou poñía a Murcia en Andalucía, por decir algo. Pero mire, para que lle quede moi claro, a señora Olaia Rodil como parlamentaria é infinitamente mellor que vostede e que a maioría dos parlamentarios e parlamentarias do Parlamento galego. E o traballo que fai é inxente. E o gallá, todos os que nos dedicáramos á política tivéramos a súa dedicación ou parecida. Eso para que lle quede ben clariño. E compare o traballo de calquer deputado do Partido Popular co que fai Olaia Rodil en estadísticas. E veremos quen é traballadora e quen non o é. Porque aquí, para decir tonterías, están os micros abertos, pero a realidade
está nos datos. E despois, mire, entre algunhas tonterías que dice algunhas verdades, porque dixo, sin poñerse rojo e sin pensar no que dice, supoño, que a provincia de Lugo estaba nun momento peor de 18 anos. Claro, pero eu despois digo, a ver quen gobernou a Xunta de Galiza, pero gobernou o Partido Popular. E quen ten as competencias en infraestructuras, sanidade, educación, servicios sociais? É a Xunta do Partido Popular, en vivenda. E vostede dice, despois de gobernar este país 18 anos, que a nosa provincia está no peor momento. Home, pois dígalle aos seus compañeiros que gobernan este país e teñen infinitas competencias máis que esta Diputación. Trata de culpar a Diputación de Lugo de todos os males da provincia. Eso non lle cree nadie. Eso non lle cree nadie. Teñen destrozada a atención primaria, con unha folga xa convocada. A educación peor que nunca, por moito que presuman. Peor que nunca, pero vayan aos colexios. Vayan aos colexios. Se fan cousas como en Sarria, que cando hai xente e teñen que facer un grupo novo, trasladan os nenos a outro colexio para non ter que facer un grupo novo nun colexio. Esa é a política de educación, por aforrar. Pero claro que estamos mal, porque levamos décadas prometendo inversións nesta provincia que nunca chegan. Pero eso é con gobernos do Partido Popular. E vostede dixo aquí claramente. E presentan uns orzamentos nos que volven mentir, engañar os lucenses e lucenses. Porque levamos moitos anos vendo reflexados nos orzamentos inversións para esta provincia que non se materializan nunca. E é o que van volver facer. Moitas gracias. Doña Pilar, turno de peche. Ben, pois rematamos xa, señora Meijide, explicándolles claramente que é o que buscábamos no seu apoio a esta iniciativa. Primeiro, que a Xunta de Galicia estuda e atenda as necesidades relativas a esta provincia, incluídas no conxunto de enmendas presentadas ante o Parlamento de Galicia polos diferentes grupos parlamentarios, significadamente polo Grupo Socialista ou BNG. Segundo, que se garantan a execución das partidas orzamentarias prometidas, que se garantan as que prometeron, señora Meijide. Queremos saber se están de acordo con nós ou non. Que se garantan os fondos de 82 millóns de euros que son imprescindibles para o desenvolvemento de proxectos municipais nos diferentes concellos da provincia en materias vitais como son a sanidade, o benestar social, a educación ou as infraestructuras. Teña vostede en conta que o 50% das que pedimos van dirixidas a concellos desta provincia gobernados por un alcalde que non é socialista, señora Meijide. E, por último, que tamén sexan sensibles ás reclamacións que non implican inxección directa de fondos. Gracias. Moi ben, pois, brevemente, señora Meijide, usted me dixo que fora parlamentaria, efectivamente, aprendí moito, traballei moito naquela casa, e, por tanto, aprendi moito de todos os compañeros diputados daquelas dúas legislaturas, da sétima e da octava. Pero, mire, eu creo que se vostedes fan o que dixo o presidente que iban a facer para recuperar un olvido, para recuperar ustedes un olvido en relación co moratorio do eucalipto, buscando un oco xurídico, iso é textual, se se atopa un oco xurídico para un olvido sobre a moratoria do eucalipto, se pode buscar un oco para as outras emendas. Porque as emendas que se debaten en comisión se poden aceptar ou rechazar e incluso as que se aceptan quedan vivas para o pleno. Non son aprobadas en comisión xa de por sí, non? Ten que ir ao pleno despois e o pleno vota. Por tanto, seguro que atoparán tamén, se queren alguna, un oco xurídico para esas emendas das que están falando agora os voceiros do BNG e do Grupo Socialista. Ben, é unha aclaración que, como vostede me dixo que sabía que moi besto, pois sí que o sei, moitas gracias. E vamos a votar a iniciativa que propón o Grupo Socialista en relación coas emendas presentadas no Parlamento de Galicia para os presupostos do 2026. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, votos en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada esta proposta do Grupo Socialista. Pasamos ao punto número 8.
de unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia e tamén á Universidade de Santiago de Compostela o recoñecemento da capacidade formativa no campus de Lugo dos cursos clínicos do grado de Medicina. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Pues moitas gracias. E novamente ten a palabra a señora Porto para expoñernos a iniciativa. Gracias de novo, señor presidente. Bueno, a verdade é que recentemente as universidades de Coruña e de Vigo comenzaban a expresar nos medios de comunicación que estaban interesadas en abrir novas facultades de medicina nos seus respectivos campus. Dende a Consellería de Sanidade e Educación reaccionaron convocándoos a unha reunión onde se acordou a descentralización dos cursos clínicos de grau medio de medicina, isto é, cuarto, quinto e sexto, mantendo así a Facultade de Medicina de Santiago como única en toda Galicia, pero colaborando os outros campus na formación dos seus alumnos durante os cursos anteriormente comentados. Ben, nós queremos compartir con vostedes a seguinte reflexión. O campus de Lugo pertence á Universidade de Santiago, polo que xa estaría representado nesa reunión a través da mesma. Nas áreas de xestión integrada da provincia de Lugo fórmanse os residentes das distintas especialidades médicas que hai en España, polo que hai profesorado o suficientemente cualificado para poder realizar a docencia que implicaría esa descentralización. Entendemos que antes de tomar decisións deberíase de ofrecer unha amplia información respecto das intencións destes encontros ás administracións locais, ás institucións en xeral da provincia de Lugo, tamén aos e ás profesionais sanitarios, aos sindicatos, aos empresarios, aos colectivos sociais e á cidadanía de Lugo, porque algo teremos que dicir ao respecto. O campus de Lugo posúe un recoñecemento que se vería apuntalado con esa descentralización e con capacidade tamén para absorber os alumnos correspondentes. O principio da equidade educativa para os residentes desta provincia estaría así en liña coas normas educativas propostas en distintas ocasións polo Reitorado da Universidade de Santiago, o que a súa vez iría na liña das Consellerías de Sanidade e Educación da implicación de todo o sistema sanitario de Galicia na formación dos estudantes do grau de Medicina. Non podemos esquecer que o campus de Lugo e a súa provincia teñen que acordarse da Lei de Ordenación do Sistema Universitario de Galicia, que foi asinada polo presidente da Xunta de Galicia, Fernando González Laxe, e que fixo posible a creación das universidades de Vigo e da Coruña, así como dos campus de Pontevedra, Ourense, Ferrol e Lugo. Tampouco podemos esquecer o Sistema Universitario de Galicia, que fai referencia ao equilibrio territorial e aos campus universitarios. En concreto, recolle que as universidades procurarán a maior adaptación posible de todos os seus órganos de goberno, centros e estruturas e a súa respectiva estrutura territorial por campus nun marco de equilibrio territorial dentro do ámbito da comunidade autónoma. Tamén contempla que a Xunta de Galicia, dentro do ámbito das súas competencias, establecerá as accións e medidas necesarias para contribuir a conseguir o equilibrio entre os diferentes campus. Por certo, tamén esa lei se refire á implantación de titulacións e centros e di que hai que cubrir as necesidades de tituladas e titulados e tamén contén que hai que aproximar a oferta á demanda social e ás previsións profesionais e laborais, algo que a Xunta parece non ter capacidade de garantir no eido da medicina, polo visto, a toda agora. E sobre os fins da coordinación universitaria, recolle a promoción da cooperación entre as universidades galegas e as restantes administracións públicas e outras institucións para a execución de proxectos de interese xeral. Polo tanto, tendo en conta tamén a nova, coa que nos levantábamos hoxe a mañá e xa viña sonando algo de atrás, de que a Facultade de Medicina de Santiago se pronuncia en contra da descentralización desta formación, nós, dende o Grupo Socialista nesta institución, queremos que, por parte da USC, se considere a capacidade que ten o ULA dos seus profesionais sanitarios e tamén do campus de Lugo para formar estudantes do grau de Medicina nos mesmos termos que se fai
segundo a súa valoración coas universidades de Vigo e da Coruña. É dicir, nos pedímoslle, en caso de que se produzca esa descentralización, solicitámoslle á USC o recoñecemento da capacidade formativa do campus de Lugo nos cursos clínicos do grado de Medicina. E tamén que no caso de que se producise esa descentralización, que antes de tomar a decisión definitiva, a Xunta de Galicia e a Universidade de Santiago de Compostela consulten os colectivos profesionais que están implicados, pero tamén as institucións, a comunidade universitaria e os representantes sociais de Lugo. E, por último, tamén queremos que, se se producise esa descentralización, no marco deste proceso se garanta o mantemento da personalidade como centro independente da Escola Universitaria de Enfermería do campus de Lugo no seu proceso de integración na USC. En definitiva, que se nos trate como campus igual que se trata os outros de Galicia. Gracias. Moitas gracias, señora Porto. Polo Grupo do Partido Popular ten a palabra don Javier Balado. Gracias, presidente. Bueno, bon día a todos e todas, presidente, deputados e deputadas e demais persoas presentes neste salón de sesións. Ben, nosotros o que vemos, en primeiro lugar, é que temos que advertir que nesta moción que vostedes nos propoñen, no terceiro punto, repiten unha proposta de acordo que xa foi aprobada no anterior pleno do mes de outubro, como é, ademais, aprobada como moción, como é a integración da Escola de Enfermería na USC como centro autónomo, algo que nós non entendemos, é dicir, non entendemos como nunha moción se pode traer no mes seguinte unha proposta de acordo que foi aprobada como moción no pleno do mes anterior, porque aprobaron vostedes, entón non ten sentido aprobar dúas veces as mesmas peticións, pero, bueno, se isto é o que queren, nosotros temos que volver a repetirlles, a dicirlles o que lles dixemos no pleno anterior, que a integración de enfermería é un cambio administrativo demandado por as propias universidades para posibilitar que os centros superen as avaliacións, sobre todo as verificacións e o cumprimento da normativa impulsada polo Ministerio. Ten un beneficio directo, como lle dixemos no pasado pleno, no que o alumnado se vai poder beneficiar da matrícula gratuita. Eu creo que eso xa é un punto positivo a ter en conta a hora de integrar a Escola de Enfermería. E, ademais, é un acordo decidido, un paso decidido cara a mellora da formación sanitaria a través de medidas que buscan elevar a calidade do ensino universitario e, sobre todo, incrementar o número de profesionais formados nas universidades. Polo tanto, o que vemos é que vostedes, sexa neste punto, sexa na moción en conxunto, o que fan é intentar crear problemas onde non existen e, ademais, cunha doble vara de medir. Criticaba vostede antes, na anterior moción, a incongruencia deste grupo, pero antes de criticar a incongruencia do grupo de enfrente, ten que examinar a súa, a do seu grupo, porque vostedes son incongruentes. É dicir, o que cuestionamos xa no pasado pleno, neste punto, volvemos a advertilo neste, é dicir, por que non poñen o foco de atención na integración da Escola de Relacións Laborais adscrita a esta institución no seu proceso de integración na USC? Por que con enfermería o fan e con relacións laborais non? Cando asinaron tamén un protocolo como tiveron que asinar para integrar, como se tivo que asinar para integrar a Escola de Enfermería. Polo tanto, eu creo que quedan vostedes en entredito con cuestións como esta, porque se ve que ante supostos de feito idénticos vostedes aplican distinta vara de medir. Nun caso critican e no outro non critican para nada. En relación ao fondo desta moción, o tema o recoñecemento da capacidade formativa do campus de Lugo, nós temos que dicir que aquí a Xunta de Galicia foi congruente sempre, defendeu sempre o mesmo, un grado de medicina forte, competitivo e descentralizado, que multiplica capacidades na formación e, ademais, que hai que ter en conta que máis facultades non significan máis prazas, nin máis calidade, que parece que é o que todos queremos, é o que vostedes queren, é dicir, isto supón debilitar o sistema, dispersar recursos e duplicar custos. Polo tanto, eu creo que desde a Xunta de Galicia se actúa acertadamente cando se fai ou cando se manifesta que a planificación médica se debe facer con rigor e con visión a longo plazo e, sobre todo, ter en conta que os hospitais son de toda Galicia. Polo tanto, nós vemos que vostedes, con esta moción, o que pretenden facer é o que fixeron no pasado pleno do mes de outubro coa moción de enfermería. É puro oportunismo para facerse ver. Vostedes o que buscan é precisamente a división, o desacordo,
buscan fracturar, buscan desestructurar. E, ademais, claramente, vostedes atacan o principio da autonomía das universidades, porque no segundo punto da proposta de acordo, vostedes, nesta redacción, atacan certamente a autonomía universitaria. Dicen, antes de tomar decisións definitivas neste eido, a Xunta de Galicia e a USC consulten aos colectivos profesionais. Miren, a Xunta de Galicia, pois, pódeselle pedir, lóxicamente, como non, pero presionar desta maneira a Universidade de Santiago de Compostela é certamente cuestionar a autonomía universitaria. Polo tanto, nós o que lles temos que dicir é que isto deriva dun acordo que é positivo para a mellora da formación de médicos, sobre todo para Galicia, e este criterio de que, como os demais teñen, eu tamén teño que ter, pois non pode ser lóxico, nin pode ser válido. Eu tamén, como alcalde do Concello de Castro de Rei, pois me apunto a que se cada Concello de Galicia dos 313 quere ter unha facultade de medicina, porque non nos imos apuntar. Se todos podemos facer valer o noso dereito en igualdade de condicións, pois podemos pedilo e tamén teríamos que ser escoitados. Por lo tanto, eu creo que vostedes equivócanse con esta moción e, sobre todo, co seu plantexamento. Nada máis por esta primeira intervención. Moitas gracias, señor Balado. Doña Iria, polo grupo do BNG. Grazas, presidente. Ben, como dicía o señor Balado, voltamos a falar do campus de Lugo este mes despois do debate de outubro. E o señor Balado voltou a facer hoxe o que xa fixo en aquel momento, que é retorcer os datos que temos para que parezca que non queremos un simple cambio administrativo, pero non se trata deso, porque do que nos preocupa é o que lles preocupa a xente, os estudantes, os profesores, os directivos da Escola de Enfermería, que pase como sección subordinada á Facultade de Compostelá, porque pechar unha sección é moito máis fácil que pechar un centro asociado, e iso é o que queremos, que se manteña como centro asociado independente. Dicía outro día que se víamos todo gris, que se inventábamos bulos. Bueno, hoxe pouco lle faltou dicir eso. Para gris ou para bulos, o que mencionei eu o último xoves de outubro, que falaban da posibilidade dunha nova facultade de enfermería privada, e por iso se quería facer este cambio, e voilá, aquí está, non había que agardar moito, 12 de novembro, non había que agardar moito para desmentir o señor Balado. Non é que nos imaginemos cousas, non é que inventemos bulos. Efectivamente, as sospeitas eran certas e pode que haxe algún interese por parte do PP a fronte da Xunta de Galiza de eliminar unha escola de enfermería para quitarlle pedriñas do camiño á 9ª Facultade Privada de Enfermería de Galiza. Que igual non hai tanto revuelo con isto da descentralización de medicina como que debería que haber con isto, que é que estamos descapitalizando o ensino universitario público para quitarlle problemas ao ensino privado. Chámeme conspiranoica se quere, señor Balado, pero co PP a fronte da Xunta de Galiza nada é casual. O mes pasado debatemos do percorrido profesional e docente da Escola Universitaria de Enfermería e do enorme impacto na cidade cas súas 5 décadas de formación formando profesionais cualificados para o sistema sanitario, o que lle chegan á escola unha reputación fora de toda a dúbida, unha gran demanda e un recoñecemento no ámbito da saúde indiscutible. E por iso non podemos perdela. Non podemos perdela como centro independente. Non a podemos perder, incluso podería ser o momento de sumar e apostar por facer un campus máis grande. Outro día, durante o debate onde o BNG suxerimos que este cambio podía ser reversible no canto de crecer, medrar e incluso poder ter unha facultade de enfermería que poida acoller outro tipo de cursos. Por iso, dende a reivindicación que facemos de que o campus de Lugo é un campus de excelencia que non de periferia, como poden pensar dende a Xunta de Galicia, e no que é necesario moito máis investimento do que recibe, podemos demandar incluso que se nos inclúa na negociación que se está a levar a cabo entre estas universidades e que se considere a Lugo e o ULA para a formación de estudantes do grau de Medicina, xa que hai experiencia sobradamente xustificada para demostrar que é posible esa formación, contando, por suposto, cos profesionais, ca Escola de Enfermería, con todos os axentes implicados e cas institucións tamén, e así poderíamos colaborar en recalcar a autonomía organizativa, de xestión e de peso institucional da propia escola. Decía o señor Balado que se todo o mundo pode pedir, que el tamén quere pedir que se den cursos de medicina no seu concello. Eu creo que o señor Balado que debería pedir é unha atención pediátrica digna, que é o que neste momento reclaman as familias de Castro de Rei. Alégrome
Alégrome, porque esta mesma semana, cando nos faltou o médico en Castroverde, tamén se queixaban as familias de que na Chaira tiñan unha deficiente atención pediátrica. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Dona Pilar, segundo turno. O Universitario de Galicia recolle no seu artigo 54 sobre fins da coordinación universitaria a promoción da cooperación entre as universidades galegas, as restantes administracións públicas e outras institucións. E sigue, xa llo dixen, na miña primeira intervención, dito de outro xeito, a Xunta de Galicia ten incumplido a súa propia lei cando non foi quen de impulsar antes o diálogo e a cooperación interuniversitaria. Esa é a realidade, señor Valado. E mire, o certo é que esta é unha proposta, unha moción que xa sabíamos que non lle iba a gustar ao Partido Popular, porque fala de cousas que a vostedes non lles gustan. Fala, por exemplo, de apostar de verdade polo ensino superior público, fala de encarar con intelixencia o déficit de médicos e persoal sanitario que ten a nosa provincia, fala de acordar con estudantado, fala de acordar con profesorado, fala de acordar con todos os campus de Galicia, non con só os que dependen da Universidade de Vigo e de Coruña. Por que se esquecen de Lugo, señor Valado? Por que vostedes que están aí sentados non defenden o campus de Lugo e permiten que os seus compañeiros o castiguen? Mire, a min isto recórdame cando Castelao dicía aquelo de mexan por nós e temos que dicir co chove. Bueno, pois non sei se é peor o de calan por nós, señor Valado, porque se nos exclúe dun debate da mesa de decisións. E mire, o debate non pode suceder simplemente a tres bandas, entre Santiago, Vigo e Coruña, entre Xunta, Vigo e Coruña, enténdame ben, señor Valado. Os tempos de Galicia cambiaron e xa non se define do mesmo xeito. Non sei cales son os planes das universidades de Vigo e Coruña, para os campus de Ourense, para o de Pontevedra ou para Ferrol, pero sí que teño claro que dende Lugo nós imos reivindicar o papel do campus de Lugo, como fixo, por certo, sempre esta administración, gobernada polo PP ou non, gobernada polo PP ou polos socialistas, gobernada polo PP, os socialistas e o Bloque Nacionalista Galego. Señor Valado, a Deputación sempre defendeu o campus de Lugo. Esperamos atopalos aí, porque non nos parece ben que non se tiveran en conta as capacidades dos profesionais sanitarios. E non pode ser que a Xunta de Galicia, pola súa parte, o tempo que quere retirarlle a Escola Universitaria de Enfermería de Lugo a condición de centro independente e autónomo, aparezca co anuncio de que se lle dá licencia a unha titulación de enfermería na universidade privada, señor Valado. Non é de recibo, porque compre lembrar que os grandes impulsores do sistema universitario fomos os socialistas con González Laxe na Xunta de Galicia e vostedes, dende aquelas hasta ahora, non fixeron moito en favor do sistema universitario. Mais ben, se dedican a liala. Non sei o que creen nin o que queren, pero sí que me gustaría que votaran a favor nesta moción para defender o campus de Lugo no caso de que se produzca ese feito que nos referíamos ao principio. Gracias. Gracias, señora Porto. Señor Valado, segundo turno. Sí, gracias, presidente. Bueno, señora García Porto, mire, recoñezo, ustedes o que queren é ter algo que dicir sempre. Sempre que a Xunta de Galicia leva a iniciativa nalgúnha proposta que afecta á universidade ou que afecta ao ensino, vostedes queren ter algo que dicir e o que fan é, cando non poden dicir nada lóxico, pois inventan ou crean bulos, efectivamente. Entón, neste caso, a que xogan? Xogan a dividir, xogan a desestruturar, xogan a que haxa desacordo, aínda que saben que este é un acordo adoptado no ano 2015, pero nestes anos non dixeron nada. Cando dicen? Agora, porque queren que o proceso non siga adiante. E lle volvo a decir, un exemplo claro é o da integración da Escola de Enfermería. Foron vostedes os mesmos que crearon o bulo de que se iba a pechar a Escola de Enfermería. E son vostedes os que, ante supostos de feito idénticos, como pode ser o da integración da Escola de Relacións Laborais, nun caso dicen e protestan e poñen peros, e noutro non dicen absolutamente nada. Por lo tanto, nós o que lles pedimos é esa mesma congruencia que vostedes demandaban na moción anterior. Aplíquena. Aunque lles afecte o suposto de integración da Escola de Relacións Laborais, utilicen o mesmo criterio. É a mesma vara de medir. E a vostede, señora Castro, tamén dicirlle que non minta, pedirlle que non minta, porque este bulo que vostedes crearon co feito de que a pediatra iba a deixar de
asistir nos concellos de Cospeito, Castro de Rei e Outeiro de Rei é unha solene mentira. A pediatra sigue prestando servicio ali e se a pediatra quixese cesar, sería sustituída por outra pediatra. Por lo tanto, non inventen. O que lles pedimos é que non inventen, porque isto de ver fantasmas onde non os hai, cando non hai, pois evidentemente haberá que criticala, pero cando estamos recibindo os mesmos servicios pediátricos que viñamos recibindo o mes pasado e o mes anterior, pois non hai motivo para cuestionalo. E respecto a este acordo, o que lles temos que dicir, mire, isto xa ven de vello, ven de atrás, é unha decisión, esta decisión de trasvasar parte da docencia ás dúas urbes galegas, a Vigo e a Coruña. Isto deriva dun convenio asinado no ano 2015 polas 3 universidades galegas, polas 3 universidades, señora García Porto. En base ao cal, a Universidade de Santiago de Compostela cedía parte das clases ás universidades de Vigo e da Coruña, tendo en conta que as prácticas de sexto curso xa funcionaban desta maneira. Polo tanto, con alumnos, por suposto, repartidos en todos os hospitais galegos. Aquí non se está dicindo nin que o Lugo non teña especialistas debidamente formados, nin que efectivamente non se poida ter en conta o hospital universitario, que ademais é un hospital universitario. Aquí o que se defende é a viabilidade dun acordo acadado hai anos polas 3 universidades galegas que efectivamente supón a creación de 2 novas unidades docentes e que establece a creación de profesorado mixto e unha serie de parámetros que efectivamente as universidades queren cumplir. Nada máis. Nada máis e moitas gracias, presidente. Moitas gracias, señor Balado. Dona Iria, segundo turno. Gracias, presidente. Miren, dende o BNG coincidimos plenamente ca intervención da compañera Pilar Porto, defendemos un ensino universitario público de calidade e non podemos menos que defender o campus de Lugo, defender que non se resten opcións universitarias ao noso campus e velar sempre polo aumento das mesmas, sempre cando se consulte cos axentes implicados, porque se non hai nada de malo, se todo se fixo ben nesta decisión, por que non se tivo en conta o equipo directivo da Escola de Enfermería? Señor Balado. Por qué? Por que se tomaron todas as decisións sin ter en conta o campus de Lugo? Dígame. Aí está. Non se consultou cos axentes implicados como a escola, os colectivos, as institucións e os representantes sociais. Eu reafírmome no apoio do BNG de forma incondicional. Imos seguir defendendo o noso campus porque é moito máis que un lugar onde estudar, forma parte da cidade e enriquecenos a nivel provincial. E creo que ambos os dous partidos que formamos o goberno provincial estamos de acordo en seguir loitando polos intereses da provincia a calquera nivel, incluso no académico. Dicía a compañera Pilar Porto antes, unha institución que sempre apostou polo campus de Lugo cando gobernou o PP, cando gobernou o PSOE, e agora son vostedes quen lle dan a espalda. A min gustaríame non atopalos aí, porque ao final sempre votan en contra por levarlle a contra este goberno provincial. Animamos o PP a sumarse a unha defensa certa dos e das lucenses, a un polo de coñecemento que é o campus de Lugo que podería medrar simplemente. E con respecto a este bulo que dice que eu me invento, mire, 19 de novembro, familias de Castro de Rei e Cospeito denuncian os recortes na atención pediátrica na Terra Chá. Eu non me invento nada. Minten as familias, señor Balado. Dígame se minten as familias. Minten as familias? Temos un minuto para agardar a súa resposta. No, pero escoito eu se dice se minten ou non, non pasa nada. Non se atreve a dicir que minten as familias, verdade? Pois este bulo non o fixen eu, señor Balado. Cuo vadis, señor Balado, cuo vadis a quen defenden as familias, o ensino, as familias do bloque. Dice que fixeron este artigo. Minten. Moi ben. Menos mal que isto queda grabado para que o vexan todas as familias dos seus concellos que non van ter atención pediátrica. Grazas. Moitas gracias. Doña Iria, este é un debate e este fixe un interrogatorio tremendo aí ao señor Balado. Último turno, señora Porto. Señor Balado, brevemente, mire, non era un bulo da Escola de Enfermería, simplemente era o traslado das inquietudes e necesidades por parte da comunidade educativa e do alumnado, pero vostedes non quixeron nin escoitar nin entender. Mentira, falsidade pola súa parte, porque a Escola de Relacións Laborais ten un protocolo asinado entre o USC e o patronato da Fundación Campus. Polo tanto, vostede minte cando di esas cuestións aquí neste pleno. E agora, o certo é que os socialistas reclamamos que no caso de que se leve a cabo o proceso de descentralización
da formación da Universidade de Medicina de Santiago se faga tendo en conta os recursos sanitarios e educativos desta provincia. Defendemos o campus de Lugo, señor Valado. Gustaríame que vostedes estiveran tamén aí, como estuvo, por certo, de xeito absolutamente eficiente e eficaz esta Diputación, como lle dixen antes, gobernara quen gobernada. Pero para vostedes demostran unha vez máis que é máis importante o seu partido e os seus tapadillos que esta provincia. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Sometemos a votación esta proposta. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, votos en contra 12, non hai abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta proposta para que, en caso de descentralización, tamén Lugo teña capacidade formativa nos cursos de medicina. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para solicitar á Xunta de Galicia as medidas urxentes necesarias para a posta en marcha dun plan real de recuperación do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Daniel García. Bos días a todos e todas. No pleno de novembro do ano 2023 defendemos unha moción para evitar a intención do PP á fronte da Xunta de Galicia de pechar os grados de paisaxe e enxeñería civil e de compartir os grados de agrícolas e de forestais coa Universidade de Vigo no seu afán de desmantelar o campus Terra en Lugo. Hoxe traemos este pleno a situación agónica na que se atopa o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, a causa do brutal abandono ao que se viu sometido durante as últimas 5 legislaturas de goberno do Partido Popular, que prexudicou severamente a súa funcionalidade, afectando decisivamente ao desenvolvemento do enclave tecnolóxico agrogandeiro posto en marcha polo goberno do BNG en 2008. O CIAM foi transferido á Xunta no ano 1984 e referente e pioneiro na investigación agraria deste país, entre outras materias, nos sistemas de produción de carne e leite de vacún con base forraxeira, na produción de carnes en zonas de montaña, no uso racional de fertilizantes orgánicos, na relación entre o consumo de forraxes e a calidade dos produtos gandeiros, sen esquecer o papel fundamental desta institución na preservación do patrimonio xenético vegetal. Este desmantelamento de servizos públicos evidencia o abandono e a neglixencia e manifesta a incompetencia dos sucesivos xestores da Consellería de Medio Rural na xestión dos recursos de I+D+I, tanto en materia de persoal como de atención ás necesidades materiais dos centros. En materia de recursos humanos, esta xestión traduciuse fundamentalmente no saqueo de postos de investigación e de apoio á investigación do CIAM. Na anterior RPT eliminaron 12 postos de persoal co deterioro das condicións de traballo, coa obriga por parte do propio persoal de investigador de asumir tarefas de campo, entre outras cousas. Tamén se traduciu na conxelación administrativa dos postos de persoal laboral investigador, doutor e tecnólogo. E tamén na marcha do persoal funcionario de carreira, doutores e doutoras especialistas formados no CIAN e que concursan para outras dependencias administrativas ante as dificultades para desenvolver o seu traballo investigador por falta de medios. Todas estas demandas xa foron trasladadas de xeito continuado á dirección da Axencia Galega de Calidade Alimentaria e á propia xerencia do CIAN, como esta carta asinada por todos os investigadores fixos no pasado 12 de decembro de 2024, que teño aquí presente, en no que se evidenciaba un desprezo total por a trayectoria profesional do persoal investigador, un trato denigrante cara ao persoal e unha anulación do organigrama do propio CIAN. Pero claro, tendo en conta que o actual xerente do CIAN, que foi nomeado polo Partido
polo seu partido no ano 2014 e que acumula denuncias por acoso laboral e que na actualidade está sendo investigado polo destino de varios fondos de axudas europeas, non é de extrañar as toneladas de lixo mediático co que inundan os medios públicos galegos de comunicación para poder tapar e evitar que a súa nefasta xestión trascenda á opinión pública. Un dos exemplos sería o emprego da maior parte do orzamento para a compra de mobiliario e material para o uso exclusivo da parella do propio xerente do CIAN, a que ademais lle foi axudicada casualmente a praza da xefatura do Departamento de Coordinación e Desenvolvemento Tecnolóxico. Nada máis que decir. Saquen as súas propias conclusións. Moitas gracias, don Daniel. Don José Ángel Santos, por el Grupo Popular, ten a palabra. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos e todas. Dende o Grupo Popular, pois, tamén compartimos, recoñecemos o valor que ten o CIAN, o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, para a nosa comunidade. O CIAN é, sin dúbida, un referente histórico para a investigación agraria de Galicia, tamén o é para España. As súas achegas á mellora xenética, á sanidade vegetal e a innovación agrogandeira son indiscutibles e tamén valoradas por este grupo. O que non compartimos para nada é a refutación que ten a visión que ten de abandono a que propón esta moción. Unha moción presentada unha imaxe catastrofista que para nada se corresponde coa realidade do propio centro. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, leva anos desenvolvendo plans de modernización en todo o sistema de investigación agraria, incluindo tamén este centro de Mabegondo. Realizáronse investimentos en equipamentos, recuperándose parte das infraestructuras e melloras nas condicións de traballo de toda a plantilla do persoal. Unha reposición dese persoal investigador está en marcha mediante procesos regulamentarios garantindo, ante todo, transparencia e estabilidade. Estou seguro que se estiveran gobernando vostedes, pois o farían de outro xeito, ese xeito que todos coñecemos. Sobre a demanda de cambios de dirección e novos plans urxentes, esta moción propón cesamentos e renovacións inmediatas sen respetar para nada os procedementos administrativos. Un plan real de recuperación non xorde da urxencia, señor García, non xorde desa urxencia política que teñen vostedes, os do BNG, senón dunha planificación rigurosa xa en execución por parte da Consellería de Medio Rural. Por tanto, non me vou estender moito máis, porque non merece moito a pena. A conclusión desta primeira quenda, pois o noso grupo defende a labor que está a facer a Xunta de Galicia sempre, eso sí, con responsabilidade e planificación en este centro. Non creemos para nada, e a realidade dese centro así o indica, esta moción alarmista e precipitada sexa o camiño xeitado. De feito, concretamente o 12 de novembro, vostedes, o seu grupo no Parlamento de Galicia, presentaran unha PNL. Eso sí, ao pouco tempo de presentala, o propio grupo a eliminou. Creo que foron, a posteriori recapacitaron, viron que se equivocaran, que non era para nada o que demandaban nesa PNL e que decían que se correspondía coa realidade. O que pasa que vostedes van de pardillos e picaron. Presentan aquí esta moción que para nada se corresponde coa realidade, por tanto, deixen de facer ese alarmismo na sociedade galega, que para nada os cree. Só hai que ver cada cita electoral a resposta que lle dan desde a sociedade galega ao BNG. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Santos. Señora Porto. Bueno, pois a min agrádame escoitar as palabras do señor Santos, primeiro porque recoñecen a situación, que non é pouco, e segundo, porque din que a Xunta ten o compromiso para poñerlle solución a isto, porque digo que me alegra porque para min esta proposta, dende logo, vai moito máis aló das reivindicacións do persoal do propio centro. Trátase de crer e de querer traballar polo futuro agropecuario de Galicia ou non. Tal vez non debera sorprendernos que se sometera a un desmantelamento este centro en mans do Partido Popular na Xunta de Galicia, que fala moitas veces do rural como un parque temático afastado da realidade. En todo caso, apostar e impulsar o rural é contrapoñer un modelo en franco desmantelamento, como é o do CIAN, cun modelo de aposta polo rural, como que leva a cabo a Diputación de Lugo, coa Granxa Galloso Castro, a Granxa Experimental de Leite,
a disposición para a formación tanto de universitarios como de estudantes de formación profesional unha parte de investigación ao primeiro centro de recría público para beneficiar as explotacións gandeiras e tamén con novas apostas nese orzamento que vostedes se levantaron para non votar en favor das razas autóctonas que se van a sumar ás que xa están consolidadas con a Cruga. Polo tanto, alégrame, señor Santos, escoitarlle esa reflexión clara. O certo tamén é que se non se atende desde un centro de investigación como este as pragas de velutina, da ratatoupa, se non se actúa contra as pragas do piñeiro, do castiñeiro, se non nos preocupamos de estudar e tomar medidas para minimizar o impacto dos incendios na produción agraria, se cando hai saraiva ou inundacións a contestación da Xunta aos afectados e que terían que ter contratado un bo seguro, pois a vostede seguramente tampouco lle sorprenderá a nosa desconfianza con respecto ao suposto desmantelamento deste centro que vostede nos acaba de aclarar que non vai a ser así e que van a poñer en riba da mesa todos os esforzos para que non suceda. Cando as respostas son esas, aos afectados por parte da Xunta de Galicia, a verdade é que un queda un pouco incrédulo cando despois o escoita a vostede facer afirmacións deste tipo, pero eu non teño motivos para dubidar da súa palabra e vamos a agardar como solucionan este problema. E pola miña parte, pois nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Porto. Segundo turno, don Daniel. Mire, non minta, señor Santos. A xestión autoritaria por parte do ACAL con falta de diálogo e de transparencia temos que engadir tamén o brutal desmantelamento en materia de medios materiais. Desde o goberno bipartito co BNG ao fronte da Consellería sucederonse 4 lustros de abandono continuo, sin investimentos en equipamentos, laboratorios nin maquinaria no CIAN. Os gobernos do PP ao fronte da Xunta foron irrelevantes, ocasionando que gran parte das instalacións estén hoxe en día obsoletas e con unha funcionalidade moi limitada, que afecta frecuentemente á propia seguridade no traballo do persoal traballador de campo, de laboratorio e investigador. Esta carencia de investimentos é debida fundamentalmente a unha xestión incompetente e nefasta que impide a utilización dos recursos económicos postos a disposición dos xestores. Sirva como exemplo que preto de 9 millóns de euros do programa FEDER orzamentados na Consellería de Medio Rural para I+D+I tiveron unha execución nula nas anualidades 2021 e 2022. En paralelo, 1,8 millóns de euros deste programa consignados en 2023 para a construción do Banco de Xermoplasta no CIAN serviron para que a comenzos de 2024, inmediatamente antes das últimas eleccións autonómicas, se inaugurara por parte do titular da Consellería de Medio Rural unha dependencia non funcional, sen rematar, sen equipamentos, baleira, con goteiras e dotada apenas con cámaras frigoríficas que non serve para albergar as coleccións de sementes do Banco de Xermoplasma do CIAN. Lonxe de estar operativo, o banco atópase cada vez máis deteriorado. Pero hai un exemplo que debemos sinalar por clarificador, relativo á estación experimental da Pobra do Brollón, que conta cunha finca de regadío de 25 hectáreas no que se estudaban sistemas forraxeiros ecolóxicos irrigados, aplicables ás rexións interiores de Galicia interior, como Val de Lemos, e no mes de maio de 2021, o taller de maquinaria sufriu un incendio que deixou só as paredes en pé desta instalación. A día de hoxe, transcorridos máis de 4 anos, aínda non se reparou, a pesar da existencia dun seguro e dun proxecto de reparación elaborado xa fai máis de 2 anos. Ademais, nesta mesma estación experimental, a antigua corte de vacas de carne necesitaba unha urxente reparación da cuberta porque chovía dentro. Cal foi a solución? Vender as vacas. Obviamente, se chove dentro, pois vendes as vacas. Mellor vender as vacas que a mañal. Habría moitos máis argumentos que servirían para ilustrar esta labor de demolición programada da funcionalidade dos centros de investigación pública que estamos a sufrir e que impactará moi negativamente na sustentabilidade do sector gandeiro e agrario galego. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Señor Santos. Moitas gracias, presidente. Bueno, este pleno creo que vai de mentir. Aquí mentimos todos, porque gustaríame saber cuantificar cantas veces din vostedes que mentimos. Gustaríame saber o que vai de mañá, cantas veces saliu esa palabra. E vostede realmente acaba de dicirlo, deixalo claro, non? Que vostede, aparte de falar un pouco tempo do CIAN, mezcla co centro da Pobra de Brollón. Iso quer dicir que vostedes tampouco
está de acordo co que lle puxeron aí desde Santiago para que trouxera esta moción. Tampouco creo no que está aí nesa moción. Bueno, tras escoitar o debate, queremos reiterar unha vez máis o noso compromiso, o compromiso que ten este grupo provincial coa investigación agraria e tamén co Centro de Investigacións de Mapegondo, pero tamén con seriedade institucional. Certo é que este centro é importante para Galicia, e tamén o é, de certa maneira, para a nosa provincia, eso non o dubido, pero máis está situado noutra provincia, totalmente fora del lugar de Lugo, polo que este debate debería centrarse en outros estamentos e nos órganos competentes. Parece ser que este goberno, a provincia lles queda pequena, cando temos múltiples necesidades e demandas propias sobre as que tamén se podería traballar e, sobre todo, traballar en favor dos lucenses, pero vexo que, queren abrir un pouco máis de abanico, porque aquí realmente non lles preocupa tanto. Non negamos que existan retos pendentes. Estou seguro que algún queda por aí. Relevo xeracional, renovación de equipamentos e mantemento de fincas, estamos nelo, ou a Xunta de Galicia está nelo, pero estes desafíos xa están a ser abordados pola propia Consellería e por esa estrategia que están definindo dende a Xunta. A política útil consiste en colaborar para reforzar o que funciona, non en xerar, como fan vostedes, e xa nos teñen acostumados, titulares alarmistas sobre un suposto abandono que vostede así o fixo referencia e se o indicou sin datos. A proposta desta moción ignora os avances xa iniciados e propón medidas que en moitos casos xa están en curso e outras xa están realizadas. Por tanto, en resumo, este Grupo Popular aposta por seguir fortalecendo ese centro con planificación, eso sí, con investimento e rigor administrativo e, por tanto, por coherencia e con esa visión de afán de ser positivos e tratar de acompañar ese esforzo que están facendo da Consellería de Medio Rural para levar a cabo esas medidas, pois vamos a absternos nesta moción. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Santos. Señora Porto, segundo turno. Gracias de novo. A verdade é que había un titular, non fai moito, no día 8 de novembro, que decía que el talento huye ante los síntomas de desmantelamiento del único centro de investigación agraria de la Xunta. Claro, se sumamos estes titulares o que fomos lendo na prensa, a parte económica do orzamento da Xunta, seguro que o señor Santos entende e comparte a nosa preocupación. Se dende a Deputación de Lugo dedicamos a Granxa Galloso Castro 2 millóns de euros sobre un orzamento de 130 millóns, pois evidentemente, cando pasamos a comparar isto coa Xunta de Galicia, é obvio que a nosa preocupación porcentualmente supera o esforzo que fai a Xunta, porque nos di que hai política no rural anunciando que o incremento dos orzamentos da Consellería é do 1%. Iso non é medrar, iso é decrecer, non é nin cubrir siquiera o IPC nun ano no que, por certo, sufrimos a peor vaga de incendios de toda a historia. Vemos como o orzamento da Consellería, que é de 708 millóns de euros, non chega nin ao 5% do total do orzamento da Xunta. E deses fondos, deses 708 millóns de euros, para a loita contra incendios adícanse só 116 millóns, 75 a prevención e 40 a extinción. Eso con 140.000 hectáreas queimadas. Eu pediríalle ao señor Santos, que sei que vive e lle preocupa o rural, que traslade aos seus compañeiros na Consellería que non é suficiente con 140.000 hectáreas queimadas. É un modelo que á vista está, que non é eficiente, que non está funcionando porque nin siquiera presentan o Pladiga en tempo, non se están mellorando as tarefas de limpieza, non se axuda aos concellos. Dende a Xunta presentannos, señor Santos, como unha medida estrela retirarlle fondos aos concellos que non limpen as franxas en lugar de dotar os concellos de achegarlles os fondos necesarios para poder cubrir esa tarefa. Eu sei que vostede sí que entende do rural, entende o rural, así que pídolle que lles diga aos seus compañeiros na Xunta que isto non é un campo de batalla entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Isto é un entendemento necesario entre as administracións para que non acaba de morrer o noso rural. Os concellos non poden asumir todo aquilo que a Xunta non fai e, sobre todo, obriga a cumplir sin participación económica. Os concellos non podemos seguir asumindo as tarefas da Xunta de Galicia. Pídolle que faga ese exercicio de trasladalo, quedándome
con ese futuro cumprimento do compromiso que aquí traslada e, mentras tanto, nós vamos a apoiar esta moción, así o tiñamos decidido, para non perder o ritmo co CIAN, co Centro de Investigación Agropecuaria de Madegondo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Don Daniel, peche usted este turno de intervencións. Señor Santos, a finca do Brollón depende orgánicamente do CIAN. Eu creo que debería vostede informarse mellor. Miren, voulles pronosticar o que sucederá co CIAN no futuro próximo, aínda que espero equivocarme. Primeiro, deixaránlle morrer. Despois, crearán unha fundación público-privada e erixiránse en salvadores do centro que deixaron morrer deliberadamente e pasaremos a ser dependentes da iniciativa privada, co agravante, neste caso, que a agricultura e a gandería, non se equivoquen, señores do PP, é a base da nosa soberanía alimentaria, do que comemos todos os días, e pasará a estar en mans privadas. Reflexo da política do PP, o poder ao servizo do capital. Moitas gracias. Moitas gracias, don Daniel. Sometemos a votación esta proposta do BNG sobre o CIAN de Mapegondo. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra non hai, abstencións 12, queda, por tanto, aprobada esta proposta do BNG. Pasamos ao punto 10, que é unha moción do Grupo Popular en defensa dos traballadores autónomos. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor vicepresidente, don Efrén Castro Caloto, dos señores deputados e deputadas, doña María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde informar favorablemente a moción presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. E para expoñer a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra don José Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. As pequenas empresas, aquelas que teñen menos de 50 empregados, representan o 98% do tecido empresarial e xeran case o 50% dos empregos do país. Do total destas pequenas empresas, os autónomos en asalariados supoñen un 55%. Preto de 3,5 millóns de traballadores en España cotizan no réxime especial de traballadores autónomos. O traballo autónomo soe ser o orixe de novas empresas contribuindo ao crecemento do tecido empresarial en moitas ocasións evolucionando tamén hacia pequenas e medianas empresas e desempeña un papel significativo no crecemento económico do país, especialmente en sectores e áreas nas que medianas e grandes empresas non teñen tanta presenza. Moitos destes traballadores son pequenos comerciantes, hostaleiros, profesionais e emprendedores que sosteñen boa parte do tecido socioeconómico e social dos nosos municipios e son fundamentais para a creación de emprego. Recentemente, o Goberno de España anunciou unha nova subida das cuotas á seguridade social para os traballadores autónomos para o vindeiro ano. Unha proposta que suporía elevar as cotas anuais para este colectivo entre os 200 e os 2.500 euros. Afortunadamente, a presión do sector, dos axentes sociais e mesmo do Partido Popular fixo que o Goberno se vise obrigado a rectificar. Unha rectificación que, de todos os xeitos, consideramos parcial, xa que o Goberno central segue trasladando un incremento das cotizacións para os traballadores por conta propia. A maiores da subida anunciada das cotizacións, vemos que o Goberno tampouco cumpre cos seus acordos, xa que os compromisos acadados hai máis de 2 anos cos autónomos seguen pendientes de cumplir. Estes compromisos son fundamentais para o colectivo, xa que supoñen melloras na súa protección social, pluriactividade, conciliación ou simplificación burocrática. O Goberno de España non só non cumple cos traballadores, senón que tampouco cumple cas propias directivas europeas, xa que o 1 de xaneiro de 2025 expiraba o prazo para que España puxera en marcha o réximen de exención de pago da declaración de IVA aos autónomos e pequenas empresas que teñen unha facturación por debaixo dos 85.000 euros. Esta medida, ademais de supoñer un alivio fiscal, suporía unha menor carga administrativa para eles.
Dende o Grupo Provincial do Partido Popular pensamos que a Diputación de Lugo debe mostrar o apoio claro ao colectivo dos traballadores autónomos pola súa importancia económica e social. Pero tamén porque, como acabamos de coñecer, Lugo é a única provincia de Galicia que perde autónomos. Vemos como cada día un autónomo se dá de baixa na nosa provincia. Preto de 6.000 autónomos se perderon na última década, case a metade de todas as baixas de Galicia no mesmo período. E como ben di o presidente da Asociación de Traballadores Autónomos de Galicia, a caída do número de autónomos provocará perda de economía e tecido empresarial. Por todos estes motivos expostos, pedimos o apoio aos autónomos a través desta moción, que se pode resumir en menos cargas fiscais para eles, cumprimento dos compromisos acadados no ano 2023, cumprimento tamén das exencións previstas na Directiva Europea e mostrar o apoio e recoñecemento da Diputación de Lugo aos traballadores autónomos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Salgueiro. Por o Grupo Socialista, ten a palabra don Pablo Rivera. Sí, moi ben, moitas grazas, presidente. Efectivamente, eu creo que debe quedar claro dende o primeiro momento co apoio aos autónomos e autónomas desta provincia inquebrantable por parte desta Diputación, pero creo que a moción que vostedes presentan, señor Salgueiro, non é nin mínimamente seria. E como sempre adoito facer, vou a falar de datos e desas cousas, porque vostedes suelen disfrazarse de bombeiros, veñen aquí hoxe con este tema, e, pois, no fondo, todo o mundo sabe nesta provincia que o Grupo Provincial Popular non deixa de ser un auténtico incendiario político. Veñen cunha lata de gasolina nunha man e despois traen esta mocioncilla, que non di moitas cousas, a verdade, na outra, e di que o Goberno de España está a queimar os emprendedores. Pero antes de prender a mecha, como lle digo, vamos a falar de datos, porque a realidade non a queiman, por moito que traten de soprar, non queiman esa realidade, non teñen capacidade. Se vostede se fixa ao longo deste pleno, tanto os distintos voceiros que interviron, sempre argumentan os seus discursos en Rueda dixo no debate do Estado de Autonomía, outro día saliu unha nota de prensa, outro día un titular nun determinado xornal. Home, podían profundizar un pouco máis en todo isto, porque os datos, pois, a realidade é tozuda. E a realidade di que se un vai ao INE, que a día de hoxe hai 3.413.000 autónomos en España. Estamos a falar do récord histórico de autónomos, récord histórico. E como é posible logo que o 70% desos autónomos creados dentro do ano 2021 correspondan, ademais, a mulleres? Hai unha feminización do autónomo. Fala vostede de que Lugo é a provincia que máis autónomos perde. Bueno, podo concordar porque ese é un dato tamén do Instituto Galego de Estatística, pero hai que afondar un pouquiño máis. A Diputación pode solidarizarse, pero os autónomos non lle van a comer das mocións que presenta o Partido Popular na Diputación. O millor, as causas tiña que explicalas na inexistencia de plan económico e industrial da Xunta de Galicia nesta provincia durante máis de 3 décadas. Sin plan económico, sin unha economía forte nesta provincia, sin incentivos para esos autónomos e esas autónomas, nunha provincia que é envellecida, na que sabemos que o relevo xeneracional está severamente cuestionado, sen un sistema educativo e un sistema laboral forte que fixara a poboación dos nosos estudantes aquí e que non tuveran que facer un éxodo a outras provincias de Galicia, incluso fora de Galicia, pois o mellor a provincia de Lugo non tiña e reflexaba esos datos. Claro, hai que falar de todo. Eu creo que hai dous xeitos claramente de entender a vida política e económica. Vostedes, que veñen aquí con esta moción, entenden como unha terra queimada. Vostedes falan aquí de tarifa plana, universal, soa precioso, moi liberal, café para todos, pero a letra do contrato pequena é terrible. Vostedes defendían un sistema onde un repartidor de paquetería que se xogaba a vida na moto por un salario mínimo pagaba a mesma cota que un notario que facturaba 300.000 euros. Eso é crueldade. Non é igualdade, é crueldade.
E o peor do modelo incendiario que vostedes plantean aquí é o futuro, porque vostedes están fabricando, cas súas propostas, que de cara á galería o populismo está moi ben, unha lesión de xubilados pobres, porque se ti non cotizas o mínimo toda a vida, se estás cotizando, perdón, o mínimo toda a vida, queda unha pensión miserenta, un 37% máis baixa segundo os datos oficiais que a dun asalariado. O noso modelo, o que lle estamos planteando, que o sistema de ingresos reais é un puro sentido común, que máis gaña, que pague máis e que máis achega a caixa común. Porque mañá, cando teñan 65 ou 70 anos, teñan unha pensión verdadeiramente digna e teñan que pedir axuda aos fillos. E mire, vostedes veñen falar aquí de autónomos, señores do Partido Popular. E eu creo que hai unha data moi sinalada que define moi ben a súa hipocresía. Que esa data, cando na pandemia, cando os bares estaban pechados, cando os locales estaban pechados, vostedes votaron en contra de aportarlle máis de 7.500 millóns de axudas a esos autónomos. A 2,7 millóns de autónomos cobraron pese ao seu voto negativo. Esa é a súa doble vara de medir. Volvo a repetirlle, os autónomos non comen das súas mocións contra Pedro Sánchez. Os autónomos comen de que haxa industria, de que haxa economía, de que haxa salarios dignos e de que a xente poda mercar na tenda da esquina. Gracias, señor Rivera. Señor Castro. Grazas, señor presidente. Ben, casi é curioso que vostedes aproveitaran a crítica a unha deputada por un pequeno lapsus e traigan neste mismo pleno esta moción, porque, mire, falaban de traballadores e de como hai que preparar as cousas en política. O señor Feijóo convocou unha rolda de prensa, bombo e platillo, para tocar única e exclusivamente o tema das traballadoras e traballadores autónomos, para anunciar 10 medidas. Alguén podía parecer que unha rolda de prensa así vaise preparado, e se vas a anunciar 10 medidas, aínda que non sea o teu campo, pois estudalas, bueno, 10 medidas parece un examen destos de GB que podes preparar, pero o nivel de traballo e o nivel de seriedade do Partido Popular ou como toma os autónomos é unha das medidas estrellas é que se poda compatibilizar o traballo por conta allea con o traballo de autónomo. Sorpresa de todo o mundo, sempre se pudo facer. De feito, quen lles fala ten estado de alta como autónomo e como traballador de conta allea e como estuvo eu nunha época, pois millóns de ciudadanos do Estado español. E esa era unha medida que, por certo, en vez de correxir, é verdad que a foron poñendo en pequeno, pero nesta moción manteñen, a pon aí pluriactividade, que me imagino que se refire a eso que xa o pode facer un autónomo. E despois, tamén fan unha emenda ao señor Feijóo, xa que lle gusta a vostede remarcar cando se emenda aos compañeiros, porque aquí sí que falan da directriz europea, pero o señor Feijóo presentaba esta directriz europea como unha proposta do Partido Popular. E volven mentir, porque, bueno, os que fomos ou coñecen de cerca os autónomos saben que o IBE non o pagan os autónomos. Recadan e despois se equilibran. Se pagan máis IBE do que cobraron, pois devolven, pero fan, por decirlo de alguna maneira simple, de recaudadores para o Estado. E despois esta proposta que piden que se cumpla, bueno, é unha directriz europea de obligado cumprimento, que veremos como lle sale aos autónomos. Pode ter cousas positivas, máis que na carga impositiva, seguramente na burocracia, pero cando se desenvolva veremos, porque o que se pode dar que un autónomo que non declare máis de 35.000 euros este pagando os seus proveedores o IBE e despois el non o poda descontar. Entón, veremos como desenrolo desa directriz lles afecta aos autónomos ou non, pero, en todo caso, é unha petición que o Estado español está obrigado a facer. E despois, o BNG, porque aquí dixo que o Partido Popular parara a proposta inicial que fixo o actual goberno, bueno, o BNG e outras forzas que hai no Parlamento opuxémonos á primeira proposta, porque era inxusta, porque non era o suficientemente progresiva.
Nós o que creemos é que ten que ser parecido o sistema de traballadores por conta xeas. Canto máis ganas, máis pagas. Se ganas pouco, pagas moi pouco. E a primeira proposta que fixo, pois, non estaba equilibrada, porque, por exemplo, alguén que gañara 500 euros ao mes podía ter que pagar 252. Agora rectificouse con un debate serio e hai encima un punto de partida que o BNG nos parece acertado. Estaremos vixiantes a ver como se desenrola eso, pero eu creo que a lógica é que os autónomos paguen según o que gañen, para solucionar, que tamén o apuntaba o señor Rivera, un problema que tamén sufren moitos autónomos, que pasaron toda a vida traballando e algúns pois generando bastantes beneficios e despois quedalles unha pensión mísera porque pagaban moi pouco. Polo tanto, un sistema progresivo, eu creo que todos poderíamos estar de acordo e con esta rectificación inicial ou esta nova proposta, pois parece que vai encamiñado ese sistema. E despois, bueno, tamén lle apuntaba o señor Rivera, home, se creen que hai menos autónomos na provincia de Lugo por o que teñen que pagar a Seguridade Social, home, eu creo que hai menos autónomos porque levan discriminando a provincia de Lugo durante décadas. E se hai menos oportunidades, hai menos autónomos. Moitas gracias. Señor Salgueiro, segundo turno. Moitas gracias. Bueno, señor Castro, que me fale de nivel de traballo, seriedade, bueno, tomareino como algo simbólico. O que entendín da súa presentación é que estudo de autónomo. Alégrome, entón, conocerá a realidade do colectivo. Señor Rivera, ten unha habilidade para convertir en un debate agrio unha moción simple de apoio a un colectivo que está pasando un mal momento. Di que chamalle mocioncilla cando estamos recollendo precisamente as demandas de todo o colectivo de autónomos e dos seus representantes. E os datos non se inventan. Os datos non se inventan, están aí, non os inventa o Partido Popular. Fala de traballadores pobres, traballadores xubilados pobres. Non, o que fan é convertir en traballadores pobres neste momento, ou en non traballadores, porque se darían de baixas se lle suben as cuotas. Iso é, terán xubilados máis ricos, pero non terán eses xubilados porque os autónomos xa non existirán. Como era previsible, non podía faltar na súa intervención a mención á Xunta de Galicia, co cal fixeronme o traballo moi fácil. Realmente, se pretenden desviar deste xeito a raíz do problema, que claramente está no Goberno central, equivócanse de cheo. Os propios representantes, como digo, dos traballadores autónomos, xa dixeron onde están eses problemas. En todos, as competencias son estatais. Elevada burocracia administrativa, elevada imposición fiscal, incumprimentos de compromisos acadados, incumprimentos incluso ca Unión Europea. Todos eses atrancos están provocando que cada vez menos traballadores queiran facerse autónomos e que cada vez máis queiran deixar de selo. Ante isto, que fai a Xunta? Pois a Xunta aposta de xeito firme polo impulso deste colectivo prioritario, que representa casi o 20% das afiliacións, preto de 4 puntos por riba da media nacional. A nosa é a segunda comunidade autónoma con máis peso deste colectivo. No compromiso do colectivo do Goberno galego co traballo autónomo implantouse a cota cero no ano 23 para apoiar as novas altas. En 2026 consolidarase a orde única de axudas con máis de 40 millóns de euros, co gallo de reforzar o apoio e simplificar trámites. Nela, ademais, incluíse unha liña para promover a remuda xeracional dos negocios que pechan debido á xubilación dos seus titulares. Tamén podemos reseñar a formación impulsada pola Xunta no marco do Plan Estratégico 25-30 co fin de facilitar a súa actividade ante as novas realidades, como é a obriga de Facenda aos autónomos e PEMES de renovar os seus sistemas de facturación. Frente a isto, o Goberno Central segue a poñer a trancos e pau nas rodas con decisións improvisadas e sen diálogo, cambios nas cotizacións, suba dos custos laborais ou propostas como a reducción de xornadas sin ter en conta a PEMES e autónomos. En definitiva, non se pode seguir legislando de costas ao tecido productivo en base a imposicións políticas. O colectivo dos traballadores autónomos está tocado de morte. Son necesarias medidas urxentes para revertir a situación antes de que sexa demasiado tarde. Moitas gracias, señor Salgueiro. Don Pablo, segundo turno. Home, eu creo que non é que o fixera agrodebate, o mellor ten un problema de papilas gustativas. O que pasa é que cando hai un baño de realidade e a realidade non lle gusta,
pois dico o debate é agrio, creo que utilicei un tono constructivo, lle dixen que este debate que afecta a 30.000 autónomos e autónomas nesta provincia de Lugo é un debate que vostedes defínense no seu modelo de concebir, como queren o futuro dos autónomos, eu estou poñendo como concebimos nós. E eu estou argumentando porque o modelo que establecemos nós para os autónomos e autónomas supón unha garantía de futuro fronte ao desastre que vostedes propoñen. Eu só lle dixen, ademais, que pois, cando houbo que mostrar a cara polos autónomos, o Partido Popular, tanto na crise económica do ano 2008 como posteriormente, vostedes non fixeron absolutamente nada. Cando houve un goberno socialista no goberno, máis de 2,7 millóns de autónomos conseguiron sobrevivir, a veces con moitas dificultades, pero conseguiron. Esa é a diferencia. E se este sistema di vostede que é tan malo, porque o asinou ata a Asociación de Traballadores Autónomos, que lle recordo que está presidida por o señor Lorenzo Amor, que por si non o sabe, mire donde queira, non na prensa, pode miralo na páxina web ou nunha fonte fidedigna, porque dicen que os datos están aí, pero eu non os vexo de onde sacan os datos, nunca o din. Entón, creo que moitas veces son inventados ou ficticios ou aproximados, que non é o mismo que sean datos reais. Pois o señor Lorenzo Amor é asesor no Parlamento Europeo para o Partido Popular Europeo. Entón, o señor Lorenzo Amor, que asinou este acordo, pois non será un perigoso sanchista, non? Digo eu. Así que, porque eu lle digo que prepara as mocións, digo onde saco o dato, que fontes saco, non mo invento, non mo invento. Polo tanto, vostedes falan de cota cero, baixemos impostos. Eso é unha medida absolutamente populista que vai hacia o todo gratis, non? Pois mire, non, as cousas claras, unha cota cero de hoxe son cinzas para o mañá. Se vostede non paga cota, non ten baixa. Se non paga cota, non ten paro. Se non paga cota, non vai a ter pensión. Ou vostedes, repítolles, o que propoñen é converter os autónomos en indixentes o día de mañá. E nos preferimos que paguen o xusto hoxe para que vivan con dignidade sempre. Esa é a diferencia. Estamos a falar de modelos diferentes. Sei que non lle gusta, e por eso lle resulta o debate agrio, porque non lle gusta, non porque eu o faga agrio. Eu simplemente lle contrapoño o modelo de empobrecemento dos autónomos que vostedes propoñen. E quero deixalo claro, os autónomos non pagan IVE, compensan, é o primeiro que deberían ter claro. E esta moción vamos a votar un non rotundo, pero a súa moción, non os autónomos. Non temos absolutamente nada contra os autónomos. Nos defendemos e apoiamos sempre os dereitos dos autónomos desta provincia, claro que sí. Moitas gracias, señor Rivera. E agora para votar o segundo turno tamén, o señor Castro. Grazas, señor presidente. Ben, claro, é que un sistema progresivo a quen lle pode parecer mal, porque, bueno, aquí facíanse afirmacións contradictorias, porque primeiro dixo que gracias á Xunta de Galiza estaban moi ben os autónomos e despois que estaban feridos de morte, entón non se aclarou aí, pero indo á practicidade. Un autónomo, autotraballador autónoma que comeza e que non declara moitos beneficios e facemos un sistema de pago á Seguridade Social progresivo, pagará pouco, incluso menos que o sistema actual. Pero eu tamén pregunto, nos creemos que é xusto que un autónomo ou autónoma que declare, xa vou ir a unha cifra comedida, que hai algúns que declaran de beneficios despois de impostos moito máis, 100.000 euros, ten que pagar cero á Seguridade Social ou ten que pagar menos que un traballador ou traballadora que cobra o salario mínimo? Pois eu sinceramente creo que non. Creo que os traballadores autónomos e autónomas que lles vayas ben, pois teñen que aportar á Caixa da Seguridade Social. E aqueles que están comezando ou que declaran pouco, pois teñen que pagar pouco. E iso é o sistema por o que o BNG aboga e por o que estamos loitando. E eu creo que iso é razonable, porque o demais, e ademais, se non van pagar, de onde van salir as pensións que teñen que cobrar esas traballadoras e traballadores? Porque, non o sei, porque o Partido Popular é especialista en dicir que van baixar os impostos, que despois non o fan, Despois baixan os impostos ás grandes fortunas, pero despois suben o IVE, por exemplo. Esa é a política do Partido Popular.
subimos as clases traballadoras os impostos indirectos para que paguen todos e facemos reformas fiscales para o 1% máis rico. Eso é onde fan vostedes as rebaixas, pero os autónomos teñen que ter unha xubilación digna. E se ganan moito, pois terán que pagar acorde co que ganan, igual que calquer traballador que traballe por conta axena. Polo tanto, nós fomos moi críticos con a primeira proposta porque non era o suficientemente non iba o suficientemente progresiva e agora pois parece que con esta nova proposta pois está sendo por ese camiño e ese camiño é objetivamente xusto para calqueira que o queira analizar. Polo tanto, estaremos vixiantes que eso non se torza en algún momento, pero pagar de forma progresiva e garantizar o futuro dos traballadores e traballadoras autónomas deste país. Moitas gracias. Turno de peche, don Demetrio. Ben, pois xa sabemos que o modelo do PSOE de subir impostos é a garantía do futuro, que subirlles as cotizacións aos autónomos é polo seu ben, subir os impostos é polo seu ben, que miran tan polo ben dos autónomos que lle suben os impostos, que estén contentos, que é para que teñan un mellor futuro. Moi ben, a cota cero non é permanente, é para as novas altas, para incentivar as novas altas e incentivar a actividade económica. Non é permanente. É unha axuda máis para eles. E os impostos, claro, o PP sube impostos cando goberna, pero é que este goberno que temos actualmente do Partido Socialista, apoiado polo BNG, subeunos a todo o mundo, é que leva subindo impostos desde que empezaron a gobernar. Tocaron todos os impostos que se poden tocar, todiños. Quero concluir pedindo o voto favorable a esta moción. Manteríamos deste xeito o apoio desta Diputación aos traballadores autónomos tan importantes económica e socialmente para Galicia, pero especialmente para a provincia de Lugo, nun momento de grandes retos e dificultades para eles. Moitas gracias, señor Salgueiro. Pois sometemos a votación esta iniciativa do Partido Popular. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 11, que é unha moción do Grupo Popular para instar a Diputación de Lugo a colaborar na mellora da seguridade dos puntos perigosos nas estradas en tramos que conflúen no Camiño de Santiago. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor vicepresidente don Efrén Castro Caloto, dos señores e señores deputados doña María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde a informar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a señora Meijide. Moitas gracias, presidente. Se lles parece, invítoles a, nesta proposición, facer un exercicio de boa vontade, de escoita activa, de intentar, por unha vez, non polemizar ou non politizar e intentar ir da man. E non o tomen, eu pido desta vez, por favor, como un ataque o que vou a decir nesta moción, porque non o é. Noutras ocasións sí, pero nesta xa lles digo que non. Nin algo sectario, nin moito menos. Eu estou seguro que puideron ler a exposición de motivos, puideron comprobar que o único que lles plantexamos ou que lles pedimos é colaboración interadministrativa para mellorar a seguridade das rutas do Camiño de Santiago ao seu paso polas provincias. Non falamos en ningún momento de compromiso económico ou a intensidade en caso de habelo, se fose necesario ou se houvese intención por esta institución, senón de esa vontade de cooperar entre administracións para poñer necesidades, proxectos ou eivas destes camiños en común. E entendemos que a Diputación de Lugo, como titular de 4.300 kilómetros de estradas, e moitos delas, ou boa parte delas, percorridos polo Camiño de Santiago ou atravesados polo Camiño de Santiago, tamén ten moito que dicir ou que aportar nese traballo que se está facendo por parte da Xunta
constante dende hai décadas de fomentar, de potenciar, de impulsar o camiño e tamén de darlle ou de mellorar a seguridade, e que, como saben, que se fai de xeito periódico constante. Por tanto, repito, e volvo a puntualizar, isto é para pedir colaboración, non é para polemizar, e é para traballar entre todos, porque entendemos que a mellor forma. Viron varios puntos, algúns coñecidos, como na zona do Burgo, aquí nunha parroquia lucense onde sería necesaria unha intervención para mellorar a seguridade dos peóns e tamén dos usuarios da vía en cuestión, probablemente en algún punto apartando os peregrinos da calzada, poñéndos nunha parte anexa, e en outros puntos reforzando a sinalización tamén. Hai puntos tamén en Palas de Rei, en Ribadeo, na Ribeira Sacra, ao longo de todo o camiño. E volvo a incidir e volvo a recordar, aquí non pedimos ou non plantexamos compromiso económico, falamos de colaboración interadministrativa e despois xa virá a intención de cada un ou o que se quere mollar cada un neste traballo. Que o camiño e cal é a súa importancia para a nosa sociedade e para a nosa provincia? Pois o camiño é vida, o camiño é futuro, o camiño son oportunidades, e sabe no ben toda a Galicia e sabe no mellor os concellos máis pequenos, os municipios máis pequenos que ven como unha fonte de riqueza e de oportunidades para o asentamento poblacional, para a xeración de emprego, de riqueza e, en definitiva, para mellorar o día a día destas vilas. Tamén é importante que o camiño siga crecendo, e crecendo tamén, como dicíamos, dentro dun marco de seguridade, e que a imaxe que se leven os peregrinos cando percorren os nosos camiños sea unha imaxe de coñecer a mellor xente, que a van a coñecer, paisaxes increíbles, unha gastronomía todavía mellor, e percorrer os nosos municipios e disfrutar deles, e a maiores tamén en condicións de seguridade. Aí están traballando outras administracións e aí pedimos que colabore, que aporte, na medida das súas posibilidades, tamén esta institución. E volvo a repetir, falamos de mellorar o camiño entre todos. Os temas económicos aquí, de momento, non os estamos falando, ni sequera se están plantexando. Pido tamén que reflexionen sobre a importancia do camiño para a nosa sociedade e de que a responsabilidade que temos tamén como titulares de outras administracións ou como outras administracións para colaborar. Miren, no que vai de ano xa van 524.189 persoas que percorren a nosa autonomía, que percorren Galicia a través do camiño. Saberán, ademais, que o 40% das persoas que percorren o camiño non selan credencial. Por tanto, esta cifra de máis de medio millón de persoas ata novembro é moitísimo maior, por tanto, un 40% maior de esta que acabo de dar. E que está subindo cada ano un 5% o camiño e que no 2027 é un ano santo e, por tanto, vai incrementar todavía máis esta cifra. En Lugo, concretamente, a nosa provincia, do que vai de ano, o Camino Francés tivo 239.000 peregrinos, o Primitivo 27.000, o do Norte 21.000, o de Inverno 2.600. Preto de 300.000 peregrinos e a maiores ese 40% que non serán credencial. Por tanto, ese esforzo que pedimos entre todos de cooperación, de colaboración, entendemos que está xustificado. Ademais, é o espello ou é, de alguma maneira, ese punto polo que nos damos a coñecer tamén para no exterior de xeito internacional, 40.000 estadounidenses, 30.000 italianos, 10.000 australianos, cifras que podería seguir dando. Volvo a recalcar, fan un exercicio hoxe de colaboración, un exercicio de boa vontade, un exercicio de traballar por e para o camiño e por e para a provincia, e de verdade pedimos esta colaboración e este voto favorable, porque de verdade que sería bo para todos. E entre todos estou seguro que faríamos un camiño moito mellor e moito máis seguro. Gracias. Muchas gracias, señora Mejide. Ahora ten a palabra don Daniel García. Gracias, señor presidente. Ben, imos falar de puntos peligrosos. Puntos perigosos. A guía de boas prácticas para as actuacións nos camiños de Santiago, que teño aquí na man, editada e publicada pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia no ano 2016, indica na súa páxina inicial, redactada polo actual Conselleiro de Cultura, don Román Rodríguez, palabras textuais, Galicia posúe unha enorme e variada riqueza no seu patrimonio cultural, ademais do seu potencial como ferramenta para construir o futuro. É a imaxe na que as galegas e galegos nos recoñecemos como pobo. Debemos estar orgullosos como país do noso patrimonio porque conforma a nosa identidade e reflicte o mellor de nós mesmos. Os camiños de Santiago son unha mostra do patrimonio cultural de Galicia, máis visibles e cada vez máis coñecidas. Na páxina 12 existe unha componente que achega unidade a toda esta diversidade. Trátase da pegada producida pola actividade humana sobre o territorio.
A paisaxe dos camiños é eminentemente unha paisaxe rural, na que a actividade agraria constitúe un elemento determinante. A moción que trae hoxe aquí o Partido Popular a este ente provincial é unha mostra da súa hipocresía suprema e da demagoxia elevada a enésima potencia. Estamos fartos de que se convertan nos guardiáns defensores do Camiño de Santiago, cando son os únicos perpetuadores do proxecto Altri, exemplo claro de industria que hipoteca o futuro agrogandeiro do noso país. A planta de Altri en Pales de Rei e a reapertura da mina de Touro o Pino son torpedos que van contra a liña de flotación do Camiño de Santiago en Galiza, símbolo e buque insignia do turismo galego, unha ruta na que se investiron miles de millóns de euros para posicionala entre as rutas turísticas, religiosas e culturais máis importantes do mundo. Pero a que xogan, señores do Partido Popular? Están deslegitimados para traer aquí ningunha proposta alrededor do Camiño de Santiago, despois desta tradición que ameaza o xeito de vida rural da comarca da Ulloa, referente na produción agraria sostible, ecolóxica e respetuosa co entorno e co medio ambiente. Van a actualizar a guía engadindo os plans que teñen para Palas de Rei? Que aquí ao final non vexo nada, non? En 2016, obviamente, non estaba publicado, pero agora terán que actualizar. O informe do Consello da Cultura Galega foi moi clarificador ao respecto. O Camiño de Santiago ven de interese cultural recoñecido dende o ano 1962 Patrimonio Cultural da Humanidade dende 1993 é un ben patrimonial de naturaleza territorial na categoría de territorio histórico. Esta categoría ben definida na Lei de Protección Cultural de Galicia como ámbito no que a ocupación e as actividades das comunidades ao longo da súa evolución histórica caracterizan un ámbito xeográfico relevante polo seu interese histórico, arquitectónico, arqueolóxico, etnolóxico, antropolóxico, industrial ou científico. Este territorio é histórico porque conserva, aínda hoxe, os trazos máis importantes da rede de camiños, da distribución dos usos agrarios e da súa relación co modelo de asentamentos humanos, da morfoloxía dos núcleos e da súa natureza de territorio construído. E precisamente por todo isto é patrimonio cultural de Galiza, de interese relevante para a permanencia e a identidade da cultura galega e mereceu ser declarado Patrimonio da Humanidade. O Camiño de Santiago é moito máis que un camiño polo que circulan peregrinos e son as súas moitas dimensións culturais as que motivan a súa protección patrimonial. Que protección ofrece a Xunta de Galicia ao Camiño de Santiago cando declara o proxecto como proxecto de interese estratégico a implantación da fábrica de Altri no mesmo corazón do camiño? E veño falar de puntos perigosos. Puntos perigosos, as siglas de puntos perigosos é PP. Nada máis que decir. Muchas gracias. Señor Rivera, primeiro turno. Sí, grazas, presidente. Non vou a polemizar, porque despois chámanme agrio, tíldame de que lles poño amargura as súas mocións, pero, home, é verdade que cando o señor Ameijide fala de colaboración institucional, eu poñome a temblar. Porque, claro, un lee esta moción, é inevitable que lle entre unha risilla así floxa a veces, destas de decir, vaya morro que teño, non? Falamos de residencias, acabamos de aprobar 3 millóns de euros para residencias, a competencia non é nosa, e agora que veña aquí o Partido Popular a falar sobre o Camiño de Santiago, sobre que as estradas provinciais confluen co Camiño de Santiago, sobre a seguridade dos peregrinos, parece un pouco de perogrullo, non? Pero en vez de polemizar, vou a deconstruir con argumentos sólidos. Según vostede plantexa esta moción, o mellor debería habela planteado ao revés. En lugar de que as estradas confluen co Camiño de Santiago, non será o Camiño de Santiago que conflue cas estradas provinciais. Claro que depende moito do que queira torcer a moción e de como vostede queira plantear esta cuestión, non? A ver, de verdade veñen vostedes en serio a pedirnos a Deputación de Lugo que arranxemos os puntos e melloremos a seguridade dos peregrinos do Camiño de Santiago. Esta moción plantearon no ano 2021 e creo que non cambiou absolutamente nada. É un copia e pega do ano 21. A ver, o plan estrela da Xunta de Galicia, poden responderme vostedes en voz alta se queren, cal é? O Xacobeo, non? O Camiño de Santiago. O Xacobeo 2021, 2022, 2023 e 2027. Esa é a súa marca. La joya de la corona, o gran titular turístico da Xunta de Galicia.
E veñen pedindo ya a Diputación que a decente, que mellora a seguridade do Camiño de Santiago, que pertenece ao Xacobeo, que, polo tanto, xestiona directamente a Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura e de Patrimonio, ou xa non sei de cal. A ver, moito xeito non ten. O sea, a ver, pénseno obxectivamente, non fai falta ter uns argumentos moi sólidos para pensar que isto que piden aquí moito xeito aparentemente non ten. Pero ainda ten menos xeito se un aborda este tema en profundidade. Se un se para a pensar nos millóns de euros que leva gastado a Xunta de Galicia a través do Xacobeo para a publicidade de eventos. A min tamén me gusta o Soasá ese do combo dominicano, a Panorama, claro que me gusta, as festas da xuventude tamén me gusta, pero costa cartos, E as chaquetas do Xacobeo tamén costan bastantes cartos. E todos esos millóns que destinaron a esa publicidade, esos eventos inventados que levan gastado nesta cidade de Lugo e que están gastando contra facturas complicadas, que son difíciles, retorcidas de xustificar, non creen vostedes que irían mellor destinados, ou por menos unha parte, home, non digo que deixen as festas da Milagrosa sin o Soasá, porque tamén é injusto, pero unha parte, en vez de traer a outro grupo a maiores, pois ao mellor poden vostedes arranxar o que teñen que arranxar, que é o que está establecido no seu plan director 2021-2024, que agora se vai estender ao 27. Ten fondos, e máis, ten fondos procedentes do Goberno do Estado, que son fondos NEX. E resulta que o dedican todo a traer orquestas. Bueno, pois pareceme moi ben, o colectivo dos creadores artísticos, moi ben. Pero, home, vir aquí a pedirlle á Deputación de Lugo que arranxe mellor a seguridade do Camiño de Santiago, o seu paso... Pois, home, eu, de verdad, señora Meijide, para min, isto xa é el no va más, díxeno no ano 2021, que estaba aquí defendendo esta moción, creo que estaba Pablo Taboada aí de diputado, se non recordo mal, eu estou equivocado, eso non é un dato que teña seguro, pero moito xeito isto non ten. Non ten, e sabe como a min, que é unha moción porque foron aí outro día a Lugo, porque... Bueno, pois, oiga, se queren facer unha senda peatonil segura a cargo do plan Xacobeo, do plan director da Xunta de Galicia, pois fagan, non me pidan autorización, que nós non llevamos a poñer problema ningún, expropio que teñan que fagan o que teñan que facer. Ahora, que nos pidan a Deputación de Lugo colaboración institucional, xa non sei que tipo de colaboración pediu, xa non me acordo, pois parece pouco serio, porque xa o que nos faltaba. As competencias que ten a Xunta non as exerce. Asúmeas a Deputación de Lugo, por exemplo, falo de datos, residencias. E agora, as que ten a Xunta outra vez, quere que llas asumamos a Deputación. É dicir, o Camiño de Santiago, de Centalo, mellorar a seguridade, pois, de verdade, a min deixenme en paz porque non ten sentido. Moitas gracias, señor Rivera. Señora Meijide, segundo turno. Moitas gracias, presidente. Vamos a comezar respondendo ao Bloque Nacionalista Galego, o cal, o primeiro, que lle temos que pedir un poquinho máis de rigor. Primeiro, porque o conselleiro de Cultura actual non é Román Rodríguez, senón que é José Fernández. Simplemente, non, dixo actual, pero, bueno, é un lapsus que evidentemente se entende e se disculpa. Se non é tan lapsus, home, eu entendo que as intervencións se poden ou incluso ata se deben traer escritas, pero a veces hai que adaptalas un pouco a moción da que se está debatindo e, aparte de adaptalas a moción, tamén o tono co que se está debatindo. Entón, ese odio furibundo que teñen contra a iniciativa de Altri non a poden traducir en todo, porque evidentemente esta moción fala de calquera cousa menos de Altri. E, ademais, vostede denota ou demostra un descoñecemento profundo do Camiño de Santiago. Non sei se o percorreu algunha vez ou non. Quen lle fala recorreu en moitas ocasións e todos os camiños. E podelle dicir que se o coñecera, o impacto de Altri no camiño vai a ser o mismo que se agora mesmo está chovendo en Rábade e pide que se molle vostede. Isto, máis ou menos, é o mismo impacto que vai a ter. Máis ou menos, porque sabe que o punto máis cercano, o que está Altri, do camiño é a 3 kilómetros e nin se ve. E eu digo porque o percorrín. Pero vostede ten o mesmo coñecemento do Camiño de Santiago en Palas de Rei que ten a señora Olalla Rodil do Centro de Autismo en Friol. Mais ou menos o mesmo. Traballen un pouquinho máis, home, recorran un pouco máis a provincia, porque ademais iso vai no sueldo as dous. Entón, tampouco é tanto pedir. Eu intentei, eu vou seguir intentando ir con un tono constructivo nesta moción.
Pero claro, escutar o señor Rivera, pois prácticamente chamar ridícula esta moción cando o único que pide é unha colaboración interinstitucional entre dúas administracións e, sobre todo, que cando se están facendo proxectos que afectan as vías titularidade da Diputación, a Diputación colabora activamente, inda que sexa con asesoramento técnico, home, non me parece tan ridículo, pero bueno, non lle dá a gana, porque iso é como relatou ou como resumiu que é a súa actitude ao fronte deste goberno. Pero é que, mire, non é que o faga a Diputación de Lugo, é que o fai a Diputación de Palencia, a de Zaragoza, a de Coruña, que gobernan vostedes, por certo, home, digo eu que se o fai o presidente da Diputación de Coruña, ben o poderían facer tamén a de Lugo, pero é que a Diputación de Lugo tamén o fixo no mandato do 2015. É que non son capaces nin de cumplir co mismo que xa fixeron fai uns anos. Pídese colaboración, asesoramento, que probablemente un día saquen un rato para ter unha reunión técnica entre técnicos para ver se hai algún punto detectado que non estuvera detectado en informes. En informes como estes que lle podo ensinar. Porque, mire, este é un informe das incidencias no camiño, este é outro informe tamén de as asociacións representadas do Camiño de Santiago e as incidencias que teñen nas estradas provinciais, e este é un informe da propia Guardia Civil de Tráfico de como afecta. Pedimoslle que participen, que aporten, que colaboren. Se queren poñer diñeiro ou non o queren poñer, será cousa súa. Pero se se negan a algo tan simple como a colaborar, a verdade é que pouco podemos esperar desta Diputación, nin sequera en isto. Moitas gracias. Don Daniel, segundo turno. Ben, mire, non me fío do seu tono. Xa nos coñecemos, xa non me fío do seu tono. O que sí me fío é que fixera o Camiño de Santiago e que non vise dende o Camiño de Santiago a planta de Altri. Obviamente, non se pode ver, obviamente. Espero que nunca poida ver. Non, espero que nunca poida ver, pero di que non viu a planta de Altri desde o Camiño de Santiago. Obviamente, que non se ve, claro. Ben, eu non sei que pretenden vir a vendernos hoxe aquí, con ese ton conciliador, con ese ton de colaboración, cando é o propio Partido Popular o que amenaza as bases da catalogación do Camiño de Santiago como Patrimonio Cultural da Humanidade dende o ano 1993. Con este apoio que vostedes din que non afecta, que non ten nada que ver. Pois sí que afecta a implantación da macrocelerosa de Altri en Palas de Rei a menos dun kilómetro de distancia do Camiño de Santiago. Pero, bueno, dirán que non. Xa veremos a ver. E como ben dicía o compañeiro Pablo Rivera, utilicen o programa Xacobeo. Utilicen ese famoso programa que lle serve para comprar chaquetas do Xacobeo, esa estrela da Consellería de Cultura, que anteriormente dixen erróneamente está o conselleiro Xosé López Campos, que se converteu nunha chequeira ao servicio caciquil de compra de votos e ferramenta de clientelismo político do Partido Popular. Utilíceno para o que é? Utilíceno para isto e aforran de traer unha moción que non ten sentido traer. Ou ben apoien a creación dun plan Xunta de Galicia como temos na Diputación. E vostedes votan en contra. Por que? A resposta é clara. Porque prefiren perpetuar o reparto clientelista que sempre beneficia o Partido Popular. Xa está ben de practicar esa política de discriminación e coas súas políticas kamikazes ao servicio do capital rematarán por cargarse referente, como neste caso, o Camiño de Santiago. Moitas gracias. Moitas gracias, don Daniel. E agora, segundo turno, señor Rivera. Bueno, eu teño que recoñecer que estivemos que esperar esta última moción para coñecer a fonte do único dato científico que aportou o Partido Popular ao longo deste plenario. Ojo al dato. Altri non ten ningún impacto porque o señor Amejide percorreu o pedazo do camiño e nin se ve. Non se ve porque non está. Pois vale, pero pa que quere que asesoremos xa o temos a vostede, carajo? Home, con ese nivel de perfeccionamento no asesoramento, pois, oiga, eu, de verdade, que me alucina. E non se meta que se un lee, que se un fai o outro. Cada un, mira, dicen na miña terra unha frase moi bonita que dicen
Cada un fai país como lle peta. O caso é facelo. O sea, deixe vivir, deixe vivir que iba a ser máis feliz. Pero a ver, coincidirá comigo que esta proposta que trae aquí de colaboración institucional, asesoramento... A ver, non deixa de ser un fraude competencial. Porque realmente eu entendo a colaboración noutra orde, non? É dicir, as administracións de orde superior colaboran cas entidades de orden inferior e así sucesivamente. Hai unha xerarquía na prestación das colaboracións, non? É dicir, o que eu interpreto é que a Xunta debería colaborar ca Deputación en todo caso, non a Deputación ca Xunta de Galicia, porque visto lo visto, isto é un mundo ao revés, o que vostedes plantean aquí. De verdade, si parte deses cartos que tiñan asignados no plan director do Xacobeo, que van destinados a organizar festas da xuventude, que non teño nada contra elas, pero unha parte que libren un pouco, destinaran a mellorar a seguridade en certos aspectos e puntos no camiño, sería algo lóxico, algo razonable e algo que terían que facer. Menos suá e un poquito máis de seguridade. Depois é fácil vir aquí, porque como alguén na prensa os apretaría, oiga, que pasa ca seguridade do camiño? Entón, a señora Candia reuniuse con non sei quen, aí en Lugo, e isto é pouco seguro, porque apretaron, entón, que vamos a facer? Pois mañá o Partido Popular iráse por ali, por onde pasa o camiño, sacará unha fotiño e dirá, xa yo pedimos a Diputación, isto é culpa da Diputación. No, saquen o que queiran, un no rotundo. Non é culpa da Diputación. Nós non somos o caixeiro automático da Xunta de Galicia, bastante facemos. Entón, se queren facer unha senda para os peregrinos, para mellorar a seguridade, adiante, nos apoiamos todo o que queiran, pero paguen o que deben. Así que, como diría Pedro Sánchez, ánimo, Antonio. Moitas gracias. Turno de peche, señor Meixide. Señor García, teño que correxilo de novo. Antes decíalle cal era o conselleiro de Cultura, que non era o que decía vostede, e agora digolle que a Camiño de Santiago non depende de Cultura, depende de Presidencia, digo porque teña un coñecemento. Por certo, o nivel é un pouco baixo, porque eu non dixen en ningún momento que agora non se vira Altri. O que digo é que Altri non se vai a ver dende ningún punto do camiño, porque hai un estudio que o comproba. E que o punto máis cercano está a 3 km, o que pasa que non hai máis xordo que o que non quero ir. E no seu caso é que ademais van con orelleiras, joder, que non hai maneira de falar con vostedes. Miren, señor Rivera, percorra co seu compañeiro e con Olalla Rodil o camiño para saber onde estaría aquela planta e como lle afectaría. Pero cando fala de fraude competencial entendo que chama fraude tamén o presidente da Diputación de Coruña, que colabora activamente, ou aos outros presidentes de Diputación que colaboran activamente, ou incluso o expresidente da Diputación e o exgoberno da Diputación da Corporación de 2015 que colaboraron activamente. Creo que tamén anda vostede por aquí, non sei se como de asesor ou como diputado. Só lles pedimos, e hoxe queda claro que non lles dá a gana de colaborar, aínda que non teñan que poñer ningún só euro, só simplemente aportar coñecemento, se é necesario. Gracias, señora Mejide. Moi ben, rematado o debate deste punto, punto número 11, sometemos a votación a proposta do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 11, en contra 13, non hai abstencións, por tanto, queda rexeitada esta proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 12, que é dación de conta dos informes dos meses de xullo, agosto e setembro de 2025 relativos ao cumprimento de prazos do Real Decreto 635/2014 da Deputación Provincial de Lugo e do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. Punto número 13, dación de conta do informe do terceiro trimestre de 2025 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Punto número 14, dación de conta da información económica da Diputación de Lugo a 30 de setembro de 2025. Punto número 15, dación de conta do informe da avaliación de cumprimento dos obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera
a 30 de setembro de 2025 e previsións a 31 de decembro de 2025. Punto número 16. Dación de contas e resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de outubro de 2025. Punto número 17. Comunicacións de Presidencia que non hai. E punto número 18. Rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Temos 2 rogos e 2 preguntas. En principio, por orden que eu teño, hai unha primeira pregunta que formulará don Antonio Meijide sobre manter a limpas as marxes da rede viaria. Perdón, rogo. Moitas gracias, presidente. Entendo que formulo primeiro un e despois o seguinte, para non ter un malentendido do último pleno. Ben, efectivamente, pedimos que a Diputación de Lugo actúe ou de alguma maneira teña en consideración unha denuncia ou algunha posta en coñecemento dunha información que nos fixeron por parte dos veciños nestas visitas que evidentemente facemos de xeito periódico, ou igual que farán vostedes ao territorio, e concretamente neste caso unha parroquia de Lugo, onde nos informan do mal estado, non da conservación, que hai que decir que esa estrada non está en demasiado mal estado de conservación, ni moito menos, sino da falta de limpeza de cunetas, a maleza, o barro, a lama, é dicir, como está invadida a vía pola falta de limpeza periódica das cunetas. O que pedimos é, evidentemente, unha actuación concreta sobre esta LUP 2902 e que isto se faga extensiva e periódica tamén ao resto de estradas provinciais deste tipo que a veces teñen este tipo de problemas tamén. Formulo o segundo rogo. Bueno, pois tamén moi brevemente, porque xa falamos no seu día acerca desta temática aquí, a Deputación de Lugo, de acordo co seu inventario e de acordo tamén con Catastro, e non sei se cambiou a situación, polo menos nós non tivemos coñecemento delo ata o momento, pero ten unha propiedade que é a Casa Benedicto no Concello de Navia e Suarna, que se atopa nun estado, digamos que mellorable de mantemento ou de conservación. No seu día foi froito dun convenio, en teoría tamén para a construción ou para a ampliación da plaza, e que tamén somos coñecedores de que hai a intención por parte do Concello de Navia de construir un aparcamento nese entorno. Puxéronse en contacto con nós, a Asociación do Patrimonio Naviego, pedíronnos, polo menos, plantexar neste salón de plenos a reflexión ou a deternos un momento a pensar sobre os posibles usos que podería ter ese inmoble e sobre o grado de conservación e a necesidade de melloras. Por tanto, o que lles pedimos hoxe con este rogo é moi simple, que reciban e que escoitan a esta asociación, porque polo que nos dicen non recibiron nin o PSOE nin o BNG, e que poidan valorar entre Concello e Diputación, na medida do posible, novos usos para esa Casa Benedicto e cumplir na mentres esas labores de conservación. Pero, como digo, queda a criterio de decisión dos titulares do inmoble e do Concello de Navia. Non simplemente plantexamos aquí esta reflexión. Moitas gracias, señor Meijide. Nada, brevemente 2 cousas. Unha, a estrada que usted fala está en moi bon estado. E segundo, o tema de Navia, parece raro que vostede o plantee porque esta casa foi comprada na etapa do Francisco Cacharro Pardo, presidente da Diputación de Lugo, e foi cedida tamén esa etapa ao Concello de Navia para o seu derrubo, así figura nos documentos, para o seu derrubo. E máis, houve un momento que estuvo catalogada e a petición do Concello de Navia no seu momento se descatalogou por parte da Xunta de Galicia e a raíz de que o señor Rajoy no ano 15, a través dunha normativa do Goberno de España, dixo que a partir do día 2 ou 22, non recordo, de outubro de 2020, todos os convenios que non estiveran executados ou en execución decaían, por tanto, decaeu. E agora o que temos sobre a mesa é unha nova solicitude do convenio de Navia para que lle volvamos a ceder ese bien. Iso é o que temos sobre a mesa. Me extraña que vostede traiga isto porque a historia é a que lle acabo de contar. Bueno, moi resumida, por suposto, pero cos datos reales. E agora temos 2 preguntas. Unha primeira que parece que a formula vostede en relación con actos que usted califica de antidemocráticos de algún membro do goberno. Ten a palabra para explicar isto.
Pero explícalo no, que non é un debate, para formular a pregunta. Nada, moitas gracias, pero sí que me permitirá facer unha breve exposición de 30 ou 40, 30 segundos ou un minuto sobre o que aconteceu e demais. Bueno, saben que xa tivemos algún malentendido, sendo xenerosos, entre vostedes como goberno e nós como oposición en canto a visita a inmobles titularidade da Diputación e que están abertos ao público. De feito, a Valedora do Pobo posicionouse o 15 de marzo de 2024 dicindo que non é necesario ningún tipo de comunicación para acceder ou poder visitar inmobles que están abertos ao público. Inda así, houve nos últimos tempos varios momentos nos que lles pareceu mal e públicamente así o trasladaron, incluso outro no último pleno, neste mesmo salón de plenos, criticaron a visita, unha visita que se fixera ao Pazo dos Deportes ou non lles pareceu demasiado ben. Pero a gota que colmou o vaso, onde entendemos que xa se rebasaron todos os límites, é probablemente nunha visita que fixemos dende este grupo provincial ao Museo Provincial, valga a redundancia, tras a cal a deputada delegada citou personalmente a unha traballadora para tentar intimidala ou para intentar, vou intentar ser coloquial, ao mellor, botarlle unha bronca importante e de forma un pouco desafortunada, acusándoa de haber dado indicacións ou informacións do museo ás persoas que estábamos visitando o museo, que éramos cidadáns como calquera outro, neste caso deputados provinciais, pero tamén recriminándolle ese comportamento. Eu pregúntolle, presidente, e pregúntolle a usted directamente se vai a tomar algún tipo, que é, por certo, xefe superior de persoal desta corporación, se vai a tomar algún tipo de medida cos membros do goberno provincial que intentan utilizar o seu cargo para intentar amedrentar ou asustar os traballadores que forman parte dos seus servicios, porque realmente nos parece moi cuestionable o comportamento que tuvo a deputada en cuestión e pediría que non volveran a ter este tipo de comportamentos con traballadores públicos. Pediría yo, de verdad, de xeito serio e con total tranquilidade, pero contundencia. Remate, gracias. Esta pregunta vai dar resposta a dona Pilar García Porto, pero simplemente decir que eu creo que ten malo dato. A nosa Valedora do Pobo non nos dixo que usted estaba falando ben as cousas ni que tiñan razón. Non. Pero, bueno, en todo caso, xa contestará dona Pilar. Dona Pilar, ten a palabra. Bueno, pois, coa experiencia que vostede xa acumula nesta institución, señora Meijide, sabe ben que a Deputación nunca impide visitar as dependencias públicas da Deputación. Se vostede vai ao Museo Provincial de Lugo a contemplar arte, como calquera cidadán, non vai a ter ningún problema. E se actúa para facer algún tipo de labor nas súas funcións de deputado provincial, pois xa sabe o que ten que facer, como noutras ocasións. É dicir, tramite a solicitude oportuna, ninguén lle vai a impedir visitar, pero sí se vai a ordenar esa visita como procede. É dicir, vostede solicita, non comunica, solicita, autorízase, que iso é o correcto, e irá acompañado por persoal da casa, como sucede, por certo, en calquera dependencia da Xunta de Galicia, porque, insisto, é o que procede. Moitas gracias, señora Porto. Quer repreguntar? Sí, ten a palabra. Se lle digo, señora diputada, que nin vou a solicitar, nin vou a comunicar ningunha visita que faga a ningún inmoble da Diputación Provincial que estea aberto ao público, porque son eu e calquera dos meus compañeros un cidadán igual que calquera outro da provincia de Lugo que poderá entrar con liberdade en calquera inmoble provincial. E así o dixo a Valedora. E agora repregúntolle, houve unha deputada provincial que intimidou a unha traballadora que estivo con nós simplemente durante un momento saludando e podendo visitar unhas estancias do Museo Provincial. Se a vostede lle parece normal que unha deputada intimide unha traballadora pública pola visita dun deputado provincial, a verdade é que temos moito que reflexionar nesta institución. Gracias, señora Porto. Estás excedendo na pregunta, señora Meijide, porque eso non é repreguntar sobre o que trae aquí redactado. Vostede está facendo outro tipo de cuestionamentos. Mire, non se lle vai... Se nos escoitamos é moito máis doado atendelo porque está tan enfadado. Xa estamos acabando o pleno, tan mal lle saliu ou... Estamos rematando, señora Meijide. Non se irrite, estamos rematando o pleno. Non se enfade, pois cale, se está tranquilo, cale, escoite, como facemos os demais, aínda que non nos guste o que nos di, ás veces, pero calamos e escoitámolo, vostede non. Vostede enfádase e pretende atribuirse unha serie de cuestións que agora non lle tocan. A esa repregunta
desde o meu punto de vista, fora de lugar que vostede fai con respecto ao que presentou por escrito, vou dicir que dende a Deputación non lle imos a permitir actuar como un ocupa das dependencias públicas, señora Meijide, nin a vostede, nin a ninguén. O primeiro que ten que saber é o posto que ocupa. Vostede é diputado provincial. Polo tanto, se quere exercer as súas funcións e interrumpir a labor e o traballo dos empregados desta casa, terá que pedilo, insisto, non comunicalo, tal e como dixo a Valedora do Pobo. E a partir de aí vostede terá a autorización e a visita que vostede merece nas funcións do seu posto de deputado provincial. Se vostede pretende ser un ocupa e actuar ao marxe da norma, vostede terá problemas, e é lóxico. E o mellor incluso nin o atenden, non o sei, porque vostede vai ás visitas atribuíndose non sei que condicións. Eu podo ir ao Museo Provincial cando queira a visitar arte, por suposto que sí, claro que sí, pero se vou a interrumpir o traballo dos empregados e incluso condicionarlles a que abandonen as súas funcións ou o seu posto de traballo para que me acompañen, aproveitándome dunha suposta amistade, como fixo vostede, señora Meijide, non é o correcto. Non está actuando correctamente, nin está respetando o seu propio traballo, nin o da persoa a que está condicionando. Polo tanto, señora Meijide, eu prégolle que sea correcto na súa función e na súa labor de deputado provincial. Gracias, señora Porto. Unha simple aclaración, señora Meijide. Eu dixo vostede unha cousa moi grave aquí, Nin vou solicitar, nin vou comunicar. Pois ten usted un problema, Primeiro, de mala educación. E segundo, sí, porque os diputados do Parlamento Gallego non poden entrar nas dependencias da Xunta como queren. Non poden. Usted tampouco. E eu fui un diputado e sei o que hai que facer. Hai que solicitalo, che autorizan a visita e che poñen unha persona, un funcionario ou funcionaria, que te acompañe para axudarche, para aclararche o que necesites. E mire, unha oficina de uso público, de atención ao público, claro que está, onde este aberta pode ir calquera ciudadano. Usted tamén. Ahora ben, usted como foi que entrou, por exemplo, intentou entrar en Begonte, que non é de uso público, ou usted entrou cando non debía no parque móvil, en outros sitios, usted iso non o pode facer. E dígolle máis, se un funcionario facilita eso, está incurrindo en alguna cousa indebida. Está incurrindo en cousas indebidas. Por tanto, non force vostede a máquina para que despois, ao mellor, pague un funcionario por usted, como é o caso que acaba de decir do museo. O sea que, mire, se usted non solicita, non lle vai ser autorizado, xa yo digo. Xa estamos un poquinho cansados das súas estrategias. E como nos dá igual o que vostede faga, parece un neno de guardería, claro, porque, mire, as cousas son serias. O sea que hai que ser serios na Xunta. E na Diputación un cachondeo. Pois non, hasta aí podíamos chegar. Como decía aquel humorista, non. Se acorda daquele humorista? Pois non. Así que xa lle digo, ou solicita, ou senón, habrá que tomar alguna medida se usted anda entrando en sitios que non son de uso público, en horario de uso público e sin autorización. Eso que lle quede claro. Pasamos a segunda pregunta. Segunda pregunta. Déxeme que continúe co pleno. Que parece que vai formular don Clemente Iglesias. Así que don Clemente ten a palabra. Bo día, señor presidente, señores diputados e diputadas. É unha pregunta sobre unha estrada provincial. Na marxen dereita da estrada provincial Lugo P2801, no núcleo de Santo Tomé, no municipio de Lourenzá, atópase un histórico tapón urbanístico que supón un estreitamento da calzada e a ausencia dunha beirarrúa que garantan a seguridade de vehículos e peóns no entorno. Por todo exposto, formulamos a seguinte pregunta. Consideraría o Goberno provincial realizar as intervencións necesarias para suprimir este tapón urbanístico en caso de que os titulares do inmoble estén dispostos a ceder a propiedade co obxectivo de mellorar a seguridade viaria na zona? Gracias, don Clemente. Ten a palabra agora para darlle resposta a dona Pilar García Porto. Gracias. Bueno, certo é que non temos constancia de ningún tapón aí nese lugar a donde vostede se refire. Eu mesma tiven a oportunidade de pasar por ali recientemente en varias ocasións. Nin apreciei tapón, nin tráfico suficiente para ocasionalo. Pero, bueno, en todo caso, sempre se pode descorchar a hora no Nadal, non se preocupe.
Non teño moito máis que dicir. Quer repreguntar? Ten a palabra. A ver, tapón sí que hai, porque hai unha beirarrúa que para xustamente onde está esa vivenda. E os propietarios están dispostos a cedela de forma gratuita. Está clara a pregunta. A ver, tapón sí que hai. Estreitase a calzada nese punto kilométrico e a vivenda invade parte da calzada. Entón, a pregunta é, no caso de que haxa esa cesión gratuita por parte dos propietarios, se a Diputación está disposta a tirar o inmoble e executar a ampliación da estrada. Gracias. Señora Porto. Gracias. Insisto, non nos consta neste momento nada do que vostede di, nin formación de tapón de tráfico, nin cesión de terreos, nin nada similar. De todas formas, tamén lle teño que dicir que é unha estrada, verdad? É unha estrada provincial. Eu, cando paso por ali, é o que me semella, é unha estrada provincial. Polo tanto, non é unha rúa. O igual que a Xunta de Galicia non fai beirarrúas nas estradas, a Deputación de Lugo conserva as estradas, mantenas no mellor estado posible, pero realización de beirarrúas como tal, agora mesmo non está previsto en ninguna estrada. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois rematado o do día, levantamos a sesión. Moitas gracias. Bos días.